Empezamos. Bueno, comenzamos o pleno ordinario de 31 de maio de 2016. E antes de empezar, vamos a ler unha declaración institucional sobre o tema de Alcoa, non? Sabedes que na prensa saliu estes días a posible compra ou non se cerre da empresa Alcoa e desde as distintas forzas desta institución se chegou a un acordo para facer unha declaración institucional que vos paso a ler. Declaración institucional sobre o futuro da planta de Alcoa en San Cibrao. Nestes días teñen aparecido publicamente información sobre a intención da multinacional Alcoa de pôr á venda, entre outras, a planta de aluminio que posúe en San Cibrao, que dá emprego nestes momentos a 1.300 traballadores e traballadoras. O impacto social e económico que supón tal planta nesta comarca e na provincia, empregando a persoas de moitos concellos, convértea, ante a falla de industrialización da zona, nun dos principais sectores tanto a nivel económico como de emprego. Permitir a destrucción ou desestruturación dun centro de traballo destas características sería unha traxedia, que suporía condenar a comarca da Mariña e a provincia de Lugo en xeral a un futuro incerto, pois xeraría aínda máis desemprego e favorecería a emigración e o despoboamento dos nosos concellos. Esta situación estáse a dar, entre outros motivos, debido a que a día de hoxe a Xunta aínda non puxo en funcionamento o acordo do Parlamento galego para a creación dunha tarifa eléctrica galega que permita á industria e á poboación en xeral abastecerse de enerxía eléctrica a precios acordes á capacidade productiva de Galicia, como territorio excedentario do que somos. Tendo en conta o exposto e ante a incerteza que vive nestes momentos o Goberno da Diputación de Lugo, somete a debate e a aprobación polo Pleno os seguintes acordos. A Deputación de Lugo traslada o seu apoio ás traballadoras e traballadores da planta de aluminio que a multinacional Alcoa posúe en San Cibrao e ponse á súa disposición para realizar todas e cantas xestións estén ao seu alcance para garantir os postos de traballo. Segundo, a Deputación de Lugo manifesta que os arredor de 1.300 empregos que supón a planta de aluminio son fundamentais para a provincia de Lugo e, en particular, para garantir a supervivencia e o futuro da Mariña e das familias que viven nesta comarca. Terceiro, a Deputación de Lugo insta a todas as institucións públicas a traballar coordinada e continuamente co obxectivo de garantir que ningunha das posibles situacións que se poidan dar afecten aos empregos, que se manteñan o número de postos de traballo e as condicións dos mesmos, que se evite que sean afectados polas repercusións negativas das decisións empresariais dunha multinacional que actúe en base aos seus propios intereses económicos sen valorar as consecuencias sociais das mesmas no noso territorio. E cuarto, o Pleno da Deputación de Lugo insta a Xunta de Galicia e ao Goberno Central a realizar todas e cantas xestións sexan necesarias para a permanencia da citada planta de aluminio, entre outras, e para pôr en funcionamento unha tarifa eléctrica galega que permita ás industrias e familias abaratar os costes de abastecemento en Galicia, comunidade excedentaria na produción enerxética. Está firmado por todos os representantes dos grupos políticos desta Diputación. E agora seguimos co pleno e pasamos ao primeiro punto, que é a aprobación da acta anterior. Se hai unanimidade. O conxunto da cidadanía tamén resalta a importancia que pode ter precisamente que a cidadanía poida ver que as administracións, neste caso, insisto, a administración local como a administración máis próxima, pois que use con toda normalidade o que é a lingua galega no seu traballo diario, tanto na súa forma de expresarse de forma oral polos seus cargos políticos, como pode ser pola propia documentación que se utilice a diario. Eu quería destacar un par de cuestións. Por unha banda, quero deixar moi claro que non é intención, neste caso, de Servicio de Normalización dependente da Agricultura, facer unha norma para impoñer nada a ninguén. Non é ese o obxectivo, ni moito menos, máis ben todo o contrario. Preténdese que seña unha ferramenta, precisamente, para poñer en valor ante o conxunto da sociedade o que é a lingua de Galicia neste caso. E digo, non impoñello a ninguén porque non creo que seña a solución. Vivimos o efecto contrario durante moitos anos, donde, de xeito continuado, se intentou afogar ou eliminar o galego do noso país, e non é ese o camiño. Eu falo incluso en primeira persoa, non fun quen
xa en plena democracia, e non fai tantos anos, nun concello completamente rural como é Outeiro de Rei, que os meus fillos foran alfabetizados en galego. Foi completamente imposible, a pesar de que a lei así mo permitía. Eu non, por eso digo que non pretendo ou non pretendemos impoñer nada con esta lei, simplemente insisto moito en que se converta nunha ferramenta de traballo que nos permita poñer en valor, por así decirlo, o que é a lingua. Hai moitas veces o debate se para as persoas que polas súas circunstancias persoais, pola súa educación, polo que fose, non usa o galego na súa expresión, na súa forma de traballar diario, no seu día a día, se isto pode ser unha forma de coacción. Non é esa a intención, ni moito menos, nin creo que seña ese o obxectivo. É máis, eu son dos que penso que unha persoa pode expresarse en castelán e máis ser perfectamente respetuosa co idioma. E ao contrario tamén. Hai moitas persoas que, a pesar de expresarse en galego, todos os días tiran cargas de profundidade para a supervivencia do idioma. Insisto moito neso porque non quero que ninguén nesta institución, nin no conxunto da sociedade, poida tomalo como unha imposición que se trata de impoñerlle algo a ninguén ou exixirlle o cumprimento a ninguén. Simplemente insisto moito en que se trata dunha ferramenta de traballo. Tamén existiu nos últimos tempos a polémica por algunha sentencia, incluso contradictoria, que se deu por outras ordenanzas deste tipo que foron aprobadas noutras institucións. Dicir que esta ordenanza, aparte de cumprir con todos os requisitos formales dos informes xurídicos correspondentes, que, en principio, non se lles ve que teña ningún problema futuro con respecto a calquer posible recurso que poida haber, é unha ordenanza que foi aprobada incluso con términos máis duros, entre comiñas, en outras administracións sin ningún tipo de problema. É unha ordenanza, por exemplo, moi similar a que se aprobou por unanimidade no Concello de Lugo, que precisamente é unha das que foi enmendada, entre comillas, de forma aínda non definitiva, pero, bueno, polos xulgados, e que, insisto, foi aprobada por unanimidade, que non ten maior problema. É unha ordenanza que creo que nos ten que valer a todos os grupos políticos e que sería moi importante, ademais, que fora aprobada polo consenso de todos e de todas. Pensemos todos un pouco que é deste tipo de normas que se non aceptamos todos e cada un de nós de pouco sirve. Non é unha norma impositiva en si mesma, co cal na súa propia aprobación ten que ir implícito que nos parece ben o seu uso e a súa utilización. Se non sirve de nada se aquí mitad deste pleno aproba esta ordenanza, se a outra mitade ao día seguinte non lle vai facer absolutamente ningún caso. Por iso eu insistí moito desde o principio que teria que ser aprobada a ser posible por unanimidade. De feito, levadvos traballando nela, ao mellor con algún erro ou con maiores ou menores acertos, pero onde fai máis de 2 meses e sempre se intentou ter unha interlocución co resto de grupos políticos para chegar a este punto e poder aprobala con normalidade. En canto á situación xurídica, tamén manifestar que o feito de que houbera algunha sentencia contraria a algún artigo parecido a este non significa para nada que seña ilegal ou non debe levar implícito que ese artigo non debe meterse. É dicir, nós, cando a hora de facer regulamentos, non podemos estar ás pensas do que puidera dicir nun momento dado un xulgado concreto nunhas circunstancias moi concretas. Nós temos que elaborar ordenanzas, elaborar regulamentos que, en principio, teñan os informes favorables e que sean conformes á lei, e logo, en todo caso, se chegara o momento que fora impugnado, pois veremos como abordamos ese problema. E xa para rematar, tamén dicir que vai incluído na propia ordenanza, pero como moi ben di o propio informe de intervención, vai contemplado a creación nun futuro, esperemos que próximo, dun servicio concreto, físico e dotado de persoal suficiente de normalización lingüística ao amparo precisamente desta ordenanza. É un servizo para traballar, sería un servizo para traballar na normalización lingüística da Diputación, pero tamén para poñer a disposición de todos e cada un dos concellos da provincia para traballar xunto con eles na posta en valor, como dicíamos antes, do idioma. Pero ese é outro punto que trataremos nun futuro, insisto, espero que próximo, terá que volver a este pleno, se así o contemplan as normas desta administración e falaremos nese momento. En todo caso, que quede xa constancia na acta da sesión a intención do Servizo de Normalización Lingüística de traballar nesta línea. Xa remato, insisto, en solicitar o voto favorable do conxunto de grupos políticos, que sería o mellor, neste caso, para
a efectividade da propia norma e, sobre todo, se é o mellor para o futuro da nosa lingua no país. 6 minutos para o vocero do Partido Popular. Bos días. Bueno, pois é certo que o texto que traen a pleno desta vez para a súa aprobación que conta co aval xurídico do secretario. Ustedes saben que, bueno, a cronoloxía dos feitos foi que no anterior pleno do mes de abril intentaron traer ao pleno da Deputación un texto que presentaba unha serie de deficiencias legais e que así o confirmou o informe que emitiu naquel momento o secretario da Deputación. Ahora, novamente, modifican o texto de forma sustancial e por riba, e o secretario emite un novo informe no que dice que, bueno, non se axusta de todo, pero que sí, que vale. En esencia, o que ven a dicir o informe xurídico é que é un texto que serve. Nós queremos facer fincapé nunha cuestión, ademais de índole legal, e que debe importar a todos os grupos que queiran ou que queiramos facer política nesta institución, que é a sentenza a que vostede aludiu recientemente, dictada polo Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, pola Sala do Contencioso, no mes de marzo. Dice vostede que non podemos facer caso do que diga un xulgado concreto. Bueno, eu non estou de acordo. Eu creo que cando o máis alto tribunal na comunidade autónoma galega fai fincapé nunhas cuestións que vulneran en materia lingüística a legislación vixente, que sí se debe de facer caso. Se se quere facer caso, outra cousa é que queiramos pasar por alto que digan os tribunais, que tamén o podemos facer, con todas as consecuencias xurídicas que despois se poidan derivar. É dicir, os políticos podemos votar a favor ou en contra, aínda que os xulgados nos esteñan advertindo que unha cuestión non é legal. Podemos facelo, pero non queda ben. Por iso nós queremos poñer de manifesto certas cuestións que en relación, como dixo vostede, á ordenanza que se aprobou por todos os grupos políticos no Concello de Lugo, reguladora tamén do uso do galego, que son prácticamente coincidentes cos deste texto, aínda que hai certos artigos que se corresponden con outros parágrafos distintos ou con outros títulos distintos, pero basicamente a redacción é a mesma. E queremos facer fincapé en certas vulneracións que puxo de manifesto o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. E unha delas é o artigo 1º, que se corresponde tamén co artigo 1º da Ordenanza do Concello de Lugo, cando di o galego como lingua propia e oficial de Galicia é o idioma oficial da Deputación Provincial de Lugo. O que dice ao respecto, na fundamentación xurídica, a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, con respecto á do Concello de Lugo, que reproduce o mismo, é que, efectivamente, este texto vulnera o disposto nos artigos 4.2 e 6.2 da Lei de Normalización Lingüística do ano 1983, porque omite calquera referencia ao castelán. É dicir, cando se dice que o galego é o idioma oficial dunha institución nun contexto de cooficialidade lingüística establecido polo artigo 3 da Constitución Española, pois evidentemente de alguma maneira se está impoñendo que efectivamente só é o idioma oficial esa lingua. Vostede dice que non queren facer imposicións. Home, unha cousa é non querer, pero deste xeito sí se está facendo unha certa imposición ao silenciar calquera referencia ao castelán, e non lle está dicindo só o Grupo Popular, como digo, facemos advertencia dunha cuestión que puxo de manifesto hai 3 meses o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia. En relación ao artigo 4.2 deste texto, que se corresponde tamén co artigo 4 da Ordenanza do Concello de Lugo, dice: será redactada en lingua galega cando menos a seguinte documentación administrativa: as convocatorias de sesións de todos os órganos da Deputación Provincial de Lugo, ordes do día, mocións, votos e rogos e preguntas. Mire, o que dixo o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ao respecto do artigo 4 da Ordenanza de Lugo, no término rogos e preguntas, é que esta norma estaba impoñendo que tiveran que facerse en galego. É dicir, que ningunha norma podía impoñer que os rogos e preguntas dunha institución se tiveran que facer en galego exclusivamente. E é lóxico, imagine vostede que calquera deputado desta institución quere presentar un rogo, unha pregunta en castelán, e non lle sería admitida se efectivamente este texto se aprobase así. Pero ainda hai máis. En relación co artigo 12.2, que se corresponde co artigo 4.3 da Ordenanza do Concello de Lugo, tamén di que os estudos, proxectos, informes, documentos e traballos análogos resultantes dunha relación contractual entre a Deputación Provincial de Lugo e unha persona física ou xurídica serán redactados en galego. O
Tribunal Superior de Xustiza de Galicia tamén dixo que debía emitirse a impugnación en relación a tales afirmacións, porque estas afirmacións son contrarias ao uso do castelán. Imagine vostede que ven calquera técnico e que traballa para unha empresa e que ou non sabe ou por calquera motivo se lle esquece redactar ese proxecto en galego e que fai en castelán, pois tampouco tería dereito a presentalo. E o mesmo sucede en relación co artigo 13, 1 e 2, que son similares na redacción ao disposto no artigo 18 da ordenanza do Concello de Lugo, cando di os rótulos, indicadores e sinalizacións das dependencias e inmobles cuxa titularidade corresponde á Deputación Provincial de Lugo estarán en galego. A sinalización horizontal e vertical da totalidade da rede viaria provincial de Lugo estará redactada en galego. Aquí o que dixo a Sala do Contencioso é que isto supoñía unha clara vulneración do disposto na Lei de Tráfico e Seguridade Vial e no Regulamento de Tráfico e Seguridade Vial que establecen xusto o contrario, que dicen que cando menos se redactarán en castelán, con independencia de que se poida facer en galego. E, por último, o artigo 18, que se corresponde co artigo 24 da ordenanza do Concello de Lugo, reséñase a formación profesional en todos os ámbitos farase en lingua galega sempre que dependa da Deputación e de non depender dela, a Deputación demandará que se faga en galego. O Tribunal Superior o que dixo foi que isto limitaría a adquisición por parte dos traballadores, no caso do Concello de Lugo, dos coñecementos necesarios para o exercicio das súas funcións. Entón, son cuestións nas que nós queremos poñer fincapé e que entendemos que vostedes deberán puntualizar neste caso. Nada máis por esta primeira intervención. 6 minutos, o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Tratarei de ser o máis breve posible. Eu teño clara esta cuestión. Obviamente, aquí traise unha nova redacción desta ordenanza porque a anterior era infumable. Aquelo non había por onde collelo. Era unha ordenanza integrista, era unha ordenanza dunha secta que quere colonizar a todos co galego, e si tan grave a colonización co castellano, obviamente tamén é grave a colonización ideolóxica ou semántica do galego. As imposicións que hai aquí nesta ordenanza, a pesar que despois dos informes do secretario se suavizaron, a min sígueme sin gustar. E, obviamente, o que non me gusta non apoio nin o voto. Para min ten tanto valor o galego como o castelán, eu voume referir simplemente o apartado na páxina 2 do informe do secretario, onde dice: recoméndase engadir un parágrafo 4 ca seguinte redacción: os interesados e interesadas teñen dereito a elixir a lingua na que se dirixen á Diputación Provincial e a solicitar da mesma que as comunicacións, notificacións e demais documentos que se lles dirixan se redacten en castelán tamén. Entón, tanto monta tanto o galego como o castelán. Creouse un problema ca discriminación, entre comillas, do galego, e agora outros queren crear outro problema ca discriminación do castelán. A mí non me van a encontrar aí, nin nesa guerra, nin nas banderas. E despois, eu creo que o propio diputado, nun lapsus, definiu claramente cal é a filosofía desta ordenanza, que é a coacción. A coacción con unha discriminación positiva, porque, claro, non hai outra maneira de argumentalo ou de dicilo, e aí tampouco me van encontrar a mí. Non vou entrar en moitas máis cousas, porque eu creo que o portavoz do Partido Popular fixo un análisis xurídico-administrativo profundo e deixou claramente todas as deficiencias e todas as seivas que ten esta ordenanza, e este diputado non o vai a amparar. Eu creo que nesta comunidade, eu síntome tan español como galego e tan galego como español, e que calquer cidadán ten dereito a presentar os seus escritos na lengua que considere pertinente, sin imposicións, nin por un lado nin polo outro. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, o vocero do Goberno. Bueno, decir, por si acaso alguén non se deu conta, que a redacción orixinal que se presentou é a mesma que está aprobada na maioría, a mesma, basicamente, que está aprobada na maioría dos concellos e algunha diputación do país, co voto favorable do Partido Socialista, do Partido Popular e do Bloque Nacionalista Galego, e que en moitos casos non foi proposto por ninguén do Bloque Nacionalista Galego, que insisto que a maioría é exactamente o mesmo texto. Os cambios introducidos
os cambios introducidos son precisamente de última hora debido á sentencia que saliu fai 2 ou 3 meses. Ata ese momento, as propostas que se estaban aprobando en todos os sitios eran basicamente as mesmas que iba no texto original que se presentaba á aprobación deste pleno. Xa incluso, en algún caso, xa mellorado ou tendo en conta algún aspecto da propia sentencia esta que estamos a referirnos. Quero que quede claro, porque non creo que non debe quedar a imaxe de que é unha proposta, algo, unha redacción feita polo BNG, algo que defende só o BNG ou algo que propón só o BNG. Todo o contrario, que insisto que foi un texto redactado e aprobado polos 3 grupos políticos ao longo e ancho do país durante bastantes anos, ademais. Non é unha cuestión de agora. Outra cousa sería por que non hai na Diputación de Lugo esta ordenanza. É algo que sí, é unha cousa que era un pouco extraña, por iso nos puxemos a traballar nela en canto collemos esta responsabilidade. A ver, o da sentenza esta, eu non son quen, ni moito menos, nin teño formación necesaria nin suficiente para poñerme a cuestionala, non? Pero, bueno, o simple feito que unha sentencia que fala da normalización lingüística e da necesidade de que non desapareza unha cultura como é a cultura deste país, que esteña redactada en castelán xa indica moito, non? Xa indica moito cal é a forma o sesgo, non? Que vai ter a sentencia. Eu quero manifestar que é unha sentencia que non é firme, E, ademais, que me parece moi importante, unha sentencia que se refire, neste caso, ao Concello de Lugo, que, como ben está dicindo, ten unha ordenanza bastante parecida á que estamos aquí tratando de aprobar, foi aprobado tamén no propio Concello de Lugo o seu recurso por unanimidade dos 6 grupos políticos presentes no Concello. O sea, aprobaron os 6 concellos recurrir á sentencia esta, non? Quero que quede claro, porque parece como se estuveramos unha sentencia que nos está a limitar, non para nada, todo o contrario, é unha sentencia, é unha opinión dun xulgado, é verdad que é do Tribunal Superior de Xustiza de Galiza, pero que non é firme e, aparte, algúns temos a esperanza de que vai ser, cando menos, retocada, non? Polo Tribunal Superior, que, se non me equivoco, é o Tribunal Supremo. E logo, despois, é o eterno debate, non? Aquí parece que, ao final, para os recurrentes da ordenanza esta do Concello de Lugo, que a víctima é o castelán, non? Como se quen correra peligro de desaparecer, quen esteña morrendo cada día que pasa, fora o español. Eu creo que non é así, que quen realmente ten peligro de desaparecer e necesita reforzo positivo, por moito que poida non gustar a palabra, pero é así. Cando hai nunha relación, como é unha relación diglóxica que hai neste caso con respecto ao idioma, quen necesita protección é a parte débil. Que neste caso, eu creo que calquer persoa que razone medianamente chega á conclusión que a parte débil, non é máis que ver os datos de calquer organismo, non os que diga eu, nin os que diga o BNG, a parte débil é o galego, e necesita ese reforzo. Se dera o caso, que eu creo que non vai ser así, pero se dera o caso que se recurrira esta ordenanza, pois nese momento dilucidaremos ou decidiremos como afrontamos. E se dá o caso que algunha sentencia nos obriga a cambiar algunha mínima parte do conxunto da ordenanza, porque serían partes mínimas, no que é o global serían cuestións mínimas, pois afrontarémoslo, cambiarémoslo e non pasa absolutamente nada. Pero iso non xustifica para nada non dotarnos desta ferramenta que insisto que é imprescindible para a subsistencia da cultura do noso país. 3 minutos, votos do Partido Popular. Sí, bueno, moi brevemente, non se asuste, aínda que fixésemos unha exposición moi exhaustiva ou, se lles puido parecer un pouco dura, non é a nosa intención, políticamente falando, a de votar en contra desta ordenanza. É dicir, non vai ser o Grupo Provincial Popular o que lle faga daño ao galego. E, ademais, miren, dende que gobernamos na Xunta de Galicia, dende que no ano 1983 se aprobou a Lei de Normalización Lingüística, hasta que se fixo o Plan Xeral de Normalización da Lingua Galega no ano 2004, as máis importantes normas da historia do galego foron aprobadas por gobernos do Partido Popular. Polo tanto, non é a nosa intención vir aquí a poñer patas arriba esta ordenanza. O que pasa que, bueno, non imos dicir amén a todo. Este non pode pretender que isto seña unha asignatura en blanco. É dicir, somos políticos, hai un precedente claro que é a sentenza do Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, que, como digo,
cando menos debemos poñer de manifesto, e evidentemente di vostede, non é unha sentenza firme. Home, non é unha sentenza firme, pero é unha sentenza dictada por o Tribunal que no ámbito xurisdiccional galego é o máis alto Tribunal galego. E, ademais, está recurrida en casación ante o Tribunal Supremo. Que significa? Significa que para revocar esa sentencia dictada por o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia ten que se atopar outra sentenza que sente doutrina precedente, cando menos que haxa unha doutrina precedente do Tribunal Supremo sobre supostos de feitos similares nos que o tribunal, outro tribunal, que probablemente pudera ser ben un Tribunal Superior de Xustiza de calquera comunidade autónoma, fallara en contra ou de xeito distinto a como o fixo o Tribunal Superior de Xustiza de Galicia, co cual eu revisando os motivos que alegou o Concello de Lugo para recurrir en casación, non son de casación, a maioría son motivos de apelación, e xa ten dito en numerosas ocasións o Tribunal Supremo que a casación nunca é unha segunda instancia, senón un tribunal onde se vai a casar, a cotexar sentencias unhas con outras. Polo tanto, sí que temos que facer fincapé dende este punto de vista, e aínda que todos os grupos políticos do Concello de Lugo decidiran recurrila, eso non significa nada. Por encima dos políticos están os xulgados e tribunais, que son os que dictan as sentencias e son os que definen o que é legal e non é legal. Pero, como digo, non é intención deste grupo político votar en contra deste texto. O que si queremos é facer advertencia destas cuestións. Se algún día se impugna, pois, polo menos que quede constancia das advertencias que nosotros fixemos. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o diputado non escrito. Señor Presidente, non os vou utilizar, simplemente creo que outro lapsus do portavoz da proposta pois deixa claro que quere ser o salvador do país e da cultura. Obviamente eu non creo nin en salvadores da patria nin nos da cultura, creo que non é unha ordenanza para unir nin para arreglar nada aquí, senón para crear problemas onde non os había e obviamente vou a votar en contra. Nada máis, moitas gracias. En un minuto o voceiro do Goberno. Eu non vou ter a arrogancia de convertirme no salvador de nada. En todo caso, pretendería o tempo que estiña aquí, seña moito ou pouco, polo menos non ser o destructor de nada. É o único que pretendo, é a única meta que me teño marcado. Eu, en todo caso, dúas cuestións moi breves. Primeiro, agradecer de verdad que non se opoñan, non sei se van votar a favor ou se van a abster, pero cando menos que faciliten a aprobación desta ordenanza, porque insisto moito que vai ser unha ferramenta útil. E logo só un pequeno comentario, porque ás veces, cando falamos, é verdad que nos traiciona o subconsciente, non? E alégrome moito que houbera dito que non lle iban facer un dano galego. Iso quere dicir que pensa que no caso de votar en contra da ordenanza sí lle estaría facendo un dano galego, porque aparte é certo, por unha vez, esperemos que señan máis veces no futuro, estamos de acordo. Votar en contra da ordenanza, desde logo, é facerlle un dano moi importante ao galego, como usted moi ben acaba de decir. Nada máis e moitas gracias. Ben, debatida a proposta, pasamos á votación. Votos a favor? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a proposta. Asunto número 3. Proposta de integración desta Deputación Provincial no Consello Internacional de Museos ICON. 6 minutos o voceiro do Goberno. Bueno, este é moi breve, ademais, simplemente por se acaso, como é un tema así moi específico, alguén non coñece de consiste a proposta. Bueno, esta é unha proposta, teño que dicir, que ven xa da legislatura anterior, que foi iniciada por daquela responsable de turismo, Mario Outeiro, que continuou o seguinte delegado, que foi Francisco Valado, e que nos tocou a nós agora por recuperar, por así decirlo, dos asuntos pendentes e traelo neste momento a pleno. Bueno, o ICON é o organismo Consello Internacional de Museos, é unha organización internacional que, bueno, dirixirá a conservación, mantemento e a comunicación do patrimonio natural e cultural do mundo, presente e futuro, tanxible e intanxible, non? Inda que pareza que non, ten bastante que ver co anterior. Ao final foi un organismo que se creou baixo a sombra da ONU, da UNESCO concretamente, no ano 1946, precisamente para evitar o que pasou durante a Segunda Guerra Mundial, que a hora de afrontar como protexer o patrimonio durante unha guerra non había ningún tipo de organización nin protocolo naquel momento para facelo, non? Creouse este organismo donde pertenecen a él, creo lembrar, 1.300 museos de todo, 1.000
26.000 membros repartidos en 139 países, precisamente para ter protocolos de actuación ante cuestións dese tipo. En todo caso, polo propio informe que fixo a xerente da rede museística, o extraño era tamén que non se pertenecera antes a este tipo de organismo, porque de facto xa estábamos nel, non? Incluso me comentaba de xeito informal que lles daba un pouquiño de pau, se me permitides esa expresión coloquial, estar participando con eles, estar recorrindo a eles incluso en algún caso como asesores e, sin embargo, por non estar pagando a cuota correspondente que nos correspondería se formos socios de pleno dereito, non? Eu non sei se necesitades algún tipo máis de aclaración, que tamén creo que debe ser un tema que debera ter o consenso de todo o pleno, porque, insisto, non ten ningún tipo de complicación. Eu creo que é bon que a rede museística esteña neste tipo de organismos que lle dá prestixio e dános acceso a un mundo de formación e de información que, desde logo, de outra forma, teríamos máis restringido ou, polo menos, non sería hasta moi ético, non? Estar aproveitándonos del e, ao mesmo tempo, non estar pagando as cotas que nos correspondería como socios. Nada máis. 6 minutos o diputado non escrito. Perdón. Ben, tamén moi brevemente, a ver, non vemos impedimento algún en que por parte desta Casa se formalice a adhesión a este Consello Internacional. Como ben dixo, pois foi algo iniciado polo bipartito, cando estaba Mario ao frente da área de cultura, tamén nós lle demos para adiante, como non, e agora pois, se pon en marcha. É dicir, coñecido que esta institución ten 4 museos importantes e que as ventaxas, pois, que entendemos que poden ser unha mellor xestión dos museos e unha mellor cooperación entre eles, pois, entre todos os museos integrantes desta rede, é un beneficio tamén para os 4 museos que ten a institución. Non simplemente unha puntualización ou pregunta, depende como se lle queira entender, en relación co artigo 11 dos estatutos, que establece que cada membro individual ou institucional debe facer efectiva a cuota anual dentro do primeiro trimestre do ano en curso, antes do día 1 de abril. Saber que é o que se vai facer ou como se vai a canalizar a adhesión da Deputación Provincial, porque, evidentemente, imos votar a favor de que se integre neste exercicio do 2016 como se vai a facer co abono desta cuota. Nada máis. Moitas gracias. 3 minutos o vocero do Goberno. Agradecer tamén o apoio a esta iniciativa. É que se me olvidou na primeira intervención precisamente comentar porque na proposta inicial que se facía desde a xerencia da rede museística contemplábase pagar a cuota do ano 2015 e do ano 2016. Cuestión que, neste caso, intervención, considerou, eu creo que con bastante atino, que a do 15 non tiña lugar, en todo caso, se era posible pagar a do ano 2016 e vai na propia proposta incluído o aprobar facer efectiva a cuota do ano 2016. Eu non sei, supoño que non habrá problema, a pesar de estar no mes de xuño, estar xa mañá empeza o mes de xuño, estar xa casi na última parte do segundo trimestre, supoño que non habrá ningún problema a efectos prácticos de abonar a cuota deste primeiro ano. Non imagino que non, polo menos na propia proposta vai integrarse, pagar a cuota do ano 2016 e integrarse como membro de pleno dereito neste ano 2016. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Nada máis. Bueno, se non hai máis debate, pasamos á votación. Votos a favor da proposta? Abstencións? Votos en contra? Queda aprobada a proposta. Cuarto punto. Sí, dictames da Comisión de Promoción do Territorio e Turismo. Cuarto punto. Proposta de integración desta Deputación Provincial na Asociación Española de Municipios de Montaña. 6 minutos o vocero do Goberno. Bos días a todas e a todas. Traguemos a esta sesión plenaria unha proposta de Goberno na que, como non pode ser de outro xeito, busca a unanimidade da Corporación Provincial.
Polo título de adhesión á Asociación Española de Municipios de Montaña poda que non pareza, non asemelle que ten unha importancia fundamental esta asociación, pero ao longo desta exposición, e espero non alongarme moito, tratarei de expresar o importante e a importancia que ten para a provincia de Lugo esta adhesión a esta asociación de recente creación que naceu ca aposta de 50 concellos aló polo ano 2013 e, hoxe en día, está xa participada por 160 concellos e 4 deputacións, como son as de Palencia, Cáceres, Huesca e Xaén. Como dicía, trataremos de expresar e de explicar por que a Deputación de Lugo solicita esta incorporación e podemos comenzar por referenciar a importancia que ten os territorios de montaña no conxunto do territorio provincial. As propias directivas comunitarias, a Directiva 75.268 e a 86.466, precisamente esta última, define e inclúe os concellos considerados como de montaña e tamén, ao mesmo tempo que define os concellos que se consideran como de montaña, as zonas desfavorecidas. Na provincia de Lugo, esta directiva, como digo, considera, formaliza, refire 31 concellos como de montaña dos 67 que compoñen a provincia. Se facemos unha mínima conta, sabemos que dos 9.856 km cuadrados de superficie provincial, os concellos de montaña ocupan 4.785 km. De aí a importancia que ten o poder contar con estruturas que poñan en común a problemática destas zonas tan desfavorecidas en progresivo proceso de despoboamento. Tamén contar con estruturas que compartan proxectos innovadores que aporten solucións ás problemáticas actuais destas zonas. Os números, evidentemente, díceno, e os indicadores demográficos e económicos desta parte do territorio provincial así indican, pero si deixamos ao lado estes números que son de sobra coñecidos, é innegable a potencialidade turística da montaña lucense, pois é unha das áreas máis atraíntes que ten Galicia e tamén, a súa vez, unha das menos coñecidas fora dela. É innegable que nos últimos anos estase a demostrar que o turismo rural, que o turismo natural e, concretamente, o turismo de montaña é un pilar básico a considerar para o desenvolvemento do sector terciario provincial. As zonas montañosas reúnen unhas condicións inmellorables para o desenvolvemento do turismo rural debido ás súas condicións paisaxísticas, os espacios naturais protegidos, a calidade histórica que pervive na actualidade, a calidade e variedade gastronómica e ao patrimonio como non cultural e o seu aproveitamento como espazo de lecer e práctica deportiva. Todas elas son consideracións favorables para determinar que a posta en común de iniciativas e proxectos a través de instrumentos específicos para o desenvolvemento deste tipo de territorios serán claves para a promoción, a posta en valor, a consolidación desta parte do territorio provincial como destino turístico, destino máis aló do estrictamente clasificado como xeodestino provincial de montaña. Non cabe dúda que un plan estratégico para a mellora da fiscalidade dos concellos da montaña, a creación da rede denominada Montaña Viva, a consolidación dun itinerario específico para promover o emprendemento ou unha acción decidida para mellorar a participación na toma de decisións para máis equitativo reparto de fondos do Estado son aspectos fundamentais que temos e podemos considerar e debemos considerar como moi positivamente para esta proposta de adhesión. Tamén non podemos esquecer que a propia Lei 25/82 de Agricultura de Montaña recolle no seu artigo 16 o dereito das asociacións legalmente constituídas e declaradas sectorialmente como de interese na ordenación e promoción dos recursos de montaña, como digo, o dereito a participar nos programas de elaboración e execución dos recursos agrarios de montaña. E xa referíndonos estrictamente ao eido da delegación que eu dirixo, recoñece o dereito a participar das accións e medidas para o fomento dos posibles proxectos turísticos e recreativos que faciliten no posible o mantemento e a mellora das actividades económicas tradicionais, tanto as referidas á pequena e mediana empresa, á artesanía familiar, ao desenvolvemento da actividade vacacional nas casas de labranza ou á explotación das augas minero-medicinais, como teremos tamén ocasión de ver na proposta subseguinte. Como se pode comprobar logo, son todas elas causas sobradamente xustificadas
para que esta Diputación se sume aos proxectos da Asociación de Municipios de Montaña e, como non, para que se beneficie das sinerxias que poidan xurcir con outros territorios que comparten problemática e seguro que tamén compartirán ou compartiremos posibles solucións. Non cabe dúbida que dar unha maior visibilidade aos territorios de montaña e aos seus retos de futuro non só é un deber que temos hoxe, senón tamén que é unha débeda que temos que saldar con este tipo de territorio, con este territorio provincial, territorio fundamental para o equilibrio ambiental e social do conxunto da provincia. A moción que se trae hoxe, ao acordo que se trae hoxe, o acordo de goberno, é simplemente dar conta e dar cumprimento a esa solicitude de adhesión, comprometernos, como non, a acatar e a levar adiante e a comprometernos cos estatutos que hoxe en día están vixentes e, como non, pagar unha cota que, en principio, e pode ser considerada como elevada ou non elevada, que será sempre en función do traballo que señamos capaces de desenvolver dende a Diputación Provincial para, como digo, o beneficio deses 31 concellos que están considerados hoxe como de montaña. Dicir que a cota é de 6.000 euros e que está claro que, como digo, a dar maior posibilidade aos territorios de montaña e aos seus retos é principalmente a misión que perseguimos con esta adhesión a esta Asociación de Municipios de Montaña. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Moi brevemente. Primeiro, queríamos manifestar a nosa enérxica protesta porque cando se convocan as comisións informativas, e xa o dixemos na propia comisión de informativa, siguen sin estar os expedientes concretos e completos. Entendemos que cando se convoca a comisión deben estar a disposición de todos os diputados os expedientes cos pertinentes informes e propostas. Neste caso non figuraba o informe de secretaría, nin tampouco de intervención, aínda que no caso anterior dos museos, Cuicón, que se tratou no punto anterior, si había informe de secretaría, e tampouco estaba, nese momento, tuvemos que esperar hasta o día seguinte ás 3, o informe do diputado delegado. Ustedes propóñenos a adhesión a unha asociación de municipios de montaña, que é unha asociación de moi recente creación. Creouse en noviembre do ano 2013, en outubro. E é creada por un grupo de 50 alcaldes, pero o que é chocante esta asociación é que é creada a instancias dun senador catalán, dun senador do PSC. Bueno, é dicir, parece que os concellos locales non teñen capacidade ou non temos capacidade organizativa. Según os datos do Ministerio de Agricultura do Magrama, dos 8.167 concellos que hai en España, o 36% son concellos considerados de montaña, de alta montaña. Iso quere dicir que en España hai en torno a 2.940 concellos considerados de alta montaña e na nosa comunidade autónoma hai 113. En Lugo, según os datos do Magrama, decía o señor diputado 31, aparecen publicados 32, pero, bueno, é o de menos. A mí o que me extraña desta asociación é que, habendo 2.940 concellos considerados de alta montaña, nela só estean o 5% dos posibles, o sea, 153. E iso eu creo que é significativo de que é unha asociación de que non lle debe ser atractivo aos concellos. Falamos de que, ademais, tuvo que modificar os seus estatutos en febreiro deste mesmo ano para darlle cabida ás diputacións. Hasta ese momento, nin as propias diputacións se poderían adherir e a día de hoxe só están 4 diputacións adheridas, o cual tamén nos significa de que debe ser unha asociación que, de alguna maneira, non dá canalizado todo o interés do municipalismo, tanto provincial como local. Por lo tanto, eu cuestiono que sea posible, pero mire, voulle dar os datos de Galicia. Na provincia da Coruña hai 12 concellos considerados de alta montaña e, a día de hoxe, despois de haber sido invitados todos, non hai ningún asociado nesta asociación. Na provincia de Pontevedra, dos 15 posibles, non hai ningún asociado. Na provincia de Ourense, unha provincia montañosa por naturaleza, dos 54 posibles hai 2 asociados, que son Entrimo e Piñor. E na provincia de Lugo, dos 32 posibles, están 5 adheridos. Está a Pastoriza, Piedrafita do Cebreiro, Negreira de Muñiz, a Fonsagrada e Cervantes. É dicir, dita asociación
como dixen antes, xa modificou os seus estatutos en febreiro para darlle cabida ás diputacións. En definitiva, que proposta nos veñen a facer ustedes? Pois hoxe veñenos a facer unha proposta de adherirnos a unha asociación de reciente creación que na súa memoria anual, que está colgada e eu leína completa, non recolle ningún logro importante nin beneficio en prós dos concellos de montaña. A día de hoxe ten un propósito de obxectivos magníficos. Usted fixo unha diagnosis de, efectivamente, da importancia do turismo de montaña, de que, efectivamente, se poden poñer en valor os seus recursos, e eu comparto ese diagnóstico totalmente. Se usted aquí nos propón medidas para fortalecer o turismo e sacar, pois, efectivamente, desas zonas de dificultad a montaña, pois estudiarémolas e posiblemente as votemos. Pero estamos a falar dunha asociación que só canaliza o 5% dos concellos a nivel nacional e só o 3% dos concellos a nivel autonómico que estarían en disposición de poder asociarse. Mire, eu, ademais, considero que 6.000 euros é unha cuota moi importante. E, ademais, considero que é unha asociación que nace fora do ámbito do municipalismo. É dicir, eu que lle propoño é que dentro do marco da FEN, que dentro do marco da FEGAN, que ademais ustedes dirixen tanto a FEN como a FEGAN, faga unha proposta para que se cree unha nova corrente de asociacionismo de montaña e nós aí estaremos e apoiaremos. Eu creo, ocúrrenseme 100 motivos nos que poder invertir 6.000 euros neste momento de crisis, neste momento dun contexto difícil. É dicir, ademais entendo que se usted se quere dar de alta nesta asociación ha de ser con carácter permanente. E, por lo tanto, se isto pensamos en 10 anos, pois con eses 60.000 euros que podemos aforrar desa asociación que non representa a nadie e que, ademais, non fai propostas para os concellos, se podría traballar perfectamente nun plan de desarrollo turístico integral para a provincia, pero específico para os concellos de montaña, pois en planes de fixación de población dentro do que son as zonas de montaña, tan importantes, ou simplemente traballar na posta en valor da comercialización dos produtos turísticos. Insisto, nós sempre estamos por a labor de que se poda adherir a calquera asociación que sea en pro dos nosos beneficios, pero esta asociación entendemos que despois de 3 anos da andaina, que só conte con ese 5% e tendo un coste de 6.000 euros e non vindo apoiada por o municipalismo, non estando dentro dunha sección da FEGAN ou da FEN, pois xa lle anuncio o noso voto desfavorable. Moitas gracias. 6 minutos o vocero do escrito. Gracias, señor presidente, non vai ser necesarios. A mí, o Concello de Becerriá, nun principio, cando se presentou esta asociación fai 3 anos, pois, obviamente, estaba interesado e apuntouse para ser membro dela. Ao final, pois, tampouco, non sei a razón por qué, non chegamos a presentar a proposta de integración, porque hoxe tamén, a verdade, que nos vamos a integrar en todos os organismos que quedan nesta provincia, porque vai ser o pleno da integración. Integramos nos museos, vámonos a integrar en isto, despois vámonos a integrar non sei en que. A miña idea é, en principio, para que os dos partidos mayoritarios se puxeran de acordo e unha asociación que é importante de defensa dos municipios de montaña se faga a través das institucións. A FEN ou a FEGAN, como falou o portavoz do Partido Popular, eu estaría encantado de facelo. Tamén cuestiono, obviamente, non mesmo pagar 800 euros pola integración que pagar 6.000 euros pola integración. É unha integración un pouco cara para unha asociación que en 3 anos e onde en teoría tiña que estar dentro, pois non fixo, nin lle conozco ninguna actividade, nin ningunha actuación que consideremos que sea relevante para aprobar esta integración. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Goberno. Bueno, efectivamente, varias cousas, varias puntualizacións, principalmente ao voceiro do Grupo Popular. Pedir, como non pode ser de outro xeito, as desculpas polo tema dese día de desfase a hora de entregar a documentación, co cual agardamos, e eu agardo personalmente tamén, de que esta situación non volva a acontecer. Dice, claro, o voceiro do Grupo Popular que leva 3 anos, é certo, que hai poucos asociados. Bueno, hai poucos asociados en función tamén da capacidade que teña esta asociación de chegar aos posibles asociados, valga a redundancia, non? Son 160 neste momento, hasta antes dos 160 habería 100 e antes dos 100 habería 50, co cual sería moito menos, non? Agardamos que, aproveitando as sinerxias e aproveitando os proxectos en común e as solucións en común para os distintos territorios, dentro de pouco podan ser moito máis.
Pero, bueno, témome que en función do que aquí se dice, pois esa aposta por poñer en común desde esta asociación, que é, si soy dentro aí do municipalista, porque está claro que son concellos e son diputacións as que se xunguen a este proxecto, e dicía que fora por un senador. Pois, bueno, a mellor non sei, pero é unha posibilidade que hai na cabeza é que ese senador incluso pudera ser alcalde, porque hai moitos senadores que son alcalde. Igual non era, non sei, pero, bueno, en todo caso, si é dende o municipalismo, si é dende defender os intereses comunes a estes territorios que, como dicía, a día de hoxe temos débedas que dende as institucións que saldar con eles, non? As medidas que se propoñan, evidentemente, as medidas que se propoñan teñen que ser no momento en que te integras nunha asociación dende a propia asociación, dende a propia organismos que rixen esa asociación, e si hai proxectos hoxe en día, o proxecto de Montaña Viva para cambiar, sobre todo, a percepción e as cualidades e a percepción que hai hacia os concellos de montaña é un proxecto que está xa en marcha e que está xa traballándose con moi bons resultados, como digo, o proxecto Montaña Viva, e tamén un proxecto que se basea, sobre todo, en aspectos fundamentales e que está en marcha. Evidentemente, os proxectos levan o seu tempo e leva tamén o seu tempo a súa execución, que se basa principalmente na formación continuada online, no traballo en rede para os concellos, para as problemáticas que xurden nos concellos que están asociados, obviamente, que están, evidentemente, potenciando o desarrollo digital con novas tecnoloxías, a modernización dos sectores tradicionais e produtivos, os proxectos de inversión atractivos para o sector da poboación máis xoven, fomento do autoempleo nestes concellos de montaña, cooperación entre os municipios de montaña, como decíamos no principio, concienciación da vida, de como se fan a realización da vida de montaña, incentivar a chegada de procesos para incentivar a chegada de poboación xoven a estas zonas de montaña, apostar pola igualdade de xénero e, en fin, accións que van dirixidas hacia a loita contra o desemprego, contra a falta de inversión e recursos formativos nestes concellos, sobre a modificación legislativa, que para iso se lle concede a posibilidade de ser interlocutor frente aos actores legislativos deste país, sobre a desigualdade entre os territorios para facer tratar de equilibrar as desigualdades que hai hoxe en día e tamén para dimensionar a cooperación para dotar dun tamaño importante os proxectos que se realicen nos territorios de montaña. Si se está traballando, como non se traballa e como non se chega aos proxectos e se non se poñen en marcha e se non se poñen a andar, non. Evidentemente, levan o seu tempo. A asociación queremos que é ambiciosa nos seus plantexamentos e xa nos proxectos que se están definindo, polo tanto, evidentemente, pedimoslle que reconsidere a súa posición negativa hacia esta adhesión a esta Asociación de Municipios de Montaña e entenderemos como un xeito de boa vontade, como dicía eu na primeira intervención, os 6.000 euros serán moitos ou poucos, en función do que se chegue a traballar a prol desde esta asociación a prol destas zonas de montaña. É dicir, evidentemente, que eu entendo que igual que se entra se sale, non o sei, pero cando participas nunha asociación tamén a porta de salida está sempre aberta para cando te queiras, non ten por que ser unha adhesión de carácter permanente, senón evidentemente en función de que se cumplan ou non se cumplan os intereses cos cuales a Diputación de Lugo cree e debe de estar presente nesta asociación. Moitas gracias. 3 minutos, o voceiro do Partido Popular. Gracias, presidente. Primeiro, señor deputado, agradecer o seu tono, a verdade que é un tono constructivo, e agradecer as desculpas que nos fai por o tema da comisión, agradezcollo sinceramente. Mire, nos miramos a súa proposta co maior dos cariños. A nos parecenos que é importante que nesta provincia haxa un pulo turístico de primeiro nivel e, por tanto, buceamos donde podemos para ver esta asociación. O que é certo é que a día de hoxe non atopamos na súa memoria, e non a fago eu, fai na propia asociación, teñen a memoria colgada do ano 13, do ano 14,
14 do ano 15, entre os seus logros non encontramos ningunha medida levada adiante. Non encontramos que ningunha proposta deles pudera ser elevada ás distintas administracións autonómicas, provinciales, autonómicas, nacionales e conseguir algo en pro. Por lo tanto, eu creo que, decía o portavoz non escrito, eu creo que, efectivamente, asociarse e pagar é fácil, pero xugamos con diñeiro público, temos que priorizar en que asociacións podemos estar e non, porque hoxe hai asociacións para todo. Hai asociacións para ver a que hora pasa o tren. E, por lo tanto, eu entendo que ten que haber outras asociacións máis importantes para poder fortalecer os municipios de montaña. Cando usted queira facer unha aposta decidida por o turismo e por o turismo de montaña e por poñer a montaña en valor, contará co apoio deste grupo. E se ademais queren leválo ao seno da FEGAN ou ao seno da FEN para que se cree unha sección específica de municipios de montaña, pois tamén contarán co apoio deste grupo. Eu creo que pouco máis lle podo dicir, que se mirou ca maior dos intereses, que pensamos en clave positiva, que non atopamos unha relación calidad-precio óptima e, por tanto, insistimos no noso voto negativo. Moitas gracias. 3 minutos, o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Como comenté antes, pois vou votar en contra, pero non obstante van me permitir unha licencia, porque un último pleno, verdad, quedei moi preocupado por certas afirmacións que se dixo aquí. Eu visto o interés que ten o portavoz neste tema do grupo de goberno por aprobala, eu pediríalle que revisara esa acta e utilizara a doctrina don Lino Rodríguez Ónega, que ao final do pleno decía: despois de escoitar todo este girijai que ás veces se forma nos plenos, permítame que lles comente unha anécdota curiosa no ano 2008-2009, cando eu estaba gobernando en minoría. O señor Fugarolas dixía a secretaria textualmente: yo non entiendo nada. Está gobernando en minoría y hace lo que le da la gana. Y la secretaria comentólle: señora Fugarolas, las competencias que son del alcalde, las de la Comisión de Gobierno con la Comisión de Gobierno, y las del Pleno son las del Pleno. Como esta máis ou menos é a filosofía que veñen utilizando ustedes nesta Diputación desde que o presidente tomou posesión, de as competencias son de quen lle parece, que acordamos o que queremos e ustedes fan o que lles dá a gana. Pois eu pediríalle que apliquen esta doctrina e a aproben, pois non sei o alcalde, o presidente ou os diputados, porque eu creo que se adapta escrupulosamente á filosofía política que teñen ustedes. Nada máis e moitas gracias. Un minuto, vocelo do Goberno. Sí, remato, presidente. Dicir que sí, que hai, evidentemente, a decisión de voto está tomada, pero simplemente dicir que hai un proxecto e un programa moi ambicioso desde esta asociación que se chama Smart Mountain, non sei se o coñeceu, se se baixou un pouco a repasalo, non? Que se basea en distintos bloques. Un é a innovación, creación e modificación de produtos introducidos no mercado. Outra é mellora e implantación do sector servicios, creación de empregos estables para facer frente á temporalidade de algúns servicios, non me vou estender moito. Outro é o uso de enerxías renovables para dinamizar a economía, a gandería e apostar por o cambio de legislación para o empleo verde, sobre todo, e as enerxías renovables. E outro no que se centra a persona como elemento prioritario para facer propostas relacionadas co autoempleo, a cooperación entre os municipios, a concienciación da vida nas montañas e a igualdade de xénero, despoboación e o envellecemento. Por lo tanto, si se está traballando, si hai posibilidades, evidentemente, esas posibilidades, cando se buscan e cando se atopan, e evidentemente que haberá erros e haberá, pois, ao mellor, un momento de desafeccións, pero, evidentemente, se non se poñen en marcha, non existen. E aquí están postas en marcha, simplemente lamentar, pois, bueno, que os dous grupos, pois, o diputado non escrito, entendendo, ademais, que o seu concello é, pois, bueno, paradigma e é importantísimo no que é o contexto da montaña lucense, da montaña luguesa, pois non vote a favor desta iniciativa. Bueno, pois estará aí e eu pois non esgoto pois ningunha outra actividade sempre que podamos favorecer, e así seguiremos facendo, os territorios de montaña, non só no aspecto turístico, sino no aspecto máis integral e conciliador da vida socioeconómica deste territorio. Lamentar que non se
animen a xuntarse a este proxecto e, bueno, pois, a vida tamén e o deber dos acontecementos, espero que moi pronto podamos dicir que nos equivocamos e que se equivocaron a hora de non aceptar esta proposta. Moitas gracias. Ben, pasamos á votación da proposta. Votos a favor. Abstencións. Votos en contra. Non se acepta a proposta. Quinto punto. Proposta de integración desta Deputación Provincial na sección de entidades locais con augas minerais e termais da Federación Española de Municipios e Provincias. 6 minutos o vocero do Goberno. Teño que perdonar. Bastante tomado, como se suele dicir. Como decía o diputado non escrito, pois, bueno, pleno da integración, bueno, pois non é malo tampouco que se falen de cousas importantes para a provincia, non é malo de que se fale pois, de outra proposta, polo cual creemos que dunha importancia moi importante, vale a redundancia, dunha característica moi singular da nosa provincia, non só por os concellos afectados con establecementos termais, mineral ou medicinais, senón tamén para o conxunto da provincia. Pois o aproveitamento integral dos recursos endóxenos que é unha premisa fundamental para o desenvolvemento e promoción do territorio dende múltiples perspectivas. A auga, como sabemos, constituye un recurso de gran potencial como elemento xerador de riqueza non só medioambiental, senón tamén de identidade cultural e, dende logo, dende a oferta turística. Na provincia de Lugo, a tradicional termal, unha provincia dende séculos, conta cunha longa trayectoria remontándonos ás súas orixes, á harmonización. Non vamos a facer un compendio da evolución histórica das augas termais minero-medicinais, senón que basta recoñecer que en Lugo, hoxe en día, e balnearios como de Lugo, Augas Santas, Río Pambre ou de Guitiriz, con 300 prazas hoteleiras, son capaces de proxectar non só eses lugares, senón tamén a provincia de cara ao exterior e de cara á desestacionalización do turismo. Como digo, son 300 plazas hoteleiras que de primeiro nivel, pero non podemos esquecer que noutras zonas da provincia, noutras zonas rurais, atopamos mananciais de augas mineromedicinais que antano gozaron de renomeada fama, atraendo numerosos visitantes por suxerencias sobre todo dos facultativos médicos que, como remedio para aliviar varias doenzas, recomendaban esta actividade. Estas fontes forman parte do patrimonio termal desta provincia, dando lugar a múltiples manifestacións de cultura material e inmaterial ligadas á súa existencia e que seguen a pervivir na memoria colectiva. É o caso de balnearios como a da Ferrería do Incio, o de Célticos de Sarria, que hoxe está convertido nunha planta embotelladora de auga dende os anos 60, ou o balneario de Frádegas en Antas de Ulla, o balneario de Mouriscados en Chantada ou as fontes termais como de Carballedo, tamén a de Chantada, as fontes de Rogueira no Caurel, a fonte de Valdovín en Guitiriz, a fonte da Ferrería e Augas do Reguengo en Ferreira de Pantón, a fonte de Santo Estevo en Rivas do Miño, a charca do Alligalo, a de Lanzós en Vilalba, por exemplo, son expresións que hoxe en día parece que non teñen a súa significación, pero evidentemente están aí e dispostas como recursos que compre articular nesta oferta de xeito coordinado para poder posicionala de maneira eficaz no mercado turístico e para poder optimizar todo o seu potencial para o desenvolvemento do territorio. No que respecta a proxectos de carácter estatal, ademais da Asociación Nacional de Balnearios, destaca a labor da Federación Española de Municipios e Provincias, cuxo proxecto de vilas termais nace co obxectivo de promocionar as entidades locais con augas minerais e termais, aglutinando actualmente máis de 100 corporacións de toda España. Seguramente que aquí, se
igual, pois estas 100 concellos que están integrados nesta rede de vilas termais, pois si teñan a significación suficiente, non como no caso anterior que por outros 160 os responsables do Partido Popular non lles daba a importancia de vida. E o traballo e a posta en valor da marca Vilas Termais, polo tanto, é un elemento de identidade recoñecible no mercado do turismo e, como non, un distintivo de destinos integrais que basean a súa oferta na saúde, na cultura, na natureza, na gastronomía e, como non, no lecer. Todos esos, en conxunto, fan que a permanencia e as accións que se tomen desde estes coordinación, desde estes concellos e desde esta asociación sean boas non só para ese concello, senón tamén para a provincia, non? Por que son bons para a provincia? Por que serían boas a nosa integración nesta entidade da Federación Española de Municipios e Provincias? Bueno, en principio, porque a promoción turística nacional e internacional das corporacións locais, pois evidentemente, configurarían unha marca tamén que sería vista por con moita promoción, con moita proxección dende a entidade provincial. A implementación de estándares de calidade na oferta ligada a recursos termais sería tamén de extraordinaria importancia, o establecemento de sinerxias entre os axentes ligados ao termalismo, a integración nas políticas públicas estatais e, como non, provinciais, que teñan que ver o termalismo como obxectivo común, a observación e a obtención de servicios de información de asistencia técnica que teñen as entidades membros, evidentemente, son tamén para aproveitarse o apoio á inversión, a desestacionalización do turismo, por parte, sobre todo, de entidades e traballos que teñan que ver coa administración local autonómica como non provincial, incluso o impulso á actualización e desenvolvemento da legislación básica estatal, porque esta, evidentemente, recoñecemento si hai posibilidade de influir nesta actualización da legislación dos balnearios, que teñen que ver cos balnearios, e, como non, na defensa dos intereses da provincia ligados a este sector, con outras importantes fan que seña importante, digo, que a Diputación Provincial tamén poda formar parte deste colectivo. As experiencias previas da adhesión á marca Vilas Termais témola nos municipios da nosa provincia, que son os de Guitiriz, Lugo, Pantón e Oincio, que xa se atopan integrados na sección de municipios con aguas termais da FEN, se benefician das súas estrategias e, como non, a adhesión á sección Vilas Termais é unha aposta decidida pola promoción dos recursos termais dende unha perspectiva de cooperación e coordinación das distintas iniciativas que xurdan no marco deste produto para a integración da oferta turística e desestacionalización da demanda dos municipios con augas medicinais e con augas termais. Impulsar o desenvolvemento socioeconómico, evidentemente, creemos que dende esta presencia da Diputación Provincial é importante para, como digo, impulsar o desenvolvemento socioeconómico de provincia. Como no marco anterior, como no caso anterior, pedimos este voto favorable para esta adhesión a esta marca Vilas Termais da provincia de Lugo, este caso da Institución Provincial de Lugo, e, pois, bueno, recoñecer que o traballo que se ten feito desde a FEN, o traballo que se ten feito desde o clúster da auga, etc., son antecedentes suficientes para poder participar, como digo, das sinerxias que xurdan no traballo colectivo neste eido. Moitas gracias. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Simplemente para recordarlle ao portavoz desta proposta de integración que agradezco que este interesado e preocupado polo Concello de Becerreá, pero mire, nesta legislatura o meu Concello defendo eu. E as decisións que se toman no Concello de Becerreá tómanse por maioría da corporación, pero unha maioría moi amplia, co cual non se preocupe. Agradezco a preocupación, pero non necesito que usted se preocupe do Concello de Becerreá. Nada máis e moitas gracias. E anunciar o meu voto favorable a esta proposta de integración, porque ven avalada pola FEN, e pareceme lóxico e razonable. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Moi brevemente. É dicir, bueno, eu tiña previsto tamén empezar, como no anterior punto, manifestando o noso malestar por a comisión, pero dado que usted xa pediu disculpas e foron aceptadas, pois xa é obvio eso.
Dicir, mire, adherirse ou non adherirse a un grupo, a unha sección, a un grupo de municipios non é bo nin é malo, simplemente depende do papel que se xogue dentro deles. Nos pretendemos ter seriedade e coherencia e o mismo que utilizamos uns argumentos por os que non veíamos a anterior entrada ou adhesión, si vemos esta. É certo que esta sección da FEN ten un recoñecido prestixio. É certo que os municipios que nela están conseguiron facer propostas que foron elevadas a distintas comunidades autónomas e ao goberno e, por tanto, eu creo que sí se pode facer un papel bon dentro desto. É dicir, temos ao lado a Ourense, que é unha potencia termal, e soupo facer moi bon uso desta sección. Por lo tanto, eu xa lle adianto o noso voto favorable para que a Diputación se poda adherir a esta sección, porque, como dixemos antes, ven avalada por a FEN, ven avalada por a FEGAN e conta cunha cousa que non contaba anterior. O 100% dos municipios de Lugo que teñen augas termais ou mineros medicinais están adheridos. O 100% dos concellos de Galicia que teñen vilas termais ou fontes clasificadas están adheridos. E o 92% dos concellos de España están adheridos. Iso quere dicir por que esta pode ser interesante e por que non o era a anterior. Por lo tanto, eu xa lle digo, propoñemos e aceptamos que se adhiran por estar dentro da FEN, por ver dentro do que é un acordo do municipalismo e, sobre todo, tamén, que hai que decirlo, porque o custe é sensiblemente inferior, son 3.000 euros, o cual significa o 50% do anterior. Por lo tanto, pois eu animalo a que ocupen un lugar destacado dentro desta federación, que xa están, pois, efectivamente, os concellos de Lugo, Cuntín, Incio e Pantón, e que, ademais, dentro da Xunta Ejecutiva temos a 3 concellos galegos e a un da provincia de Lugo. Por lo tanto, nada máis, contan con o noso voto favorable. 3 minutos o vocero do Goberno. Moi rapidamente, o diputado non ha escrito, por moito que me diga eu, como diputado provincial que son, eime seguir preocupando polas cousas de Becerrea, mal que lle pesa a vostede. O sea, seguro que o vou facer igual que por calquer outro concello da provincia. Señor Martínez, respete os seus turnos como os demais, vale? Agradezo o voto favorable a esta iniciativa, ao igual que ao Grupo Popular. Agardamos, como dice, facer un bon papel dentro deste colectivo de vilas termais e, como non, vamos xa a ponernos a disposición desde este momento aos concellos da provincia que forman parte deles para, cando menos, establecer estrategias colectivas no interés non só dos concellos, senón que, evidentemente, esa marca e se os concellos teñen un destacado papel, seguro que vai ter tamén a provincia no seu conxunto. Moitas gracias. 3 minutos o diputado non ha escrito. Gracias, señor presidente. Agradecerlle ese interés por Becerrea, pero, mire, usted votou aquí en contra da residencia. Moito interés en beneficiar a Becerrea parece ser que non tiña. E non fai falta memoria histórica que foi fai 2 días. Eso que quere o Ayuntamento de Becerrea e a Corporación de Becerrea e os veciños de Becerrea. Usted non defende nada. Usted defende os intereses que defende e pareceme ben. Eu tamén defendo os que creo necesarios para o meu concello, vou seguir facendo. Co seu apoio ou sin el. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Nada máis que decir, simplemente xa manifestamos o noso voto afirmativo e, por tanto, reiterarme nas palabras. Que intenten facer o mellor papel posible para Lugo. Lugo pode ser unha potencia termal. Eu creo que temos augas e balnearios e unhas grandes instalacións para poder leválo adiante e, por tanto, que podamos ver dun xeito claro, nítido e no menor tempo posible os beneficios de eses 3.000 euros. Moitas gracias. Un minuto, se quere. Nada, simplemente para significar unha circunstancia, para significar os parabéns, neste caso, á Xunta de Galicia por un tema que, aínda que parezca non é menor, cando se fai ben as cousas, así o recoñecemos, pola señalización que fai das vilas termais nas estradas a entrada e salida das vilas. Creo que é unha situación importante que deberíamos tamén de facer extensivo, polo menos, naqueles lugares, como é a cidade de Lugo, onde existen
recoñecementos como patrimonio da humanidade a monumentos e situacións da provincia que tamén deberíamos de poder chegar a esa señalización que sin duda fará que a sociedade e a xente que circula polas nosas estradas teña un maior coñecemento do que é o lugar por onde transitan e, como non, pode derivar algunha viaxe. Moitas gracias. Ben, pasamos á votación. Votos a favor. Queda aprobado. Sexto punto. Comisión de Promoción Económica e Social, proposta de aprobación se procede da ordenanza do Servizo de Teleasistencia Social no Fogar. 6 minutos o vocero do... Perdón, señor presidente, quixera, se me deixa un minutiño, quixéramos desde o Grupo Popular solicitar que quedara este tema sobre a mesa en aras da importancia que ten que esta Deputación dispoña e conte cunha nova ordenanza do Servicio de Teleasistencia, pero tendo en conta como chegou á Comisión, a forma na que chegou e incluso visto o texto que presenta algunhas deficiencias que se poderían correxir nunha mesa de traballo, nunha mesa de diálogo, pediríamos que quedara sobre a mesa e se fixera esa mesa de traballo con diálogo tanto cos técnicos municipais dos servicios sociais dos concellos como cos deputados, co resto dos deputados. Non sei se pode ser así. Non sei o deputado se ten convinte que quede a mesa ou non. Se realmente teñen vontade constructiva e de aportación, vamos a darlles a oportunidade ao Partido Popular. Non hai inconvinte en que quede sobre a mesa. De inmediato, ao salir da sesión plenaria, pois convocaremos a todos os axentes que se consideren importantes e necesarios para o desenvolvemento desto. Agardemos que realmente a vontade sea constructiva. Senón, saben que a provincia de Lugo seguirá con 500 plazas menos das que pode ter de teleasistencia. Ben, simplemente agradecer o xesto e a vontade é positiva. De feito, nosotros, cando estivemos no goberno, xa desde a área de benestar empezáramos a traballar nese sentido. Polo tanto, repito, moitas gracias por esa consideración. Ben, entón deixámosla sobre a mesa e pasamos ao seguinte punto, que tamén queda sustituído pola declaración institucional que houve nun inicio. Octavo punto. Moción do Grupo Provincial Socialista para reclamar á Xunta de Galicia un convenio de colaboración coa Deputación de Lugo co fin de financiar prazas públicas nos centros de maiores públicos do organismo provincial en concellos da provincia. 6 minutos o vocero do Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. En primeiro lugar, aclarar que hai unha enmenda presentada polo Grupo Provincial do Partido Popular a esta proposta que non é aceptada. O cal procedemos ao debate e a aprobación se procede da proposta promovida polo Grupo Provincial Socialista, que consiste en demandar á Xunta de Galicia a que asine un convenio de colaboración coa Deputación de Lugo co obxectivo de financiar prazas públicas nos centros de maiores públicos do organismo provincial nos concellos. Segundo os últimos datos públicos e oficiais do Instituto Nacional de Estatística, preto do 30% dos case 340.000 habitantes da provincia de Lugo superan os 65 anos. Desta porcentaxe, casi 20.000 teñen máis de 84 anos. Co tal, os lucenses de entre 65 e máis de 84 anos superan a media de España. A provincia de Lugo presenta un índice de envellecemento de 28,58 puntos, 10 puntos e medio por riba da media nacional, que se sitúa nos 18 puntos. O índice de sobreenvellecemento, que representa a eses cidadáns de máis de 85 anos con respecto aos maiores de 65, é de 20,20 puntos, 3 puntos tamén por riba da media do país. E o índice de ancianidade, que representa a poboación de entre 75 e 84 anos, entre os maiores de 65 é de 38,56 puntos, 4 puntos por riba da media. Polo tanto, creo que é palpable e evidente que a provincia de Lugo ten unhos ratios
uns datos de envellecemento sempre por riba das medias nacionais e estatal. Segundo o INE tamén, España ten unha densidade de poboación de 92 habitantes por quilómetro cadrado con respecto ás 4 provincias galegas. Esta é de 144,20 habitantes por quilómetro cuadrado na Coruña, de 214,10 en Pontevedra, de 46,09 en Ourense e de 34,43 habitantes por quilómetro cuadrado en Lugo, o que sitúa a provincia de Lugo como a que maior índice de dispersión poboacional ten. Creo que todos coñecemos esa situación nos nosos concellos, sobre todo os de ámbito máis rural ou moi rural, onde a dispersión xeográfica é importante. Iso fai preciso reforzar os servizos de asistencia a estas persoas que están nunha etapa da súa vida na que por unhas ou outras razóns inevitablemente pola idade necesitan axuda e colaboración para o desenvolvemento das súas actividades. Tamén é verdade que na provincia de Lugo hai un déficit de residencias e prazas públicas para estes maiores. Segundo datos da Xunta de Galicia, que están publicados no Rexistro Único de Entidades Prestadoras de Servizos Sociais, na provincia de Lugo hai 32 residencias, das cales 24 son privadas, o que significa o 75% das mesmas. Hai 32 fogares residenciais, 24 de iniciativa privada, 2 públicos dos concellos de Sarria e Ribadeo e outros 6 públicos da Xunta nas Gándaras, en Lugo, na Milagrosa, tamén en Lugo, e os dos municipios de Burela, Castro de Trei, Monforte de Lemos e Quiroga. Segundo a Organización Mundial da Saúde, a ratio de prazas residenciais debe ser de 5 por cada 100 habitantes maiores de 65. A ratio a nivel estatal, a nivel de España, é de 4,5, mentres en Lugo é de 3,5. Estamos 1,5 punto por abaixo do ratio recomendado por a Organización Mundial da Saúde ou cando menos 1 punto por abaixo da media do que o resto do Estado. O 76% das prazas residenciais que existen na provincia de Lugo concéntranse en centros privados. De 3.399 prazas, 2.597 son prestadas a través da iniciativa privada. E o 86,7% das prazas cofinanciadas pola Xunta en residencias de concellos de menos de 20.000 habitantes son de xestión privada. Tamén é un dato a ter en conta a pensión media dun lucense que está en torno a uns 600 euros, cando o precio medio dunha praza residencial se sitúa entre os 1.200 e os 1.500 euros se acode á iniciativa privada. Tamén o prazo medio de espera por unha praza pública, por unha praza das que oferta a Administración Autonómica, está entre 1 ano e medio e 2 anos. Tempo ou dilación de tempo que en moitos casos fai que a persoa demandante non chegue a cubrila ou, mentras tanto, padezca as situacións que o levan ou se lle magnifiquen que o levan a solicitar esta plaza. Pero tamén hai déficit non só en plazas residenciais, senón tamén no que os propios centros de día, esos centros de día que cubren e que ocupan as necesidades das persoas durante o día, podendo pola noite facer vida e voltar ao seu fogar. Segundo datos tamén da Xunta de Galicia, na provincia de Lugo hai 29 centros de día, dos cales 13 son de iniciativa privada, 10 do Consorcio Galego de Benestar, que cofinancian Xunta e Concellos, e 4 de distintos municipios e 2 exclusivamente da Xunta. Tamén a Organización Mundial da Saúde establece unha ratio de 2 prazas en centros de día por cada 100 maiores de 65 anos. Lugo necesitaría 1.940 e conta con 1.140, existindo un déficit de 800 prazas en centros de día. O 88,57% das prazas públicas en centros de día están cofinanciados polos concellos, pois son un total de 500 prazas públicas, das cales 340 se ofrecen a través do Consorcio Galego de Benestar, que cofinancian os municipios, 125 directamente a través dos concellos de Guitiriz, Palas de Trei, Monterroso e Lugo,
e as restantes, que representan tan só un 5,26%, son propias da Xunta de Galicia. Todo isto nun escenario no que os concellos están a pasalo francamente mal e no que os concellos están a vivir unha situación económica que lles dificulta pois poder manter estes servicios con este nivel de investimento. Isto contraponse con unha débeda que a Xunta de Galicia ten cos seus cidadáns e ten pois coa provincia de Lugo. Para tratar de paliar esta situación, a Deputación de Lugo pon en marcha hai uns anos un programa ou un plan de construcción de residencias da terceira idade de centros para maiores na provincia de Lugo que contempla as dúas vertentes que temos sinalado, tanto a de plazas residenciais como aquelas de centro de día. Unha rede de residencias que se estende ao longo e ancho de toda a provincia de Lugo e que ten en conta para a súa ubicación que se atope no entorno social, no entorno onde as persoas poden ter a necesidade de optar a este servicio para tratar de paliar pois o trauma que significa non só irse a unha residencia, senón irse fora do entorno no que un desenvolve a súa vida, coa ruptura social que eso representa, e que o fai de man dos concellos que saben que é unha necesidade que teñen... Remato agora mesmo, presidente, que teñen os seus veciños. Co desenvolvemento deste programa chegamos a 2016, onde a Deputación de Lugo está en circunstancias na capacidade de poder abrir 5 centros de día este ano e non 5 centros de maiores este ano, con plazas de residencia e con plazas de centro de día, e onde non podemos agardar máis por un compromiso sincero da Xunta de Galicia, de quen representa a todos os galegos, de quen ten a competencia real en materia social, que lle diga claramente aos lucenses se quere colaborar, se quere incrementar o número de plazas públicas na provincia de Lugo ou non, e se quere facelo ou non a través da rede de residencias feita pola Deputación de Lugo, rede de residencias financiadas 100% de xeito público e construídas 100% por as administracións públicas. E se quere facelo como se fan as relacións entre administracións, que a través de convenios, non de fórmulas estranas que parece que son as que últimamente plantea a Xunta de Galicia. Por iso pedimos o apoio da corporación para demandar á Xunta de Galicia, para instar á Xunta de Galicia a que asine un convenio de colaboración con esta institución que permita o financiamento, o ofrecemento de plazas públicas nos centros de maiores públicos do organismo provincial nos concellos da provincia. 6 minutos o diputado non escrito. Señor presidente, obviamente non conocía a emenda do Partido Popular, a verdade, unha vez leída, rapidamente non podo estar máis de acordo. Eu non entendo por que se centra só en 5 residencias e non se centra en todas as que aprobou, que o convenio sea global e xeral. Eu creo que pediría que o Grupo Socialista reconsiderara a súa posición, porque eu creo que o que pide esta emenda de instar a Diputación de Lugo e a Sociedade Urbanística Provincial a que se realicen os trámites para contar cos permisos oportunos e iniciar a posta de funcionamento de forma inmediata dos centros de maiores públicos dos cales a súa creación e xestión foi aprobada polo menos a institución, pois eu creo que non debería de ter ningún problema igual co resto. A parte, despois de escutar ao portavoz do Partido Socialista anterior, don Eduardo Vidal, de que vai a defender os intereses de Becerriá, non sei se a nivel individual, se a nivel de grupo, pois eu creo que deberían de reconsiderar e incluir xa a todas as residencias que están aprobadas aquí, porque quero recordar que está aprobada en Suplusa, está aprobada no pleno desta Diputación e, obviamente, non deron un solo paso para que eso fora realidad. E a min extrañame que os que piden axuda á Xunta para poñelos en funcionamento estes centros, pois ao mesmo tempo neguen o apoio e non cumplan os acordos do Pleno tanto nesta institución como Suplusa. Por iso pídolles un pouco de coherencia, pídolles que acepten esta emenda para que poda salir por unanimidade e que se contemplen, obviamente, cando se negocie, que se negocie todo, non sectariamente esta residencia sí, esta non, etc., que é o que parece que fai esta proposta do Grupo de Goberno. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o Partido Popular. Sí, bo día a todos.
Novamente, o proxecto das residencias desta institución provincial volve a ser obxecto de debate político na sesión plenaria desta corporación. Digo novamente cando nos atopamos a 31 de maio do 2016 e que por primeira vez se falou deste proxecto o 26 de outubro do 2010. Estamos ante unha institución que moitos anos despois, aínda hoxe, foi absolutamente incapaz de crear unha soa praza de residencias. E despois de invertir unhas cantidades de diñeiro moi importantes, probablemente superen os 10 millóns de euros, hoxe a única residencia que podemos decir que está a punto de poder concertar prazas podría ser a que se ubica no Concello de Castroverde. Probablemente foi máis a dilixencia e o traballo do seu rexidor que da propia institución provincial. E digo novamente, as residencias son obxecto de debate político, porque cando un proxecto nace no ano 2010, veñen vostedes, cito o 2010, podía citar despois outro acordo que se produce no 2011 en febreiro, pero sí me gusta centrarme en dous acordos en momentos temporales distintos. En primer lugar, decir que no ano 2010 nace un proxecto ca unanimidade de todas as forzas políticas, este grupo, o primeiro que defende tamén a creación de residencias. É moi importante o pleno que se desenrola en marzo do 2011, en donde é tamén este grupo que pide que, dado que estamos a falar dun investimento moi importante, dado que estamos a falar dunha materia competencia da Xunta de Galicia, como outros, por exemplo, o Consorcio de Bombeiros ou o que atinxe a extinción de incendios, etc., debe de elevarse dende o minuto cero de xeito coordinado entre todas as institucións. É en marzo do 2011 cando se veu se cadra dun xeito máis enérxico o matiz excesivamente e, por desgracia, político que iba a ter este proxecto e así está hoxe aínda empantalado como está. Porque foi ali cando todos os grupos, agás o Partido Popular, dixeron que non. Ben é certo que a cronoloxía do proxecto das mini-residencias, que depois deixaron de ser mini para ser residencias, que primeiro xestionaba a Deputación Provincial, pero que derivou a Suplusa vía encomenda de xestión, porque Benestar, nesta institución, levaba o Bloque Nacionalista Galego, que só defende a residencia de Ribadeo, e posiciónase moi en contra de que se ubique unha en Becerreá. Hai que delegar en Suplusa. Suplusa non se inscribe no rexistro de entidades prestadoras de servicios sociais, ten un requerimento dende o ano 12 que non subsana. Este grupo en abril quen lle propón unha modificación dos estatutos para adaptarnos á normativa e poder xestionar esas residencias, porque é indudable que neste momento son propiedade de Suplusa, non da Deputación. No ano 2012, cando lle sacamos as cores a Besteiro e lle dicimos, mire, é que usted non pode pedir a xestión porque que aínda non se escribeu, porque quere que sexa a través de Suplusa, porque Suplusa é o presidente vostede, porque o Bloque non pode tocar nada das residencias. De feito, non saeu nunca en ningunha información pública que non fose a residencia de Ribadeo. Ante todo iso, Besteiro contesta, non, vamos a xestionalo directamente dende a Deputación. Iso contesta no ano 12. Sin embargo, tampouco se regulariza a situación e a construcción, e por conseguinte, é titular das edificacións Suplusa. De feito, o convenio que asinan cos concellos é Suplusa, o Concello Castroverde, o Concello de Pol, etc., etc. Ante esta situación absolutamente lenta, torpedeando, asfixiando os concellos, que teño que facer un chamamento a prol do seu esforzo, porque hai que decir que cada concello puxo unha cantidade de 200.000 euros máis os terrenos, chegamos á situación que temos hoxe. Bueno, polo medio, houve, por suposto, repetidas citas electorales, colocamos cartel en Meira, depois non volvemos por ali en 4 anos, facemos unha selección de persoal que fomos absolutamente, o exemplo do esperpento na historia da democracia, en donde as persoas que se estaban examinando estaban pasándose preguntas. Bueno, todo iso foi o que se coñeceu pola opinión pública do proxecto das residencias. Invertidos 10 millóns de euros, 6 anos despois non hai unha sola que teña os permisos correspondentes para a súa posta en marcha e, por conseguinte, non hai unha sola que se poida asinar un convenio para concertar unha plaza.
E a maiores meteuse o esperpento da moción de censura, o enfado, primeiro levaban iniciativas para que un concello a tivese, logo non, etcétera, etcétera. Cal é a realidade? Que o presidente tivo unha reunión co conselleiro de Política Social en donde claramente e por escrito lle explicou que reafirma o seu compromiso para concertar plazas cas residencias da Deputación Provincial de Lugo / Suplusa ou dos dous. Dixo públicamente. Eu, créame, agradezolles que xa perdín a conta das veces que trouxeron esta iniciativa aquí, a volvan a traer novamente, porque o partido que represento dalle a oportunidade de volver a decir públicamente que estamos absolutamente con actitude colaboradora e que o conselleiro dixo e manterá o compromiso de concertar plazas. Pero digo eu, despois de gastar o diñeiro que gastaron, non foi o único proxecto, poderíamos falar do Centro Galloso Castro ou moitos outros que foron dilapidando cantidades multimillonarias de diñeiro sen ningún resultado, Innovates, etcétera, etcétera, pero centrándonos, sin desviarme do tema, despois do ano 2010, realmente vostedes aínda sacan peito con este proxecto? Desde o ano 2010, que non foron quen de crear unha soa praza despois de gastar tantísimo diñeiro, creen que aínda hai alguén que lles poida creer que non hai unha praza creada por culpa da Xunta? Se llo dixeron por escrito, se llo dixo personalmente, outra cousa é o que queiran escoitar. E foi con un dossier, eu evidentemente sería máis froito do descoñecemento e da desinformación que da mala fe, non? Pero foi con un dossier dicíndolle ao conselleiro e poñéndolle enriba da mesa a débeda dos convenios. Evidentemente, os seus socios, nin o anterior presidente, lle explicaran que foran citados para firmar un convenio en materia de benestar e servicios sociais, como fixeron outras deputacións galegas hasta en 3 ocasións e deron a calada por resposta. En este escenario, veñen vostedes dando leccións. Mire, vostedes van a necesitar da Xunta de Galicia, van a necesitar do Grupo Provincial do Partido Popular, van a necesitar dos concellos en donde están ubicadas esas residencias e gracias a todas esas entidades que lle axudarán, esas residencias serán unha realidade. A pesar de vostedes, a pesar da política que fixeron cunha materia tan sensible, a pesar da utilización que fixeron nas probas de selección 15 días antes das votacións, que todo iso, o único que lle pode servir é para pedir desculpas pola xestión que fixeron vostedes das mini residencias, que despois deixaron de serlo. E omito moitísimos feitos e declaracións públicas que se fixo por parte do señor Besteiro en relación ás residencias, anunciando a apertura en setembro cando nin había solicitado permiso de inicio de actividade. E siguen sacando peito cas mini residencias e botándolle a culpa á Xunta. Pois mire, as residencias hanse de abrir, mal que lles pese, porque cando se abran, estén traballando a ver de que falan vostedes, porque mocións como esta debe ser a 7ª vez que ven a sesión plenaria. Iso sí, para solicitar o permiso de inicio de actividade de 2 concellos, os que estaban máis avanzados que Castroverde e Fonsagrada, tuvo que ser o Partido Popular. Porque nin eso, que recopilar información, enviar a documentación que están nunhas bases públicas, nin eso foron capaces de facer dende o ano 2010. Iso sí, continúan vostedes instando a axuda. Halles concertar plazas e as residencias van a funcionar a pesar de ter a desgracia de xestionar tanto diñeiro e tanto tempo, xente con tan pouca disponibilidade e sensibilidade, por non poñer outro termo, que vostedes. Relea a iniciativa, porque deixanos moi preocupados esa utilización política que siguen vostedes facendo, os veciños de aquí, sí, por encima de mi cadáver, como o Ribadeo, ainda que teño o diñeiro da Xunta, teño que dar eu para ir sacarlle a foto, os veciños de Becerrea non, porque este primeiro valeunos para firmar, pero ahora enfadámonos, e comprenderá que non podemos delegar a concertación de plazas seguindo os procedimentos legales de aplicación en persoas que demostraron tal sectarismo político en materia de residencias. 6 minutos o Benega. Ben, a proposta que se fai aquí, todos os datos que se aportou por parte
do deputado de Asuntos Sociais, a dispersión de poboación, o avellentamento, que é necesario reforzar os servicios de asistencia aos nosos maiores, desde logo que coincidimos plenamente. Tamén coincidimos que hai un déficit de residencias públicas, porque a filosofía do PP xa sabíamos por onde iba. Non é que fixera moito en Lugo, pero pouco que fixo residencias privadas, non? A maiores, estaba recordando que nun pleno hai uns meses presentáramos tamén unha moción desde o BNG non relacionada coas residencias, pero sí relacionada coas asuntos sociales. E nós naquela moción pedíamos, e sería a Xunta que cumprira coa súa obriga de, cando menos, participar nos custes do mantemento dos servicios sociais que están a sustentar neste momento tanto as diputacións como os propios concellos, porque, unha vez máis, na provincia de Lugo, a Xunta desaparece en temas tan importantes, non só das residencias, senón no tema dos servicios sociais que tenen que prestar os concellos e que cada día son máis necesarios e tamén máis caros, non? Desde logo que vamos a apoiar esta moción, desde logo que sí, desde logo que é necesaria esa colaboración da Xunta de Galicia. Falaba a portavoz do Partido Popular ano 2016, sí, ano 2016, aquí está gobernando o Partido Socialista e o Bloque Nacionalista Galego. Curiosamente, ano 2016, na Xunta está gobernando o Partido Popular, non? E o Partido Popular non mira para Lugo nin para as necesidades de Lugo, como moi ben expuxo antes en todos os datos que deu o deputado de Asuntos Sociales. Pero non é só que non colabore, é que boicotea e actúa con total sectarismo. Non en temas sanitarios só, non en tema de infraestructuras viarias, en temas tan sangrantes como os asuntos sociales. Sorprendeume a intervención da portavoz do Partido Popular cando os datos que pon en riba da mesa, desde logo que non son certos ou intenta manipulalos. Referiuse ao Bloque Nacionalista Galego. O Bloque Nacionalista Galego nunca se opuxo a que houbera unha residencia en Becerreá. Eso sabe usted que é mentira. Nunca se opuxo. Era unha residencia como as demais que se están facendo por diversos concellos. Por lo tanto, minte a señora Elena Cancia. A respecto de sacar fotos, recórdolle, señora Elena Candia, que despois de todos os atrancos que puxo o Partido Popular coa residencia de Ribadeo, Xunta, Concello de Ribadeo, despois de todos os atrancos, e usted non facer nada aquí, o primeiro que fixo usted foi ir correndo a Ribadeo, tan pronto foi presidente da Diputación, a sacar unha foto. A ver quen corre aquí a sacar fotos. Usted, que non fixo nada, aparte, nesos 4 meses, en temas de residencias, en temas dos asuntos sociais, non fixo nada, eso sí, foi correndo para Ribadeo a sacar unha foto. Aí sí que tiña prisa. Así que non estamos por sacar fotos, son vostedes os que están por sacar fotos. E minten cando dicen que o BNG se opuxo a unha residencia en Becerreá. O BNG non se opuxo a facer residencias en ningún lado, todo o contrario, facilitounas. No caso de Becerreá, pois dicíamos, unha residencia como as que se fixeron noutros concellos. Desde logo que vamos a apoiar esta proposta do Partido Socialista porque é necesario esa colaboración e ese posible convenio para financiar prazas en residencias públicas, que esa é a nosa filosofía. Xa sei que a ustedes non son as residencias públicas. O señor Feijóo, a súa filosofía, non son servicios sociais públicos nin residencias públicas. 3 minutos o vocero do PSA. Moitas gracias, señor presidente. Mire, señor Martínez, non sei se só leu a emenda presentada polo Partido Popular que se esqueceu de ler a proposta do Partido Socialista ou se simplemente pretende confundir. Dígame en que punto da nosa proposta ou en que punto da miña exposición eu circunscribín a proposta de asinar un convenio única e exclusivamente ás 5 residencias que poden abrir durante este ano. Fálase de todas. En canto á emenda do Partido Popular, xa que me instan a relela, teño a relida, non ten
moito sentido. É que lle piden dilixencia a quen ten que agardar 6 meses exactos o plazo máximo para resolver a Xunta de Galicia a que conteste a eses PIAs, a que conteste a calquera solicitude. Non nos pida a nos dilixencia, pídalle precisamente a ese conselleiro do que parece que a vostede lle contou unha versión da reunión moi diferente do que pasou ali realmente. Ou moi gorda ya contou o presidente da Deputación cando estuvo reunido con el, ou moi gorda ya contou a vostede, señora Candia. Porque en ningún momento o conselleiro da Deputación, o conselleiro de Benestar Social, nin asumiu ningún compromiso verbal nin escrito a ver se novamente ten papeles, ten comunicados a esta Deputación, a voceira do Partido Popular, en vez de quen ten que telos. A ver se a volven a utilizar como a valija da Xunta de Galicia ou como a dilixencia express, porque non existe ese papel, ou eu non o coñezo, ao menos por parte do conselleiro, no que asume o compromiso de concertar plazas coa Deputación de Lugo. Eso é unha mentira absoluta. Eso é mentirlle aos cidadáns de Lugo. É insultar a intelixencia dos cidadáns de Lugo que non puideron escoitar eso de boca do conselleiro, porque non o dixo. Ou a do propio conselleiro, no que vostede quererá que diga unhas cousas, pero el dicirlle outras, e ten que entenderse entre ustedes que son do seu partido. O que dixo o conselleiro a este presidente foi: faga vostede todo o contrario do que non puido facer ata agora. É dicir, en 2010 ou en 2011, Suplusa pretende inscribirse como entidade prestadora de servizos sociais. E dille a Xunta de Galicia: no, usted non pode ser, ten que ser da Deputación Provincial de Lugo. Pero no ano 2016, o conselleiro dille ao presidente: inscribe a Suplusa que non vai haber problema ningún. Oiga, que hai informes técnicos que avalan esa resolución da Xunta de Galicia. A Deputación de Lugo é a entidade prestadora de servizos sociais. E o conselleiro dille: mira, non vou a concertar plazas, non vou a facer convenios coa Deputación de Lugo, porque non facemos convenios entre administracións, que é a fórmula normal de relación entre administracións e entre institucións públicas. Vostede, cos concellos, cando gobernou, que fixo? Convenios ou concursos aos que concurriron os concellos? Convenios, porque é a fórmula normal de relacións entre administracións. E o que lle di é: no, inscribe a Suplusa, rexistra as residencias a nome de Suplusa e despois, cando haxa un concurso, Suplusa concorre a ese concurso. E compite con geriatros e compite con todas as entidades privadas. É dicir, trátanos igual que unha empresa privada e introdúcenos no circuito de competencia coa iniciativa privada. Nefasto para a administración pública e nefasto para a empresa privada. Ese é o planteamento do conselleiro. E ese é o que vostede di que é o compromiso do conselleiro. No, minte. Minte, señora Candia. En ningún momento o conselleiro dixo que se comprometía a concertar plazas nas residencias da Deputación. En ningún momento. O único que dixo é: seguide esta vía, non moi regular, por certo, e a ver se hai suerte, se saca un concurso e ganades un concurso, como unha empresa privada. Eu entendo que nunha provincia con 4.800 e pico plazas que necesita para chegarse aos ratios que antes facíamos mención deles, de 5 por cada 100 en centros residenciais e de 800 en centros de día, non podemos estar esperando a que, por matices políticos, como vostede di, estén empantalados estes temas. O que está encima da mesa é que neste ano poden abrir 5 centros da terceira idade da Deputación Provincial de Lugo, se a Xunta concede os permisos que ten que conceder e o fai coa dilixencia que debería ter se lle preocupan os veciños da provincia de Lugo. E o que pedimos é que antes do inicio da actividade, de que vale desde que iniciamos a actividade que vamos sacar a uns para meter a outros a través dun convenio? Queremos saber, antes de iniciar a actividade, que capacidade ten a Diputación. Se a Xunta vai a contribuir, estamos dispostos a colaborar coa Xunta de Galicia, e se a Xunta de Galicia non vai a contribuir, abriremos os centros e serán
de calidade e ofrecerán un bon servizo e un prezo razoable aos nosos veciños. Teño por seguro, pese a Rei Varela, pese a Feijóo, pese a Elena Candia, pese a quen lle pese. Si que o faremos. O que pedimos é o apoio do Pleno, o apoio do resto de grupos políticos para decir, oye, son plazas públicas, artellemos un convenio a través do cal os cidadáns da provincia de Lugo poidan ter acceso a moitísimas máis plazas públicas. 3 minutos o deputado non escrito. Señor presidente, este diputado va a tener que entender que se dedica a lo suyo. Yo soy un paraliano, yo vengo a hablar de mi libro en este tema de la residencia, sin menospreciar las otras residencias y que se llegue a acuerdos con todas ellas. Obviamente yo tendré que reivindicar, y después del debate Ribadeo-Becerriá por parte del portavoz del bloque, ese versus Ribadeo versus Becerriá, que me encanta además, la pasión con la que defendió Ribadeo, y no sé con qué pasión, porque yo no la vi, con la que defendió Becerriá, pero parece ser que están dispuestos. Yo voy a retomar y tratar de arrimar, como diputado que soy, el asco a mi sardina y esperar que ese apoyo unánime hoy a la residencia de Becerriá pues se haga realidad brevemente, porque mire, es cierto que Siguada puede imponer a funcionar esas residencias que dice, pero también pueden empezar a construir mañana mismo a de Becerriá, porque ten todos os permisos, todos os que necesitan. Es decir, si falta algún, avísenos que en 24 horas tenos aquí, pero tenos todos. Ten terrenos, o sea, non lle falta de nada. Sin embargo, o único que vimos é obstrucionismo total e absoluto por parte do goberno provincial actual, que contrasta cas demandas que lle fan a Xunta de Galicia. Eu, obviamente, non sei se boicotean ou non boicotean. Eu o que pido, e sinto moito, señor portavoz do Partido Socialista, que estemos de acordo con que de forma inmediata os centros de maiores públicos dos cales a súa creación e xestión foi aprobada polo Pleno da institución provincial, pois vayan incluídos en este acordo. Por que non vai ir todos e non se van negociar todos eses proxectos que hai de forma rápida? Eu, se o Partido Popular tamén o quere, non sei, que a emenda de sustitución sea de engádega, que se engada o punto A e o punto C, incluso deixar o B, eu estaría disposto a aprobala, senón repito que non. Chámame a atención tamén que se pida por parte de don Álvaro Santos o apoio ao Pleno. E a verdade é que agradezco-llo sinceramente. Eu non sei se ao final queren o meu voto ou non, porque unhas veces ningunean, outras veces indirectamente piden apoio, pero claro, que pida apoio ao Pleno o señor Álvaro Santos, despois de escuitalo na sesión ordinaria do 26 de abril de 2016, éncheme de satisfacción. Porque vou recordar o que decía. E tamén se aprobará no órgano que lle corresponde e, de momento, a competencia para a aprobación deses programas reside na Xunta de Goberno, e recalco, isto foi o que me chegou ao corazón. Este Goberno é onde goberna, na Xunta de Goberno, que son os órganos competentes. Pois se goberna a Xunta de Goberno, a que ven aquí a presentar nada e agora a pedirnos apoio ao Pleno. Sean coherentes. É que dicen nun Pleno unha cousa e noutro Pleno outra. Como na Xunta de Goberno e nas comisións informativas siguen tendo de maneira artificial pois maioría, eu creo que a deben de aplicar. Nada máis e moitas gracias, e se non se aceptan as emendas, se chega a un acordo con outra forza política, este diputado votará en contra. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o do Partido Popular. Aproveitando este segundo turno, en primer lugar, e moi brevemente, unhas palabras dedicadas ao voceiro representante do Bloque Nacionalista Galego. Mire, en primer lugar, vostedes non apoiaron o mismo tipo de residencias para todos. De feito, a residencia de Ribadeo é económicamente máis cara que o resto das residencias. Vaya por diante. Cunha peculiaridade que tiña a financiación doutra administración, só tiña que aportar o plan de sostenibilidade, e por razóns que aínda hoxe non cheguei a entender, o alcalde prefireu poñer en risco esos 500.000 euros e vostedes lévanos consignados nos orzamentos desta institución. Esta que lles fala, efectivamente, foi a Ribadeo. Non foi a facerlles unha foto, foi a desmentir a campaña que vostedes estaban dicindo, ahora que está o Partido Popular na Diputación, por culpa vosa, vai a cargarse a residencia de Ribadeo. E con claridade e contundencia funlle dicir ao señor alcalde, con maior respeto institucional, que o proxecto seguía adiante.
porque o proxecto está por encima das siglas e das persoas. Pero unha reflexión, mire, en 4 meses que tivemos no goberno, máis ou menos, tan mal non o debimos facer, porque o seu grupo político en 4 meses mandou unha nota crítica sobre a nosa xestión, casualmente sobre a compra do edificio da Cámara, daquela era un estudio e arrancábamos con esa iniciativa, posicionouse drásticamente en contra, que por certo agora está a favor, e foi o único que nos criticou en 4 anos. Non polo noso acerto, senón porque confío precisamente na vosa fiscalización, tan mal non o debimos de facer. En segundo lugar, e xa centrándome no voceiro do Partido Socialista, a mellor podía ser por outras razóns polas que estaban calados, pero creo que non, vostedes fan o seu traballo con responsabilidade. En segundo lugar, dirixíndome ao voceiro do Partido Socialista, eu dixenlle que estaba moi contenta de que hoxe volveran a traer novamente esta iniciativa aquí. Déixame moi preocupada, porque vostede non sabe nin o que pide, nin realmente que non pide. Vostede deu-me a entender que ese acordo do 2010 estaba en vigor. Pois ese acordo do 2010 di claramente encomendar a construción e xestión a Suplusa. Agora di que a Xunta lle dixo que non se podía escribir Suplusa. Mira, eu recoñezo que para ser político neste país, desgraciadamente, pode ser calquera. E non se exixen unhos mínimos, non? E a veces, ao escoitar estas cousas, hasta a verdade é que poñen a un colorado. O procedemento de inscrición no rexistro de entidades prestadoras de servizos sociais está arreglado. Está arreglado, ademais, por unha lei que aprobaron vostede, a Lei de Servizos Sociales do ano 2008. Que lle dice a vostede a Xunta? Suplusa pode ser entidade prestadora de servizos sociais, pero ten que modificar o seu obxecto social. A ninguén se nos escapa que Suplusa nace para un desenrolo urbanístico de solo industrial na provincia. Naquel momento, o presidente, insisto, para apartar o bloque, que pactou levar a Río Torto, depois Río Torto renunciou, blindar Ribadeo, que o bloque realmente só traballou para os seus concellos, algúns saleulle mal, por exemplo, eu por eso hoxe son alcaldesa, pois vostedes non inscribiron, valeulle o xogo, era Suplusa, o bloque apartábase, pero non inscribiron Suplusa no rexistro de entidades prestadoras de servizos sociais. E a normativa que ustedes aprobaron exixen unhos requisitos no obxecto social nas entidades que presten servizos sociais. É normal. Supoño que dentro da actividade económica non é o mesmo desenrolar unha actividade económica vinculada a unha materia tan sensible como os servizos sociais que vender peras. E iso está regulado por unha lei que aprobaron vostedes, que por razóns que descoñezo non quixeron inscribir Suplusa no rexistro. Poido entendelo. Pero que tampouco regularizaron a situación. E agora as residencias son de Suplusa. E vostede quere que se concerten as plazas ca Deputación. É que non saben nin o que piden. Por eso lle explico aquí, e aproveitarei o remate en darlle o comunicado que a propia Consellería fixo público a todos os medios de comunicación, non a min, dixo yo ao presidente, que non quixo ou non quixo entender, non sei. É certo que iban cunha actitude, non? Primeiro era a crítica que non me reciben. Acabouse ese discurso porque o reciben. Reciben e dicen, mire, primeiro ten que obter os permisos. Vostedes teñen todo manga por ombro. E vostede debería de sabelo que está no Consello, pero é que non lles preocupa arreglalo. Eu dixenlle que habíamos solicitado un Consello de Suplusa en abril e puxo a data para o 18 de julio. E digo en castellano para que non pensen que é xuño. E que interés teñen vostedes en poñer en marcha as residencias? A vostedes as residencias só lle preocupa no momento electoral para intentar respaldar os seus alcaldes. E cando acaban as eleccións, para vir aquí ao pleno e dicir ai, Dios mío, a Xunta non nos axuda, a Xunta castíganos, a Xunta fai sectarismo. Pero despois, a realidade, eu pregúntolle a vostede, con quen hai que concertar as plazas? Cantas nos pide? Pídenolas para Castroverde, que é a única que en principio podría sentarse a facer un análise porque é a única que ten os permisos. E dice o señor Veiga, é que vostedes platican sectarismos. E documentámonos, e digo, por que entón non se lle deu o permiso á residencia da Fonsagrada? E dicen, incumple en materia de evacuación, incumple en materia de colocación de extintores. Estamos falando de materias de seguridade importantísimas. Iso é sectarismo. Pero iso pone un técnico por rexistro de entrada. No, sectarismo é ir a meira, poñer o cartel e cando pasan as eleccións, olvidarnos da residencia.
Sectarismo ir a Guitiriz, dicir o alcalde bloquea a residencia, o alcalde bloquea a residencia. Levamos un ano cunha alcaldesa do Partido Socialista e agora resulta que, sorpresa, urbanísticamente non se pode facer ali a residencia, pero se o levábamos dicindo 5 anos. Iso é sectarismo, iso é política. O resto é cumplir a lei que ustedes aprobaron. Pero isto son realidades. Eu podo pasar informes, doulle datos, doulle a comunicación do conselleiro, non pola porta de atrás, dícelle, reafirma o compromiso da Xunta de concertar plazas coa provincia de Lugo. Eu ofrézcome, e o meu grupo tamén, acabo de ler, para poder axudar económicamente a explotación destas residencias. Referíase ás de Suplusa/Deputación. Nos ofrecémonos a traballar para que as residencias se poñan en marcha canto antes. Nos pedímoslle que traten os veciños da provincia sin discriminación, non en función de que se leven ben, mal ou peor co alcalde que os represente, que señan respetuosos institucionalmente con todos os concellos, que xestionen as empresas, neste caso Suplusa, mal que lle pese, é un ente mercantil, que todo o seu diñeiro é público, sí, pero é unha sociedade anónima, e para vendelo politicamente besteiro a marxe da Diputación, valeulle. Pois se lle valeu agora, unha de dous, ou as residencias son da Deputación ou as residencias son de Suplusa. E señan como seña, chámenos as veces que queiran, a nós ou á Xunta de Galicia, que estaremos ao seu lado para axudarlle, para non torpedear máis este macroproxecto que despois de dilapidar unha cantidade de diñeiro increíble, aínda non ten unha praza creada. Traballe, non convoque o Consello de Suplusa o 18 de julio. Cando o Partido Popular lle fai unha proposta para traballar, convoque o día seguinte. Estamos para iso. E vimos as veces que faigan falta. Incluso, como lle ofrecimos en moitas ocasións, para correxir os seus erros, para suplir a súa falta de traballo, renunciamos ás dietas que nos corresponden por asistir aos órganos colegiados. Pero traballen e non lle boten máis a culpa á Xunta. No termo das residencias non son creíbles. O conselleiro falou claro. As residencias tendrán plazas concertadas, pero vostedes primeiro teñen que ter os permisos e vostedes teñen que traballar. Van 6 anos con un montón de diñeiro gastado. E xa lle dixen que se tiña Castro Verde seguramente non foi por méritos vosos, seguramente foi por unha boa colaboración da corporación dese concello, non do seu alcalde. Traballen nesa dirección. Aquí ten un grupo que o único que quere axudarlle e a institución autonómica, como mínimo, ten no seu currículum 2.000 prazas concertadas na nosa provincia, 30 millóns de euros en prazas concertadas e as libranzas, que me parece un instrumento importantísimo para estas residencias, porque sabe vostede que ca plaza concertada en Castro Verde podrán ir usuarios de Mondoñedo. Ca libranza non, vamos aos veciños. Na provincia de Lugo, este último dato que creo que é moi importante, en libranzas a Xunta de Galicia invirteu máis de 10 millóns de euros na pasada. Leccións a Xunta de Galicia en materia de benestar poderá lle dar alguén, pero a Deputación de Lugo, créame, e dinlle datos que o averiguan, que o atestiguan, non lle pode dar. 3 minutos, vocero do NEA. Sí, brevemente para aclarar algunhas cousas das que se dixeron. Eu sigo dicindo que sí, foi a Ribadeo a sacarse unha foto, adorneo como queira, sinto que hoxe esteña molesta, non sei por qué, porque hasta o pleno transcurriu nun tono bastante amistoso, diferente ao de plenos anteriores. Pero, bueno, decía vostede que o Bloque só traballou para os seus concellos e seulles mal e por eso son alcaldesa. Non é unha regla de 3 proporcional simple e directa, porque en Trabada construíuse unha residencia tendo alcaldía o PP, sendo 15 alcalde, e perdeu as eleccións. O sea, non é unha regla de 3 proporcional simple e directa nunca, non ten que ver. Claro, é que ustedes están mentalizados así, hai que meter isto neste Concello para que ganen as eleccións. Ese é o seu criterio. Por eso asinou 21 convenios de Bravo para os seus concellos para deixalos amarradiños e tal, non? Pero eso vamos deixalo, que senón liámonos. E o de Ribadeo tampouco quero que isto se centre nun debate se Ribadeo ou Becerreá.
a min gustame Ribadeo e gustame Becerrea como a todos. E volvo a insistir, a proposta nosa era a que usted sabe, por eso lle digo que estaba mentindo. Nas reunións que tivemos, pois nos decíamos Becerrea, unha residencia, e na cantidade semellante ou igual aos demais concellos. Por lo tanto, non minta con eso. E outro dato xa para rematar, ao mellor dá impresión de que o Grupo Provincial Popular, cada vez que se fala de dirixirse á Xunta, cada vez que se sacan o tema das residencias, bueno, cortocircuítase aí. Eu non sei instar ao Grupo Provincial do Partido Popular a que insta a Xunta, vamos ter que facer unha reflexión, porque nada de nada. Eu creo que o mellor é que nos vayamos un día aí ao Multiusos e falar con Raquel Arias, entonces, ao mellor sacamos algo máis en limpio, non? Porque cos problemas que vostedes tenen, vaya por Deus, non? E xa remato, meteu a Cámara de Comercio tamén polo medio. Usted, con que non se fale das residencias, meteu a Cámara de Comercio polo medio, donde unha reunión a que asistín, a nosa postura do Brau, desde logo que non a modificamos, en esa reunión non se tomou ningún acordo concreto e despois, desde logo, que vai ter que volver a pleno. Ben, para rematar, un minuto, voceiro do... Moitas gracias, señor presidente. Señora Candia, eu creo que está vostede un pouquiño desorientada nesta sesión, Non lle estou faltando. Vostede está me dicindo que estou informado porque estou no Consello de Administración de Suplusa e vostede que debería ser perfectamente coñecedora de que non son membro do Consello de Administración de Suplusa. Cando se revise a acta, verase. Por eso, céntrese un pouco. Vostede está dicindo, con moita demagoxia, pero sin decir a verdade como Dios manda, que a Deputación de Lugo, as residencias son de Suplusa porque lle encomendou a Deputación a Suplusa a construcción e a xestión. A construcción e a xestión, non a propiedade. Non se confunda, señora Candia. Eu ao albañil encomendolle que me amañe a casa, pero non lle dou a casa, A casa é del, a casa é miña. A casa é miña. Amaña ou faga a nova. Esa é a cuestión. Vostede ten unha obsesión, que en breve se verá por qué, en que as residencias sean de Suplusa e que todo se xestione a través de Suplusa. Canto menos público sea, para vostede mellor. Pero eso non é así. Eso non é así. As residencias son da Deputación e a Deputación é unha entidade prestadora de servicios sociais. E déixese de excusas, e déixese de darlle voltas e revoltas, porque o que se vai a votar aquí sabe tamén vostede, como deputado non adscrito, que parece que sigue sin ler a proposta do Goberno provincial que fai referencia a todos os centros da terceira idade, os que están para abrir e os que non están para abrir. Pensei que non era tan grande a decadencia de aquel que non hai tanto tempo pedía a Xunta e agora só pide a Deputación porque a Xunta é abrigo amigo. Bueno, son cuestións que cada un ten que dirimir e cada un ten que explicar. Agora o que está claro é que vostedes veñen aquí a ofrecer colaboración para a apertura e para a prestación do servicio por parte da Deputación Provincial e cando eu remate de falar vamos a votar unhos a favor, agardo que todos, pero unhos vamos a votar a favor de pedirlle á Xunta que cofinancie e, polo tanto, poña a disposición dos lucenses máis prazas públicas na provincia de Lugo e outros, creo que, lamentablemente, despois de todo o discurso, o van a matar con un voto en contra. Ben, eu, por alusións que fixo a doña Elena Candia, a mí dame a sensación que na reunión que tuve co conselleiro eu non estaba ela. De verdade que eu quedei, non se parece nada o que nos dixo o señor conselleiro naquele evento co que usted acaba de dicir. Outra cousa é que mande despois un escrito, Pero personalmente podo lle dicir que non se parece nada. A mí dame a sensación de que usted estuvo nesa reunión e eu non estaba. Ao mellor non me enterei. Vaya por Dios, hai que chegamos a un momento tamén de intentar tergiversar as cousas que dá vergoña. A mí daría vergoña. Unha vez suficientemente debatido, pasamos á votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Queda desestimadamente.
Noveno punto. Moción do Grupo Provincial do BNG para instar aos gobernos da Xunta e do Estado a eliminar todos os resultados obtidos nas reválidas realizadas, así como a paralizar de forma inmediata a aplicación da LOMCE. 6 minutos o voceiro do BNG. Podemos empezar. Vamos ver, eu creo que este xa é ainda que non era deputado nesta legislatura, imagino que este tema da última reforma educativa, da LOMCE, xa veu máis ocasións a esta Cámara e se tomaron resolucións noutros momentos, non? De todas formas, eu creo que houve acontecementos últimamente que merecen que, cando menos, na Corporación Provincial, nesta administración, neste pleno, se fale deste asunto e se tomen as decisións que señan máis acaídas. A execución, creo que é unha palabra bastante boa, desa parte da LOMCE que facía referencia ás reválidas foi de xeito, continuado nas últimas semanas e as súas consecuencias creo que foron moi relevantes, sobre todo cando falamos do noso país. É certo que a LOMCE xa desde un principio conseguiu unificar dun xeito sin precedentes a toda a comunidade educativa sin excepción, tanto o alumnado de todos os niveis, como o profesorado de todos os niveis, como todas as asociacións de pais e nais, como todos os sindicatos de todo o espectro ideolóxico, como todos os partidos políticos, agás o Partido Popular, se unificaron nun clamor en contra desa reforma polo que significaba e as consecuencias que iba a traer no futuro. Como acostumbra a ser habitual, ou como acostumou a pasar na última legislatura, o Partido Popular desoíu completamente este clamor de toda a comunidade educativa, de toda a sociedade en xeral, e seguiu adiante ca súa reforma aproveitándose da súa, xa neste momento ficticia, maioría absoluta no Estado español. Chegou este momento, chegou o mes de maio e chegou a hora de facer as reválidas, neste caso, nos niveis de terceiro e sexto de primaria. Aquí, no noso país, a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público lanzou unha campaña moi acertada, dende o noso punto de vista, chamando aos pais e ás nais a que non levaran os seus nenos e as súas nenas ao colexio neses días como única forma de evitar que pasaran por ese proceso, lamentable proceso de reválidas ás que intentaban impoñerlle desde a lei educativa aprobada no Ministerio. O éxito foi total e absoluto. Moito máis, moito por enriba da mitade das familias que levan os seus fillos, que levan as súas fillas a centros públicos, non levaron ao colexio eses días o alumnado. Cuestión que, de un xeito moi determinante, desvirtúa completamente calquer resultado que se queira obter ou que se queira sacar deses procesos de reválidas. Eu creo que neste foro é un foro axeitado para deixar constancia daqueles aspectos completamente negativos que teñen as reválidas para o sistema educativo. Por unha banda, as reválidas son requisitos ou preséntanse ou contémplase na lei que sexan requisitos imprescindibles para que o alumnado saque a titulación correspondente. Isto non se trata máis que de poñer maiores trabas a que o alumnado se titule, que o alumnado poida continuar os estudios e afonda na intención de excluir a este alumnado o máis desfavorecido, o que ten máis problemas para chegar a obter unha educación de calidad, para excluílo, como dicía, do sistema educativo. Por outra banda, é unha auténtica aberración desde calquer punto de vista pedagóxico someter ao alumnado a esta presión completamente innecesaria. En moitos casos incluso se podía considerar como unha auténtica tortura, mediante probas totalmente uniformadoras que non teñen en conta para nada as circunstancias persoales e socioeconómicas do alumnado, cuestión que é imprescindible para que cada avaliación que se queira considerar un poquinho seria.
Limítase, por outro lado, a avaliar estas reválidas única e exclusivamente os ámbitos lingüístico, matemático e científico-técnico, olvidándose de outras disciplinas totalmente fundamentais e moi importantes para a formación dos nosos mozos e mozas que pasan completamente desapercibidas nestas probas, insisto, uniformadoras que impón o Goberno do Estado. Representa unha recentralización do sistema educativo. Eu creo que a calquer persoa con un pouco de sentido común ten que parecerlle unha auténtica barbaridade que se lle poña unha proba da que vai depender no futuro a súa titulación idéntica a un pequeno, por poñer un exemplo, de Córdoba, a unha pequena da Cibeles en Madrid ou a un neno, pois, por poñer tamén o exemplo de Navia de Suarna. É unha auténtica barbaridade desde o punto de vista educativo, pedagóxico ou psicolóxico. É imposible uniformar situacións distintas tratarlas de forma igualitaria. Estas reválidas subestiman e desconfían completamente do traballo do profesorado, que estará sometido e totalmente condicionado a orientar esa labor de docencia que ten única e exclusivamente que os seus alumnos superen a reválida e non a que se formen tanto académicamente como personalmente, que ten que ser a validación de todos e todas as docentes. Responden a unha pretensión de conformar rankings de centros, facer centros buenos e centros malos, centros famosos e centros menos famosos, que poidan seleccionar deste xeito o alumnado. E, por último, desprezan a avaliación continua e a opinión do equipo docente. Eu creo que ninguén pode defender de forma un pouquiño coherente que haxa algunha forma de avaliar o alumnado, de decidir que alumnado debe obter a titulación ou non, que o equipo docente que o ve todos os días, que traballa todos os días co el, e as xuntas de avaliación correspondentes que ao final toman esa solución. Debido a todo isto, e debido, sobre todo, como decía antes, que este proceso de reválidas foi rexeitado de xeito completamente maioritario por todos os pais e nais do ensino público galego, nós, do Grupo do BNG na Diputación, traemos ao Pleno a aprobación para instar ao Goberno do Estado e da Xunta de Galicia que eliminen todos os resultados obtidos nas reválidas realizadas neste ano, así como que procedan a urxente paralización da LOMCE nun primeiro paso para logo chegar á súa derogación total. Insisto, unhos datos que son obtidos con moito menos da mitade do alumnado non poden ser para nada utilizados para nada que seña coherente nin analizado dun xeito correcto. O mellor é eliminalos e, posteriormente, eliminalos, paralizar a LOMCE para derrogala posteriormente, que cousa que, ademais, creo que antes ou despois vai pasar se o equilibrio político no Estado español se mantén como parece ser que vai ser. 6 minutos, voceira do Partido Popular. Sí, bons días. Bueno, no ano 13, no ano 12-13, cando o Partido Popular chegou ao goberno da Nación, ao goberno do Estado, absolutamente todos os indicadores da educación en España postos de releve por as institucións que a isto se dedican e que esa representación teñen, indicaban claramente que a educación en España estaba nun dos límites máis baixos de toda a Unión Europea. Tasas de abandono máis altas que no resto dos estados de Europa, tasas de fracaso escolar a uns niveles descoñecidos en outros lugares da propia Unión Europea, itinerarios educativos diáfanos que non marcaban as preferencias laborais que a propia sociedade demanda neste momento, carencias materiais e carencias de todo tipo. Un nivel do alumnado español dos máis baixos en materias troncais e en materias importantes. En total, un sistema que claramente se declaraba como que non estaba funcionando. Que fixo o Partido Popular? Pois o Partido Popular fixo o que levaba no seu programa, que, por certo, cando se alude a soidade do Partido Popular, do goberno do Partido Popular e do goberno do señor Rajoy por parte do BNG, resulta un pouco curioso. Claro, é unha soidade dun apoio de 10 millóns de españois. Esa é a soidade. Que se propón? Pois propónse unha lei orgánica de mellora da calidade escolar, que se tramita no Parlamento Estatal e que pretende, e esa foi a intención defendida naquel momento por o ministro e por o Goberno de España, incorporar todas as achegas
que se poidan sobre unha situación que é absolutamente obxectivable, que é as carencias que ten o sistema educativo en España. Fronte a iso que se atopa? Pois atópase un congreso fragmentado cunha idea clara de aproveitar unha vez máis por parte da esquerda ideolóxica deste país a educación como unha forma de confrontación. Unha forma de confrontación, sempre xa teño aludido en algunha outra vez a mantra da educación pública, a defendemos nós, os demais non a defenden, estas cuestións. Entón, pois iso que se atopa, atópase con un panorama absolutamente desolador. Que se fai? Apróbase unha lei de mellora da calidade escolar que aposta por unha serie de cuestións que deberían estar en principio todos de acordo, ou deberíamos estar todos de acordo. Apóstase por unha maior autonomía dos centros, apóstase por buscar os itinerarios xa desde unha edade formativa incipente que vayan axustadas a que a sociedade, os postos de traballo que a sociedade oferta, que vayan hacia o futuro para que os nenos que se están formando podan ter un futuro, podan incorporarse a un futuro mercado laboral, máis nun país como España, cos índices de desempreo que seguimos tendo e que naquel momento ainda tiñamos moito máis. Apóstase por o inglés como terceira lingua nas partes do Estado no que existe unha lingua propia como en Galicia e apóstase por implementar nas aulas materiais con tecnoloxía de ordenadores e demais aparatos que podan, digamos, ir dotando as aulas dos mecanismos que o futuro nos está marcando na sociedade. Pois ben, iso é o que é a LOMCE, iso é o que é a LOMCE, iso é o que a LOMCE que a esquerda unha vez máis pois intenta demonizar, como o Partido Popular acaba coa educación pública, esas pequenas cousas que despois nin se dan explicado, siquera, nin se dan explicado. Estábamos no peor posto na educación en toda Europa e os indicios 2 anos despois é que estamos mellorando. Estamos mellorando. Rebaixouse xa a taxa de forma modesta, porque ao fin e ao cabo é pouco tempo que leva en aplicación, rebaixouse a taxa de abandono escolar. Melloráronse ratios en canto aos estudios internacionais, como os de PISA, sobre o nivel do alumnado. En todo caso, tentouse por quen lexítimamente tiña esa competencia de mellorar un problema obxectivo e que aí estaba. Agora, curiosamente, o BNG presenta aquí unha moción que non deixa de ser, con todos os respetos, certamente alucinante e ridícula. Falando de educación, o que se lle pretende implantar aos rapaces e ás rapazas deste país é que se pode incumplir a lei. A cultura democrática que ten o BNG é que, se se quere, como non estamos de acordo con unha lei, podemos non levala a cabo. Iso é o que se pretende. Claro, é entendible, xa que o BNG non ten, pois, prácticamente nada que decir no Parlamento español, e non, lóxicamente, nin nas leyes que ali se tramitan, e non porque o impida o PP, que non é o caso, lóxicamente, senón porque os galegos non lle dan, non lle otorgan esa responsabilidade. Por lo tanto, traes aquí unha moción simple e llanamente para que se incumpla a lei. Para que se incumpla a lei. Fálase dunha forma absolutamente arbitraria de reválidas, buscándolle unha connotación peyorativa, cando o que se fai, e o que marca a lei, é uns plans específicos nos cales se fan unhas probas para saber, precisamente, por parte da Administración e da comunidade educativa, onde están os fallos dos nosos alumnos, onde se pode mellorar, simplemente con esa función orientadora, sin ningún outro tipo de carácter máis que detectar os problemas dos nosos nenos, dos nosos rapaces, dos nosos alumnos, e mellorar e adaptar e implementar as medidas que fagan falta para iso. Está rematando o tempo. Minutos, Manuel Martínez. Gracias, señor presidente. Eu, basicamente, vexo cal é o traballo do BNG. Oportunismo político, unha vez máis. Houve uns exámenes fai 4 días, houve pais que decidiron libremente
que os seus fillos se presentaran ás probas e outros non, e estes señores, como houve un porcentaxe bastante elevado, e eu estou incluso de acordo con eles, pois aproveitan para traer unha moción sin preocuparse de outra cousa máis. Eu, obviamente, teño dúas cousas que me afectan nesta lei. Unha, que son maestro, e outra, que son cargo público, e eu non estou de acordo con esta lei, nin como maestro, nin como cargo público, obviamente, porque creo que as leyes de educación deben de facerse por consenso, ou con unha maioría moi amplia. Neste caso non se fixo así, foi unha imposición, eu creo que tardía, pero tamén é certo que eu, tanto como cargo público como maestro, pois cumplo a lei. É bona cumplir. E esa lei está aprobada polo Parlamento Español, ten maioría, e agora estamos nun proceso electoral onde a totalidade das forzas políticas piden a retirada desta lei. Pois creo que é o momento de deixar que pase a campaña electoral e que esas forzas políticas, se todo vai como parece indicar as encuestas, o Partido Popular vai desta lei que non me gusta, pois non vai ter maioría e vai poder cumplir, se por unha vez ese problema que nos botan os políticos de non cumplir as leyes, nin o que prometemos, nin o que facemos, pois van ter esas forzas políticas necesariamente chegar e dicir que esta lei non lles gusta e derogala. E iso creo que é un momento. Se así non se fixera por parte de algún grupo político que o leva no seu programa e que o promete, pois igual é un momento de traer a derogación desta lei. Pero eu creo que agora, con 2 meses aquí, e aproveitando o rebufo de unhas normas que, repito, os pais libremente, os que non quixeron mandar aos seus pequenos, non os mandaron, non tuveron obstáculo de ningún tipo, e os que quixeron mandalos, obviamente, no uso da súa libertad tamén o fixeron, eu creo que non ten sentido esta moción agora e eu vou votar en contra. Nada máis e moitas gracias. Segundo, 3 minutos o voceiro do BNG, do PSOE, perdón. 6 minutos o voceiro do PSOE. Moitas gracias, señor presidente. Non pasa nada porque vamos a apoiar esta iniciativa porque mantén a coherencia do que ten manifestado en distintos foros, en distintas cámaras ao longo deste tempo dende a aprobación da LOMCE, o Partido Socialista en todos os ámbitos. Aquí non se pretende nada máis, ou é o que eu entendo a lectura desta iniciativa do Bloque Nacionalista Galego, que instar o Goberno do Estado e o da Xunta de Galicia que eliminen todos os resultados obtidos nas reválidas realizadas neste ano. Disculpen. Así como que se proceda á urxente paralización da LOMCE nun primeiro paso para logo chegar á súa derogación total. Entendo que isto é o que debemos apoiar e pedir aqueles que estamos en contra desta lei que quedou perfectamente sinalada, que quedou perfectamente identificada como un fracaso total despois da ausencia, da gran abstención que houve na participación das probas de reválida de sexto de primaria e que supón tamén unha desautorización sen paliativos ao Goberno. Por iso, apoiamos isto e por iso, dende sempre, os socialistas, e así o temos feito en outros ámbitos, reclamamos a inmediata paralización do calendario de implantación da LOMCE en Galicia, nun escenario no que, ademais, se aprobou no Congreso iniciar os trámites para paralizala, nun escenario no que, salvo sorpresas que non se albiscan así de inmediato, nin con moita fortaleza, o partido político que impulsou esta lei non vai a ter a maioría suficiente para gobernar en solitario despois das eleccións do 26 de xuño, onde existe un compromiso que está asinado dende hai anos do resto de forzas políticas no que asumen que no momento en que sexa posible, no momento en que cambie o Goberno do Estado, derogarán esta lei. Entón non ten sentido aplicar unha lei, unha norma que está claramente abocada ao fracaso. Esa é a súa desaparición. Esa é a postura do Partido Socialista, unha postura que ven sostida en que isto non é nin máis nin menos que
a materialización de un ataque ao sistema público de educación, un ataque á ensinanza pública, un paso máis nesa obsesión do Partido Popular da dereita española de deteriorar o público favorecendo a iniciativa privada, porque non é só a reválida. O que se fai en materia educativa é recortar becas, poñer máis trabas para poder facer continuar cos estudos os mozos, tratar de facer competir os centros, creando esa especie de ranking no que unhos serán millores que outros, co dereito de elección de centro vinculado aos criterios de admisión, e o único que se pretende é realmente ir convertindo a educación nun instrumento de acceso a determinadas élites, a determinados grupos que deixen de lado aqueles que ao mellor non teñen unha excelencia en coñecementos matemáticos, pero si teñen outras habilidades ou si que teñen outras capacidades que poden desenvolver no eido artístico, no eido cultural, no eido sensorial, en moitos outros eidos, e que a LOMCE non prevé valorar nin avaliar en ningún momento. Por eso entendemos, e así vai no noso programa, eu creo que sí que o vamos a cumplir cando gobernemos, a paralización do calendario de implantación da LOMCE para posteriormente poder derogala e buscar, si, unha proposta de regulación en materia educativa que xere consenso, que xere dinámica e, polo tanto, xenere compromiso de todos os intervintes, dos ensinantes, dos que aprenden, dos que van ao colexio, dos que regulan, dos que financian, dos que gobernan e de aqueles que, en definitiva, traballan polo desenvolvemento dos nosos mozos que son o noso futuro. 3 minutos o... Ben, eu sempre que defendo aquí... Perdón. Sempre que defendo aquí calquer tipo de moción, non sei porque sempre se me achaca de oportunismo. Eu creo que os temas terán que vir cando a sociedade fala deles. Estamos nun momento que a sociedade está falando deste tema porque actuou contra, neste caso, contra o sistema de reválidas, ainda que non lles gusta a palabra, non levando os seus nenos e nenas aos colexios. É o momento. E aparte deso, os pais e nais, dentro da súa liberdade individual, só faltaría, non? Actuou desa maneira, en parte, gracias ao traballo de mobilización que fixeron, por exemplo, a Plataforma Galega en Defensa do Ensino Público, a cal pertenece o BNG, e na cal levamos traballando contra a implantación da LOMCE desde que esta se promulgou. Co cal eu non sei cal é o problema en que o Bloque Nacionalista Galego, dentro da súa liberdade política, traiga a debate esta moción aquí. Non sei cal é o problema. Se chamades oportunista, pois pode serlo, non importa en absoluto, porque insisto que é o momento de falar deso e non cando non está ese tema activo na sociedade, por así decirlo. Outra cosa tamén quería comentar así de xeito moi breve é o incumplemento da lei. E non se pretenden entonces denunciar ou sancionar os pais e nais que non levaron os nenos, porque máis que falar do incumplemento da lei, que van mandar ao señor subdelegado do goberno, como fan noutras ocasións, a que multe ou sancione ou enxuíce os pais e nais que dentro da súa liberdade decidiron non levar os seus fillos aos colexios. E que, polas súas palabras, é o que parece que van facer. E aparte diso, inda que realmente fora un incumplemento da lei, este mundo moveuse a traveso da historia cando a sociedade pasou a incumprir a lei. Se non houbera movementos que decidiran un día que non se podía traballar 16 horas diarias, que non se podía traballar sin ter un mes de vacacións, que non se podía estar sin que as mulleres puderan votar, se non moveran un pé en contra da lei que había nese momento para cambiala, a sociedade non avanzaría, estaríamos estancados na Idade Media nun réxime feudal, con sorte. As leyes hai que intentar cambiarlas desde os organismos, dende os entes creados democráticamente para tratalas. Pero a sociedade non ten por que acatar de xeito obediente e sumiso todo o que saden deses sitios. E ten capacidade de mobilizarse para cambiar a lei na línea que a sociedade manda no seu momento. Insisto, se non se traballara desa forma, estaríamos en plena época feudal e non avanzaríamos ni un milímetro. A sociedade é soberana para facelo cando considera oportuna de forma mayoritaria así o queiran, que é o caso, ademais, deste momento.
Dice que estamos mellorando, é curioso, non? Que diga que xa melloraron os datos, que ainda está falando do comenzo de implantación da lei. Debe ser que o solo anuncio de que vai existir esa famosa LONCE xa melloran os resultados. Eu creo que, ao final, co tradicional, veces o subconsciente non sabe moi ben o que está a dicir. Dicía usted, señor García, que atoparon unha situación penosa, entón que hicieron actuar para mellorar os resultados. Claro, actuaron eliminando o profesorado a mansalva, actuaron aumentando a ratio de alumnos nas aulas, actuaron reducindo recursos educativos nos centros por todos os lados. E iso non o invento eu, é un dato obxectivo que está publicado nos diarios oficiales correspondentes. Menos profesorado, máis alumno por clase e menos recursos para os centros educativos. Dice que a LONCE dixo dúas cousas. Autonomía pos centros e ordenadores pos nenos, os que os teñen. Autonomía pos centros é que a propia administración prácticamente seja quen decida quen é o director, que é a autonomía que poden ter os centros. Tal como está esta comisión que crearon para dicir quen dirixe ou non un centro, prácticamente quen diga a administración vai ser o director ou directora. E os ordenadores que se lle dan aos nenos e as nenas, en algúns casos, eu desafío a vostede que se meta nunha clase con eles, verá o que ben lle vai, co ben que funcionan os ordenadores e o ben que funciona o sistema. Díanlle as voltas que queiran. Someter a un pequeno de terceiro de primaria ou de sexto de primaria a unha proba dese tipo é torturalo. Nós todos, a maioría que estamos aquí, temos fillos e fillas que pasaron por probas de selectivo e sabemos o que pasan con 18 anos. Todos, ou moitos, por menos, pasamos por proceso de oposicións cunha idade xa bastante avanzada e sabemos o que se pasa neste tipo de casos. Que someter a un pequeno desas edades a iso é unha barbaridade. Digan ustedes o que queiran. É retroceder 45 anos atrás no que é o sistema educativo. Aquí non se pretende, como diría eu, xa non pretendo ou non pretendemos que o Partido Popular derroga a lei, para nada. Estamos falando que ante a situación política existente no Estado, que paralicen a súa aplicación e logo despois das eleccións, xa non vai facer falta que o faga o Partido Popular, espero, xa se procederá á súa derogación. E logo, a parte diso, no tema do que é os datos das reválidas, é que é de sentido común. Como van ser efectivos, inda que fora, como vostede dice, que sabe que na práctica vai ser agora para dulcificalo, pero no futuro non estaba pensado así, para coñecer o estado da educación nos centros, como se van ter en conta uns resultados onde prácticamente 3/4 partes dos pais e nais non mandaron os nenos aos centros? Onde hai centros onde non houve ningún neno, e moitos, non houve ningún neno que se presentara ás probas. Pretenden con eso ter en conta eses resultados para avaliar o sistema educativo? Bueno, en fin. Vai rematando. 3 minutos o... Bueno. 3 minutos o vocero do Partido Popular. Bueno, oíndo a intervención do señor Ferreiro entendemos moitas cousas. Entendemos como o BNG está prácticamente en extinción. Realmente non lles importa, porque a vostedes non lles importa colaborar nos órganos representativos, non lles importa defender as súas ideas dentro das reglas da democracia, non lles importa incumplir as leyes, non lles importa absolutamente nada. E así están, señor Ferreiro, así están. Mire, pese ao que vostede diga, a educación en este Estado era das peores e aínda está en niveles moi baixos da Unión Europea. E estoulle dicindo que non o dice o PP, o dice absolutamente todos os organismos internacionales que hai. O Partido Popular o que fixo foi intentar, xa que había unha legislación que non funcionaba, intentar mellorala. E a educación non se mellora solo con leyes, mellórase con medios, mellórase con aportacións, mellórase con achegas. O único que non se mellora a educación é co seu discurso. Co seu discurso de que poda vir aquí a unha institución democrática do Estado a defender que as leyes non hai por que cumplilas se non gustan. Eso só se pode decir desde a absoluta falta de criterio mínimo e na absoluto respeto á democracia. Solo aí se pode defender. É absolutamente indefendible que facer probas a rapaces para coñecer onde están os problemas da educación ou onde se pode mellorar ou onde están as eivas que ten o sistema educativo se considera unha tortura.
se considera unha tortura, simplemente ese tono, esas palabras que vostede dice, xa identifican claramente o valor que para ustedes teñen a democracia e a educación, para utilizalas, manosealas ideolóxicamente, para non respetar absolutamente nada que non coincida coas súas ideas, por moi minoritarias que sean. Ustedes non poden defender a lei en Madrid porque os galegos non os mandan a defender os intereses dos galegos. Simplemente por eso. Pero dalles igual, porque xa acaba de decir que está plenamente xustificado neste país non cumprir as leyes. As que non me gustan, pois as cambio ou as incumplo. E fai loanza incluso, dos pais que non levan os seus nenos a facer os exames cando toca. Fai loanza da falta da cultura na educación do esforzo mínimo. Unha cultura en franca perda, porque, claro, facer exámenes agora son torturas para os nenos. Non ve que con esa idealización da educación non aportan nada á convivencia. Un grupo absolutamente minoritario. Como vostede que veña a decir que pode presentar unha moción instando a que non se cumpla a lei. Pero quen fan as leyes nun Estado democrático? Os representantes das maiorías. Lóxicamente, nadie pon un goberno por decreto, ni unha lei por decreto. Habrá que confiar na democracia nos representantes e, lóxicamente, o povo os 4 anos refrenda. Si acertaron, si non acertaron. Miren, neste país só houbo leyes socialistas en materia de educación. Só estiveron en vigor leyes socialistas, o cual nos levou o último peldaño de Europa en educación. O cual significa que legítimamente o Partido Popular, que ademais o levaba no seu programa, pode tentar unha lei para mellorar esas ratios. Pero xa o colmo, porque eu podo entender que non se este de acordo, non hai por que estar de acordo cas leyes, pero sí que hai que cumplilas. O que non se pode chegar aí, sentarse aí un representante da estructura do Estado a decir que insta a que non se cumpla a lei porque non me gusta. Esta é a calidade de emoción que vostedes aportan. E despois vou a decir outra cousa. Os representantes non son por sorteo. Os representantes que defenden as leyes nas institucións democráticas non son por sorteo. Son directamente proporcionales á representación que lle otorgan aos ciudadanos. Por eso, o BNG, que nin ten representantes no Estado, nin se agarda que os vai a ter no futuro, non me extraña que xa este noutra liña. Nós estamos dentro dunha plataforma porque non teñen apoio de pais, de comunidade, nin de cidadáns libres que compren e venden esas ideas. E dígolle xa para rematar que a educación debería ser algo que unira, que se buscaran pactos de Estado e que se buscaran solucións entre todos. E non cunha minoría que representa a 2 de cada 20, veña a decir e veña a instar que as leyes que non me gustan non as cumplo. E pídolle aos pais e aos alumnos, a nenos de 13 anos, que non vayan facer os exámenes que marca a lei. Esa é a educación que vostedes teñen. Esa é a educación que vostedes promolen. Ou o que nos decimos ou nada. Pois non, señor Ferreiro. É lamentable que se traiga aquí unha moción instando a que na educación, precisamente, non se cumplan as leyes. Peleen por ter máis representación, defendan os seus criterios e intenten cambiar democráticamente as leyes, pero nunca insten en organismos representativos que os representantes do povo non podan implantar, defender e aprobar as leyes que correspondan. 3 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Ahora entendo Albert Camus cando decía que amo demasiado mi país para ser nacionalista. Porque despois do mitin que nos deu o señor Ferreiro, perdóneme, con todo o cariño e políticamente falando, da cantidad de tonterías que dixo, a verdade é que destetau. Porque, mire, xa incluso hasta apoiar o intrusismo, mandar ao señor García dar clase, o señor García poderá defender nos tribunales, pero para dar clase necesita, como decía unha persona conocida miña, un títalo, e de momento non o ten. Cando teña o títalo, que vaya a dar clase. Entre outras cousas que non vou reproducir aquí. Pero, mire, é que usted o que pide é instar ao Goberno do Estado e a Xunta de Galicia a que eliminen todos os resultados obtidos nas reválidas realizadas neste ano. Xa lle dixen antes que, polo menos no colegio que estou e cos compañeiros que eu coñezo, todos os pais que non quixeron levar os pequenos a facer as probas non os levaron. Si, como dice usted, non sei se realmente informado ou non,
de que van a sancionalos ou tal, aí vai ter o meu apoio para opoñerse a eso. Eu creo que non hai nada deso, como moitas das cousas ou dos argumentos que utilizou aquí. Entonces, quen é usted para pedir que se anulen uns resultados aos alumnos que os pais libremente levaron e presentaron esas probas? Que, por certo, hubo moita contestación, pero a maioría levounos. E donde a comunidade escolar, o sea, os profesores, os que non quixeron estar nin participar nesas probas, non estuveron. Eu non sei que representación se arroga usted aquí para chegar a estas conclusións. E remato, se non estou de acordo da lei, que non me gusta nin como se fixo, nin as formas, nin o que contén, desde logo tampouco estou de acordo co que usted argumentou aquí. Desde logo, moito máis. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, vocero do PSOE. Moitas gracias. A verdade é que me sorprendeu unha parte que non é un matiz, é simplemente discurso, que non agocha nada detrás do Partido Popular, non, que di que cambiar o sistema educativo, que mellorar o sistema educativo non é só a través das leixes, da modificación das leixes, que parece ser que tampouco estaba tan mal a legislación anterior, porque se precisamente no ano que empeza a implantación da LOMCE os ratios e os rankings empezan a mellorar, que quizás sexan derivados do recorrido que ven tendo a legislación anterior. Digo eu que algo antes de encender o coche non se pode saber se anda ben ou non. Non pode dicir, oi, agora chego a Santiago nunha hora cando empezas a autovía. Terás que dicilo desde que hai. Eu creo que iso é unha cuestión que hai que estudiar ou polo menos valorar por parte de todos. Se ahora están mellorando os ratios se son xa consecuencia da LOMCE que se acaba de implantar ou se son consecuencia da regulación existente con anterioridade. Pero di vostede que non é só cuestión de legislación, que é cuestión tamén de recursos. Supoño que será, ou a miña lógica dime que é de incrementar os recursos, de mellorar a eficiencia dos recursos. E vostedes de momento o que fixeron foi nos anos de Feijóo 400 euros menos para a educación, nestes últimos anos 50.000 mestres, 50.000 docentes fora das aulas de España. Se eso é impulsar a educación pública, se eso é contribuir, ademais coa legislación, cos recursos a mellorar o sistema educativo, veña outro e o vexa, porque eu, a miña humilde cabeza, non me dá para entendelo. Moitas gracias. Un minuto, vocero de Nega. Bueno, eu non co fixen e non vou empezar a facer agora. Eu, verdad que estou un pouco cansado, non? Cando non hai argumentos, sempre se acuda, non? As acusacións ou descalificacións persoais. Eu nunca o fixen e non vou facer. Xa dixen máis veces que as cuestións persoais deixo na miña casa cando saio e aquí veño a facer única e exclusivamente política, non? Eu creo que teño toda a legitimidade do mundo para vir aquí presentar unha moción e pedir o que queira. Podo estar non de acordo con ela, podo votar a favor ou en contra, pero eu estou aquí de forma completamente legítima. Eu, en este caso, o meu compañeiro, o grupo do BNG na Diputación de Lugo. E podemos pedir o que iramos a ben facer. Podes estar de acordo ou non. Podes rebatir ou non. Ahora, eu creo que temos toda a legitimidade e así o faremos e o seguiremos facendo mentres que esteamos aquí, non? E, por certo, a maioría, de forma aplastante, e se quero o señor diputado pase os datos exactos, non levou os seus nenos eses días a clase para que foran sometidos ás reválidas. A maioría, pero non sobre 2 tercios, así en números redondos, non? Pero podo darlle os datos hasta exactos, non? Dos que foron e dos que non foron. A ver, eu tamén estou un pouco cansado que sempre se faga referencia aquí a se o BNG desaparece, non desaparece, saca mellores resultados ou peores. Eu xo dixe unha vez. Os que estamos en política para intentar mellorar ou cambiar para mellor o país, consideramos que a nosa organización é un simple instrumento para iso. E se mañá a sociedade, de forma democrática, decide que ese instrumento non é válido e decide que seña outro que faga ese traballo, a min, sinceramente, traime
sin cuidado. Irei para a miña casa ou cambiarei de opción ou que sexa e seguirei a traballar como eu creo oportuno. Que se chame BNG ou que se chame de outra forma, eu creo que seña como seña, o Partido Popular vai ser igual de malo no sentido que vamos combatir as súas políticas esteñemos donde esteñemos ou chamémonos como nos chamemos. Eu sigo pensando que vai seguir existindo o BNG durante moitos anos e vai seguir a traballar polo ben do país. Eu, en todo caso, que non podo entender é que o señor García siga pensando que se arregla a educación a base de recortar profesorado e aumentar os alumnos por clase. Poño os dos casos máis espectaculares, que vemos todos e que está publicado, como dixen antes, nos diarios oficiales. É que está publicado o aumento de ratio e a disminución de profesorado. Se queren facer probas, para iso están as probas PISA ou todo ese tipo de historias. Non fai falta someter os alumnos a 3 días de exámenes continuados para iso. E xa remato, a ver, eu si fago loanza dos pais e nais que se atreveron a non levar os fillos ao colexio. Eu non estuve no caso porque non teño fillos desa idade, senón tampouco os levaría. E se quería sancionarme, ou abrirme un expediente, fágano se queren. Eu non levaría, e si me parece un acto de valentía posicionarse maioritariamente, que aí está a clave, maioritariamente contra unha lei que consideran que é injusta porque é, e van seguir tendo a sociedade en contra, seguro, inda que pudieran ter a posibilidade de acabar de executar a lei, tampouco van a poder. Remataches. Bueno, unha vez debatida, pasamos a votación. Votos a favor da moción. Abstencións. Votos en contra. Non se aproba a moción. Punto número 10. Moción do Grupo Provincial Popular relativa á creación dun ente provincial de turismo. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Gracias, señor presidente. Primeiro de nada, vamos a falar dunha emenda que nos acaba de presentar o Partido Socialista de sustitución da moción do Partido Popular. Decirlle que non lla aceptamos, non por nada, senón porque entendemos que non leu a nosa moción. Usted nos ven a falar, efectivamente, da Lei 27 de 2013 e da prohibición de crear entidades instrumentais de segundo nivel. Nos, para nada, estamos aquí de falar de montar consorcios ou patronatos ou outras. Simplemente falamos de crear unha comisión que estudie que é o que usted nos ven a propoñer. Por lo tanto, entendemos que o que usted nos pide xa está no corpo da moción e, por lo tanto, pasamos a darlle lectura. A provincia de Lugo é un lugar fantástico que vale a pena recorrer. Dun extremo a outro, dado a enorme beleza da súa paisaxe, patrimonio cultural e as súas grandes extensións de praias, todos eles atractivos turísticos nada desdeñables. A Mariña, coa praia das Catedrais como seu emblema, a muralla de Lugo, os Ancares, o Castro de Vilalonga e a Ribeira Sacra ou a Serra do Courel fan da nosa provincia sexa única e un gran reclamo turístico, pero é necesario potenciala dunha maneira conxunta. Neste senso, despois de varias xuntanzas con representantes do sector turístico da nosa provincia, dende o Grupo Provincial Popular consideramos necesario a creación dun organismo provincial de turismo que ampare a todos os entes vinculados co sector na provincia. E deste xeito se podan coordinar tamén as liñas de traballo coas distintas administracións públicas. Trataríase dun ente encargado, por exemplo, de marcar as liñas de promoción turística, de administrar os recursos turísticos de toda a provincia e mesmo de pedir as subvencións relacionadas con este sector. Esta iniciativa ten unha clara finalidade que é a de darlle un pulo ao sector turístico e traballar a prol da promoción turística integral da provincia. Por todo o anterior, o Grupo Provincial Popular eleva ao Pleno da Diputación Provincial de Lugo a presente moción relativa á creación dun ente provincial de turismo e proponse a aprobación do seguinte acordo: que a Diputación Provincial de Lugo cree un ente provincial de turismo que ampare a todos os entes vinculados co sector da provincia para acadar deste xeito unha promoción turística integral na provincia de Lugo.
Ben pode ser este ente que nós estamos a falar, a creación dunha Comisión Provincial de Turismo onde podan ter cabida as distintas sensibilidades ou, como ustedes piden, de acordo co artículo 76 do propio Reglamento da Diputación, constituir o Consello Sectorial de Turismo. Pena que, despois de 8 anos de goberno, non o tuveran convocada hasta o día de hoxe, pero se este é o momento, benvido sea. Mire, falar da provincia de Lugo turísticamente é falar, indudablemente, dunha das provincias de España, e digo ben, de España, con maior potencial turístico, pero maior potencial turístico por desenvolver. Contamos con 4 dos xeodestinos no que a Lei de Turismo de Galicia divide, dos 14 que divide a Galicia. Contamos coa Mariña Lucense, con Terra de Lugo e Terra Chá, cos Ancares, Caurel e ca fermosa Ribeira Sacra. Contamos con 6 declaracións da UNESCO como Patrimonio da Humanidade. A Muralla Romana de Lugo, a Catedral de Lugo, a Catedral de Mondoñedo, o Camiño Francés a Santiago, o Camiño Norte e o Camiño Primitivo, sendo a provincia de toda España que conta con máis declaracións por parte da UNESCO. E isto non é unha cuestión menor, é unha cuestión que temos que aproveitar. Contamos con 4 dos camiños recoñecidos oficialmente a Santiago, co Camiño Francés, co Camiño de Inverno, co Camiño Norte e co Camiño Primitivo. E somos, obxectivamente, a provincia de España con máis quilómetros de rutas xacobeas. Contamos cun magnífico atractivo nas montañas de Caurel e dos Ancares. Temos o potencial turístico das mellores praias, destacando como emblema a Praia das Catedrais. Contamos co potencial turístico dunha cidade bimilenaria como Lugo, abrazada por a muralla romana. Contamos coa Ribeira Sacra, o destino de turismo rural de toda España, de turismo rural interior, co maior crecemento nacional. Temos unha denominación de orixe que nos abre mercados en todo o mundo e gañamos a pulso, gracias á asociación e aos hosteleiros de toda a provincia, a fama de bo comer, baixo o eslogan e para comer Lugo. E que fixo a Diputación Provincial de Lugo durante os últimos 8 anos de goberno e o ano que xa vai deste goberno? Pois digo eu, nada de nada. Mire, o único que fixeron foi malseguir coa política comenzada por un goberno popular no tema dos catamaráns na Ribeira Sacra. Pero tamén nesta cuestión, como é lóxico, co paso dos anos é necesario actualizarse e modernizarse para poder estar á vanguarda, e nin siquera iso foron capaces de facer. E non falemos xa de proxectos ou ideas innovadoras, nin unha soa levaron a cabo durante os anos en que estiveron ao fronte desta institución. Voulles poñer un exemplo moi gráfico e clarificador. Non existe nin unha soa guía provincial de turismo editada por esta Diputación Provincial. Non existe ningún só mapa onde se podan xeorreferenciar todos os potenciais do que lles acabo de falar e outros moitos que hai da provincia. É dicir, díganme que fixo o Servicio de Turismo da Diputación por a comarca da Mariña? Nada. Que fixo por os Ancares Caurel? Nada. Que fixo por a Terra Chá? Nada. Penso que o tempo ten cambiado e é necesario traballar todos unidos de maneira conxunta en materia de turismo. É unha demanda de moitísimos representantes do sector turístico da nosa provincia, dende a Mancomunidade Turística da Mariña, o Consorcio Turístico da Ribeira Sacra, dende as distintas asociacións de promoción do Camiño de Santiago, as asociacións de hosteleros e empresarios da provincia. É necesario que se cree un organismo provincial de turismo. É necesario que se cree unha Comisión Provincial de Turismo liderada por a Diputación e poñerse a traballar nela xa. Neste organismo provincial entendemos que han de ter cabida as administracións locais, as distintas sensibilidades políticas e sociais. Ten que ter cabida representantes da iniciativa privada, sin eles nada podemos facer, e representantes dos 4 xeodestinos da provincia. Que a través deste organismo provincial de turismo se elabore e se leva a cabo un plan integral de turismo anunciado por ustedes, pero que entendemos que teñen que estar todos representados e entre todos elaborar o mellor plan posible. É o momento de deixar atrás rencillas políticas, é o momento de sentarse a traballar todos unidos, é o momento de potenciar a provincia de Lugo como un destino turístico atractivo e de primeiro orde. Coordinemos as liñas de traballo coas distintas administracións públicas. Démoslle un pulo ao sector turístico e traballemos a prol da promoción turística integral da provincia. Remato, señor presidente. Pídolles que actúen con responsabilidade e aproben esta iniciativa, que traballen para poñer en funcionamento esta Comisión Provincial de Turismo. Dende este grupo
poñémonos á súa disposición para sentarnos as veces que faga falta para conseguir que isto sexa unha realidade e que sexa unha realidade antes que despois. Pídolles que non sigamos quedando atrás en materia de turismo. Temos un gran potencial turístico, pero hoxe en día é imprescindible traballar unidos. Promocionemos a marca Provincia de Lugo, cas súas singularidades e tendo en conta todos e cada un dos fermosos recunchos que a conforman. Unidos seremos moito máis fortes e a que se irá totalmente beneficiada será a provincia de Lugo e os seus veciños e veciñas. Gracias, señor presidente. 6 minutos o diputado non escrito. 6 minutos o PSOE, o partido do PSOE. Ahora, sí. Concordamos en moitas cousas, señor Ernesto, pero eso de que non nos leímos a moción. Unidos seremos moito máis forte, remataba a súa intervención. Unimos seremos moito máis forte se vostedes, no acordo que propoñen, non dicen crear un ente provincial de turismo así, sin máis nada, sin definir que tipo de ente provincial de turismo queren. Por eso de aí a nosa emenda, tipificando e dicindo por que non queremos crear ningún chiringuito aparte da Diputación Provincial e queremos ese Consello Provincial de Turismo, ese Consello Sectorial de Turismo, que sí estaría amparado polo regulamento e pola legislación vixente. O de ente provincial de turismo, defínano, poñémonos de acordo ahora mismo e votamos a favor de esa moción, pero téñeno que definir, senón, evidentemente, votaremos en contra se non se teñen en conta as peculiaridades dese ente que vostedes presentan. E teño que dicir, evidentemente, si desta volta, se lle vou aceptar iso, non o dixo, pero dixo na moción cando falaba das rutas fluviais, que ora sí que é un clamor que se constituya ese instrumento provincial de turismo onde se unen todas os actores que teñen lugar neste sector, que teñen presencia e existencia nese sector. Deso, aí se está traballando xa desde esta Diputación Provincial. Fala de proxectos innovadores. Bueno, proxectos innovadores poden ser como que puxo en marcha vostede cando era encargado da Delegación de Turismo, as famosas audioguías que revisadas non se corresponden para nada do que está escrito nas audioguías, unha vez que se vostede non tuvo a deferencia, polo menos, de comprobalas, facer un viaxe con elas postas nas orellas e vedendo se correspondía ao que se decía co longo do viaxe. Polo tanto, esa é a gran colaboración que fixo usted como instrumento innovador nesta Delegación de Turismo, non? Concordamos nos seus destinos, concordamos na importancia que ten o turismo, concordamos nas excelencias da provincia, concordamos nesas e en moitas máis, pero evidentemente non concordamos en crear un chiringuito dende a Delegación de Turismo, sobre todo para non sei, usted fala de administrar os recursos turísticos de toda a provincia. Se falamos de administrar os recursos turísticos, estamos falando xa de un ente con capacidade xurídica propia. E un ente de capacidade xurídica propia, nosotros, dende o Grupo Provincial Socialista, non o vamos a votar favorablemente. Pidímoslle e pídolle que reconsidere a posibilidade e a opción de aceptar esa emenda, de aceptar, chámelle usted como pequeña, póñalle os calificativos que queira. Estamos pola labor de constituir esa Comisión Sectorial de Turismo, estamos pola labor de constituir un Consello Provincial de Turismo consultivo onde esteñan representados todos os entes e todos os organismos e, evidentemente, votamos a favor da moción. Senón, evidentemente, temos que votar en contra porque non vamos a votar a favor de crear un ente con capacidade xurídica propia para rexir, non para rexir, senón para complementar o que xa existe neste momento dende a Diputación e os que xa existen, que a propia Lei 7 de 2011 contempla, como son o Consello de Turismo de Galicia e a Axencia de Turismo de Galicia, que evidentemente teñen o seu amparo legal para a súa constitución. Entonces, rogándolle que recapacite, rogándolle que dé outra voltiña, que volva a ler a emenda, que, podemos ler enteira, pero probablemente non seña necesario. O que vemos dicir na emenda é
que, de acordo co establecido no artigo 76 do Regulamento Orgánico da Diputación de Lugo, se constitúa o Consello Sectorial de Turismo como órgano de participación, información e asesoramento do sector turístico de toda a provincia, no que teñan representación e cabida todos os axentes implicados e tendo en conta no referido á súa composición e funcionamento os mínimos establecidos no propio reglamento desta institución provincial. Creo que é perfectamente asumible e creo que é perfectamente rematar nesa maneira que remataba usted. Unidos seremos moitos máis fortes e por eso lle pido que admitan esta enmenda a súa moción e o noso voto entonces será favorable. Nada máis neste momento. 3 minutos, Subenega. Ou 6 minutos, Subenega. Simplemente para decir que nos adherimos a esa proposta de enmenda. En ese caso, pois, tal como dixo o delegado de Turismo, pois sumaríamos no caso de prosperar esa enmenda. 3 minutos, o vocero do Partido Popular. Gracias, presidente. Señor Eduardo, si eu creo que nos entendemos perfectamente, dicir, eu creo que, mire, nos poñemos unha moción lai, verá que tanto no corpo, na exposición como no acordo é lai. Nós non vamos pedindo que se creen patronatos, nin vamos pedindo que se creen consorcios. Usted nos fai unha emenda que non é necesaria porque nós lle estamos dicindo que se cree un ente e lle din a elixir dúas opcións. É dicir, pode crear a Comisión Provincial de Turismo, presidida e liderada por usted, ou pode crear o que usted nos propón con respecto ao artigo 76 do reglamento, que é constituir o Consello Sectorial de Turismo. Por tanto, estamos totalmente de acordo. Mire, eu vou dicir unha cousa. O que é importante é simplemente poñerse a traballar. Eu creo que Lugo, dixémolo, ten un gran potencial turístico e é desarrollalo. Mire, eu no breve espacio que estuve na súa delegación, creo que traballei arreo, creo que puden poñer un certo de orden onde non había nada. Sabe usted que lle quedou unha guía de turismo hilvanada e moi avanzada, que lle quedou un mapa georreferenciado, fale cos seus funcionarios, se sabrá a que ritmo se traballaba e como, e respecto ás audioguías, creo que foi un tema innovador, que, por certo, este no queixón e non a repartiu. Mire, fíxose por os millores profesionais posibles. E está secuenciada para que o que falan as audioguías se corresponden co que dice a guía natural en torno ao monumento que se vai a ver. E, por tanto, eu que lle pido é que, mire, en 3 meses se revolucionou ese servicio, se puxo un servicio a funcionar que durante 8 anos non existiu, e eu, ademais, lle agradecín aquí un día no pleno, e eu volvo a agradecer, porque usted tuvo a deferencia, e iso é de xente lista, que cando un chega a un sitio, se topa cousas ben feitas, as aproveita. E usted aproveitou moitas delas, e eu me alegro. Siga aproveitando o traballo feito, pero déalle pa diante. Por lo tanto, alégrome de saber que vamos a votar todos a favor, porque, insisto, non pretendemos crear. De todas vou dicir unha cousa. Por moito que a Lei 7/2013 diga que non se poden crear administracións novas, o que non llevou tampouco eu a consentir que lle diga aos consorcios creados ou aos patronatos que son chiringuitos. Mire, consorcios hai ao largo e ancho de España magníficos que funcionan moi ben e que serviron para poñer territorios en valor e tal. E consorcios, usted sabe que o ten na provincia, entre eles o Consorcio de Ribeira Sacra, que é un exemplo de funcionamento e bo facer no desarrollo dun territorio. Por lo tanto, non importa tanto a figura como xirón a xente que este nela. Dá igual que se chame Madrid que Barça, o que importan son os xogadores. Ahora tocalle xugar a usted. Ten unha magnífica provincia e, se quere, pode facer unha boa labor. E aquí, desde o Partido Popular, o que vimos é axudarlle. Vimoslle a darlle solucións e propoñerlle ferramentas. Sempre nos terá ao seu lado, porque nós traballamos en positivo. Mire, con estes potenciales que ten a provincia de Lugo, a pouco que faga, vai a obter uns resultados magníficos. Por tanto, insisto, non temos inconveniente ningún, porque nós, na nosa moción, era aberta, que se creara un ente, pero non lle decíamos que tipo de ente. Por tanto, nada máis e agradecer o voto favorable de todos. 3 minutos, deputado non escrito. Señor presidente, renuncio a intervención. Nada. 3 minutos, o vocero do PSOE. Quero entender, entón, señor voceiro do Partido Popular, que acepta a maneira de que nosotros presentamos a creación dese ente nas condicións da emenda que se presenta.
Vamos a ver, dígolle, nós non pedíamos un ente en concreto, pedíamos que a Diputación creara un ente. Se usted quere crear ese ente, pois ese ente. Se o prefere facer no marco dunha comisión, O que lle pedimos é que nese ente, sea a comisión sectorial ou sexa unha comisión, que estén representados os seus destinos, que estén representados a iniciativa privada e as distintas sensibilidades políticas, quere dicir, os grupos que estamos representados aquí. Con ese caldo de cultivo, o non me poña usted. Perdón, perfectamente asumido logo. Levamos xa traballando nesa dirección e usted probablemente o saiba de calquera intervención que temos e reunión que temos con axentes do sector, así o temos manifestado, e nos parece moi ben esta oportunidade de dicilo, de presentalo e de salir adiante nun proceso que está integrado nese Plan Estratégico Provincial de Turismo e así se fará ver. Esperemos que non dentro de demasiado tempo. Lle damos a aproba a súa moción no sentido de a creación dese Consello Sectorial de Turismo Consultivo onde se van a interrelacionar todos os estamentos, todos os sectores implicados no turismo, tanto públicos como privados da provincia. Tres minutos sobre negar, si quere. Un minuto para cerrar o Partido Popular. Un minuto para cerrar, si quere. Ben, nada, congratularnos de que poda haber unha unanimidade en torno á proposta do Partido Popular de poñernos a funcionar e eu que lle pido, señor diputado, é que a maior brevedade posible, pois que este acordo non quede como outros acordos no tinteiro, que antes do próximo pleno, pois que poda estar constituída esta comisión e que podamos xa a corto plazo ver os resultados dela. Congratulámonos de que o Partido Popular, unha vez máis, poda servir para traer iniciativas a este pleno de alguna maneira, pois reforzar a veces a endeble situación de goberno en certos sectores e poder servir para o bon logro do desarrollo turístico da provincia. Moitas gracias. Pasamos logo á votación. Votos a favor da moción. Unanimidade. Punto número 11. Moción do Grupo Provincial Popular relativa ao necesario cometido de tarefas de conservación e de obras de mellora na rede viaria provincial. 6 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, bos días, gracias, señor presidente. Traemos hoxe aquí unha moción relativa ás tarefas de conservación e mellora das obras da rede viaria provincial. O mantemento das estradas que vertebran o territorio lucense de titularidade da Excelentísima Diputación Provincial de Lugo debe de ser un dos cometidos primordiais desta entidade e máis cando moitas destas vías son o principal enlace de comunicación entre os núcleos poboacionais da provincia. Os veciños da Alfoz veñen reclamando a necesidade de acometer as obras precisas para o arranxo e o acondicionamento da estrada LUP 0204 de Carrocide por Arnela a Tremoal que non se atopa nun bon estado de conservación, sendo esta unha estrada, a estrada principal de acceso á parroquia de Pereiro e dá servicio tamén a metade dos veciños da parroquia de Lagoa. Constitúe unha das vías de saída do Concello cara ao centro provincial a través da LUP 0101, estrada tamén de titularidade provincial que conduz a Gontán a Badín, dende onde se poden enlazar con a Nacional 634 e a Autovía A8, acortando significativamente a distancia relativa á capitalidade da provincia. Trátase dunha estrada con bastante tráfico, xa que ademais dos veciños, por ela circula moito tráfico pesado, posto que, como todos sabemos, cruza unha zona de grande riqueza forestal. De feito, en moitos puntos de dita estrada se atopan dous camións, non son capaces de pasar e incluso en algún deles ni siquiera dous turismos. Esta estrada presenta unha plataforma moi estreita e un firme en mal estado e a maiores cabe subliñar que, consecuencia de non levar a cabo tarefa algunha de limpeza e mantemento de cunetas e condutos de paso durante os meses de inverno, a auga discorre pola estrada cruzando en varios puntos, o que supón un perigo engadido para o tráfico rodado. Hai anos que non se fixeron obras de arranxo, seguramente ou aproximadamente 10 anos, a acondicionamento e a mellora desta estrada, motivo polo cal de continuar neste estado requerirase no futuro dunha intervención moito máis costosa para o acondicionamento da mesma.
Cabe lembrar que únicamente se acometeu o pasado ano unha pequena actuación de arranxo das fochancas que tiña a estrada tras sair unha noticia de queixa sobre o estado da mesma nos medios de comunicación. Foron numerosos os veciños en as ocasións nas que o Grupo Municipal Popular do Concello de Alfoz durante os anteriores mandatos nos que gobernaba no Concello isto a Diputación Provincial para que levase a cabo o arranxo e a mellora desta estrada. Sen embargo, ao longo deses 8 anos non se obtivo resposta algunha por parte da entidade provincial. Todo o contrario, o equipo de goberno bipartito desta excelentísima Diputación incluso rexeitou algunha moción do Grupo Popular na Corporación Provincial instando a dita entidade a levar a cabo as labores de conservación e mellora da citada estrada. A semade, os veciños do Concello de Río Torto trasladaron numerosas peticións sobre a necesidade de acondicionar a estrada LU P 2801 de Santo Tomé por San Adriano a Augaxosa ao Mazo no tramo Rodríguez, enlace LU 124 a Augaxosa, límite co Concello de Lourenzá. Certamente, a citada estrada, tamén de titularidade provincial, atópase nun estado moi deficiente e o tratado presenta múltiples fochancas e o firme está en malísimas condicións. Deso podo atestigualo porque é unha das carreteras que realmente eu personalmente teño que sufrir precisamente nos desplazamentos á capitalidade. Compre resaltar que a carón desta estrada provincial, chegando á estrada LU 124, está prevista a construción do polígono industrial de Río Torto. De feito, que o Goberno municipal aprobou inicialmente na Xunta de Goberno o plan especial Vilarín-Río Torto, instrumento urbanístico, para levar a cabo o citado polígono industrial. Tamén este mesmo parte da Corporación Municipal solicitou á excelentísima Diputación Provincial que realizase na bendita estrada obras de acondicionamento na mesma, a pesar de que transcurriron máis de 3 meses dende que se formulou esa petición, a data de hoxe a Corporación Provincial non trasladou resolución algunha. E máis, o Pleno do Concello de Río Torto, na sección ordinaria de 1 de abril, aprobou por unanimidade solicitar á excelentísima Diputación Provincial de Lugo que proceda de forma urxente ao acondicionamento da debandita estrada no tramo anteriormente indicado. Por todo eso, solicítase que se adopte o acordo primeiro de instar a Diputación Provincial a que manteña en bon estado e, por lo tanto, acometa tanto as labores de conservación ordinarias como as de ampliación e mellora necesarias na estrada de titularidade provincial LUP 0204 de Carracide para Arnela a Tremoal no Concello de Alfoz. E, segundo, instar a propia institución provincial a que proceda de forma urxente ao acondicionamento da outra estrada LU P 2801 de Santo Tomé por San Adriano a Augaxosa ao Mazo no tramo da Rodríguez, con enlace na Augaxosa con aglomerado en quente para garantir a seguridade viaria e dispoñer dun firme en boas condicións. Pediría, evidentemente, unanimidade nesta iniciativa, porque realmente en xeral as carreteras as estradas provinciais están como están. Estas dúas poden ser dous exemplos bons do deterioro constante a que están sometida a red viaria provincial. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o vocero do PSOE. Gracias, señor presidente. Buenos días a todos. Estando de acordo co fondo da cuestión que nos plantea o diputado do Partido Popular, eu teño un informe aquí sobre esas dúas carreteras na que, efectivamente, na Lugo 0204 presenta un firme en bastante bon estado, algo degradado por como todas as carreteras da costa, polo paso de camións de gran tonelaje e polas propias dimensións da vía que son reducidas. Hai unha alternancia de baches que, lógicamente, hai que procurar subsanar a maior brevedade, e con relación á outra de Santo Tomé por Santo Adriano a Augaxosa a Marzo, no tramo de Lourenzá, que non é o que nos ocupa neste momento, aí fixéronse distintos intentos de cesión por parte da Diputación hacia o Ayuntamiento de Lourenzana. E despois, na parte de Río Torto, que ten unha variante na Augaxosa e outra variante tamén de Mundín, de 3,5 km, en líneas generales a vía presenta un firme desgastado, embellecido polo paso do tempo de camións de gran tonelaje e alternancia de baches e cunetas sin limpiar.
Ben é certo que unha parte importante das vías provinciales se encontran nun estado similar. Hai zonas que, a súa nova dotación de aglomerado enquente fixo que as vías provinciales mellorasen sustancialmente, o cual fai que a diferencia entre a conservación entre a zona de aglomerado e a zona que está de riego sea un punto de inflexión no que a xente, ao mirar, dice, home, por que este sí e por que nosotros non? Tendo en cuenta a extensión viaria da rede provincial, hai que decir que, lógicamente, para poder dotar de aglomerado enquente, como se pretende aquí, o tramo desde Río Torto ao Gaxosa, farían falta moitos millóns de euros e a Diputación de Lugo neste momento non está precisamente nese sentido cunha dotación suficiente para poder afrontalo, aunque sea en distintas anualidades. Ben é certo que dependendo da prioridade, dependendo da necesidade e dependendo de que, puntualmente en Río Torto se poda facer ese polígono industrial, cousa que esperamos e deseamos polo desenvolvemento e o asentamento da población na comarca, e, lógicamente, cando eso sea, nosotros, desde a Diputación, o grupo ao que pertenezo, e espero que tamén o resto, fagamos ese esforzo importante de poderlle dotar esa vía de aglomerado enquente para que realmente Río Torto teña o que se merece tendo un polígono industrial acorde ás súas necesidades. Por outro lado, na Diputación, dicirlles que se está neste momento acometendo un plan de millora de todas as estradas en tramos que son alternativos, dependendo do estado de conservación, e que por zona que se destinan 100.000 euros para regeneración, 50.000 euros para limpieza de estradas por zona, e aparte os equipos da Diputación están traballando nas vías provinciales para facer bacheos e para facer limpieza de cunetas. Recordar que temos 3 equipos de riego e temos 2 equipos de limpieza que, están espallados pola provincia, uns máis ao norte, outros máis ao sur e outro no centro, para poder facer, atendendo ás necesidades, esa conservación inmediata que se necesita das nosas vías e que, dadas as circunstancias climatológicas tamén que tuvemos este ano, a auga fizo estragos nas pontes, fizo estragos en moitas vías e que nosotros, como responsables deste área, estamos intentando paliar na medida do posible a dotación económica que temos. A nosa voluntad, lógicamente, é que todo millore, que todo vaya pola senda que desde ese grupo pretende que as distintas mocións que van presentando, pero eu tamén entendo que salpicar de mocións o territorio, eu quixera que houvese unha postura unánime de conservación, sin decir, 5 kilómetros nun lado, 4 kilómetros noutro, que se faga non por oportunismo, que non digo que sea o caso, pero que sí que este planteamiento sea un planteamiento técnico, un planteamiento objetivo e que nos leve a ter nun plazo relativamente sensato unha boa conservación das vías provinciales. Decir que nosotros estamos de acordo coa moción, pero sempre cando o tema do aglomerado enquente dese tramo se suprima. O sea, nosotros faremos unha conservación adecuada dese tramo, a limpieza adecuada das cunetas, e unha vez que ese polígono industrial se desarrolle, se desenvolva, e unha vez que esa posibilidade sea unha posibilidade física xa dentro do territorio, nosotros apoyaremos que esa carretera teña esa dotación de aglomerado enquente que necesita, como necesitan dentro da provincia outras moitas carreteras que ten incluso unha densidade de tráfico moi superior e que ten neste momento tamén unha carencia importante na súa conservación. Nada máis para este punto. 6 minutos o deputado Benega. Micro.
Decía que non é a primeira vez que veñen este tipo de mocións a este pleno e manifestar de entrada que nos parece ben, que é necesario, estou seguro, non pasei por esas estradas, pero confío plenamente na palabra do señor diputado, estou seguro que necesitan esas vías este arreglo. Eu, en todo caso, o que non entendo é que fixeron as outras persoas que vivimos noutros sitios distintos de Alfoz e de Río Torto para que non merezan a atención, neste caso do señor diputado, porque tamén as nosas estradas, eu creo que en toda a provincia necesitan unha reparación urxente. Eu esta política de traer aquí a maña isto porque me convén e ao resto pois deixámoslo para outro día ou xa se traerá, non me parece o máis coherente. O máis normal sería traer unha proposta que estou seguro que estaríamos tamén todos de acordo para que na maior brevedade posible e na medida das posibilidades que poida ter, neste caso, o Departamento de Vías e Obras, se proceda ao seu arreglo por toda a provincia. Eu, insisto, non entendo moi ben esa política de amaña aquí, amaña ali. Eu creo que o que teria que facer, neste caso, estou seguro que o están facendo así, a área de vías e obras é poñer todos os recursos posibles para arreglar as carreteras, a rede viaria provincial, facer unha programación de que son aquelas actuacións máis urxentes e executalas. Eu mesmo lle transmitín, ainda esta mañá ou outro día, as queixas que me van chegando, o que eu mesmo detecto polo sitio por onde ando, ao departamento que vai tendo en conta, que manden os vixiantes oportunos para ir reparando pouquinho a pouco. Ten moita urxencia, hai que facelo, pero non só en Alfoz e en Río Torto, senón en todos e cada un dos concellos da provincia. Eu xa por onde me toca a min, ir todos os días, xa pasaron, por exemplo, que é o tramo da carretera que vai a Nave de Suarna, o seu paso por Baralla, que estaba en bastante mal estado, xa o arreglaron a semana pasada, cousa que me indica que están traballando nesa línea. Espero que pasen por outro de Rei próximamente, que tamén necesitamos con urxencia, como seguro que o alcalde está de acordo comigo, en outros moitos sitios que tamén é urxente, non só en Alfoz e en Río Torto, que estou seguro que é. Pero hai máis sitios, non? E hai que acordarse tamén dos demais, porque ao final todos e cada un dos cidadanos da provincia pagamos impostos e, por tanto, queremos ter os mellores servicios posibles dentro das posibilidades que teña, neste caso, a área de vías e obras. 6 minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Como entenderán, pois este diputado ten unha sensibilidade especial que as carreteras, non en vano durante 8 anos levou a delegación, e calquera iniciativa que se leve para mellorar estas, pois vai ter o meu apoio. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o voceiro do Partido Popular. Sí, gracias, señor presidente. Respecto á intervención do diputado Benega, realmente dá a sensación de que non coñece a provincia ni coñece a red viaria provincial. Mire, non estou falando de Trabada. Gustaríame que coñecera, digamos, a red viaria provincial no Concello de Trabada, que é do máis calamitoso que existe na provincia. Iso pode atestigualo, seguramente o diputado delegado da área pode seguramente dar fe do que lle estou a falar. Entonces, eu creo que pareceme oportuno, incluso me parecería ben, facer un estudio, un análisis en profundidade de toda a red viaria provincial, ver cal é a red principal e a red secundaria e actuar en consecuencia. Hai unha red viaria principal que, efectivamente, pois, bueno, ten uns anchos e ten uns radios razonables para poder actuar sobre ela, non só ca limpieza, sino ca aplicación de tratamentos de aglomerado en quente, pintura e deixala en moi boas condicións de rodadura. E, bueno, hai outra red viaria extensísima, que é a que nos referimos moitas veces, que está absolutamente abandonada desde hai 9 anos, prácticamente 10 anos, sin a máis mínima limpieza de cunetas, nin tajeas, nin pasos salvacunetas, co cual a situación é como é. Está, bueno, xa non falemos dos firmes, que están absolutamente deteriorados e de nada sirve un simple rebacheo cando, vamos, ao metro seguinte, pois vais a producir unha nova fochanca nos poucos días. Un bon exemplo desto, e non falei dela concretamente, é a estrada Barreiros-Trabada, ou Trabada-Barreiros, que vostede coñece ben, unha estrada seguramente das que soporta a maior peso e a maior circulación da red viaria provincial, está como está. E máis, hai moitos usuarios que incluso me están indicando, dice que en caso de accidente, en caso de rotura do propio vehículo, pois, bueno, van a reclamar e dallos perjuicios a esta institución con todo razonamiento. Entonces, a mí parecería oportuno, incluso colaboraremos nese sentido, en facer un estudio profundo, digamos, das necesidades a nivel provincial
para establecer, digamos, unhas prioridades en base precisamente á propia red viaria e ás características das vías. Eu creo que eso sería o oportuno. En tanto eso non se faga, pois, lóxicamente, tamén é lexítimo que podamos traer aquí mocións na defensa, lóxicamente, dos lexítimos intereses dos veciños do Concello de Alfoz de Río Torto ou de calquer outro colectivo da provincia. Nada máis, moitas gracias. 3 minutos, o vocero do PSOE. Bueno, pois falando precisamente desas prioridades as que usted alude, lógicamente, esas hai que establecelas. Os informes de todas as carreteras, de todas as da vía provincial, están encargados, uns xa se recibiron e outros están, supoño que a punto de recibirse, por parte de todos os capataces, que despois, a través dos ingenieros correspondientes, dependendo da zona que sean, pois chegan ao delegado, e, lógicamente, a partir de aí, cos cuartos que temos, intentaremos facelo establecendo esas prioridades en función, pois, do ancho da vía, en función do número de usuarios, en función da importancia desa vía como nudo de comunicación dun territorio, etc. Lógicamente, esos criterios técnicos deben existir para poder traballar e traballar con tranquilidade e con soltura. Nos, por ese camín vamos, e, lógicamente, nos gustaría que o Servicio de Vías e Obras pois tuvese unha partida presupuestaria suficientemente amplia para afrontar de maneira inmediata ou prácticamente inmediata unha parte das deficiencias que ten esa vía, pero sendo conscientes de que o presupuesto é o que é, sendo conscientes tamén de que lógicamente, as prioridades van moitas veces en función de que se presentou, non se presentou, si hai aquela demanda, si hai a outra, porque chegan tanto ao Pleno da Diputación como tamén puntualmente ao Servicio de Vías e Obras. Hai concellos que se queixan permanentemente, con máis ou menos razón, e hai concellos que se queixan menos e ten toda a razón do mundo. En concreto, esa vía que usted falaba, que vai de Trabada hacia Barreiros, pois é unha vía que está nun estado de deficiente conservación, como é a que sale desde Trabada tamén hacia Sante, que, bueno, nestes días creo que un equipo estuvo facendo limpieza ali e que é urgente o seu bacheo porque tamén está intransitable. Dito isto, nosotros, si ustedes, anunciando xa o sentido do voto desta moción, porque o tempo é limitado, si ustedes retiran o aglomerado en quente, nos votamos a favor, senón nos absterémonos con relación a esta moción. Porque, bueno, non podemos comprometer esa inversión nesa carretera porque probablemente haxa outras neste momento, nesta anualidade, que necesiten tanto ou máis que esa inversión. Nos o que si nos comprometemos é a facer ese mantemento que xa se está traballando en toda a rede provincial para que Río Torto, como o resto de concellos da provincia, teña ese mantemento que facilite que todo o mundo se poda desplazar sin ningún tipo de problema e con seguridade desde un punto a outro para que deixe de haber xa tanta controversia con tantos accidentes, con tantos baches ou fochancas, como lles chaman aquí, ou como se chamen, non? De maneira que todos os usuarios podan ver que a Diputación traballa en serio e traballa sin discriminación para todos os concellos da provincia, porque a rede provincial é precisamente da Diputación. E, bueno, hai que alegrarse tamén de que o clero se incorporase a esta conservación, visto que o outro día salir na prensa que un párroco aí que dixo misa precisamente nunha carretera por culpa de a ver se os baches desaparecían. Eu espero que teña tanto poder como o noso Señor naquela ocasión que multiplicou os panes e os peces e os baches desaparezan na mesma proporción. Entonces, seguramente que antes de final de ano que teñamos as carreteras en perfecto estado. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos, o vocero de Benega. No, moi breve. Si ten toda a legitimidade do mundo, eu nunca lle negarei,
A min aquí intendeseme negar ás veces a legitimidade que teño para traer propostas. Eu nunca lla negarei. A pesar de que tamén perdeu un montón de votos con respecto ao pasado, ainda así ten toda a legitimidade do mundo como diputado que é para traer aquí a proposta que considera oportuno. Logo nós votaremos o que tamén consideremos oportuno. E logo, só un comentario, se me permite, con todo sin ánimo de agriar este debate que está sendo, eu creo que tranquilo e sosegado. Bueno, cos anos que levaba vostede de alcalde, calificar a rede de carreteras do seu concello como calamitosa non dice moito da súa xestión, porque, en todo caso, a responsabilidade dun alcalde é traballar na rede de carreteras ou mirar de que as administracións correspondentes arreglen as administracións. Pero tamén é responsabilidade dele, non só ten que arreglar as que son súas, ten que preocuparse que as administracións, as outras administracións as arreglen tamén, señan cales señan. E, desde logo, outros concellos non son do mesmo color e non teñen ese problema. É dicir, que algo mal tamén faría vostede se ten esa rede tan calamitosa ou máis calamitosa co resto dos concellos no seu concello, neste caso en Trabada. Nada máis, e insisto que non é con ánimo de cantar o debate, só que é así unha maldade, se me permite a expresión, que se me ocurriu. 3 minutos un minuto. O vocero do Partido Popular. Sí, gracias, señor presidente. Bueno, sin acritud, lóxicamente. O que pasa é que descoñece vostede a actitud que mantuvo esta Corporación Provincial cos concellos do Partido Popular nas últimas legislaturas. O que pasa é que vostede estaba facendo outro tipo de política noutra administración ou outra actividade tan lícita. Pero, mire, a realidade é terca, non? Entón, as actuacións que se levaron a cabo nos concellos dirixidos polo Partido Popular foi absolutamente nula. Entón, non vamos a entrar ahora mismo neste tema. A situación está como está e a red viaria da provincia, pois, máis que vostede, seguramente pode dar boa fe o diputado delegado que realmente a recorre prácticamente a diario, non? Non llevamos a aceptar, digamos, a sustitución dese firme. Mantemos, digamos, o aglomerado en Quente para esa carretera de Río Torto porque, además, consideramos que o inicio é unha parte da estrada en Río Torto-Trabada que podría ter a súa continuidade, non sei se antes ou despois, co tramo hasta Trabada, que está como está, e a salida de Trabada, sin duda alguna, hacia a capitalidade da provincia, xunto co tramo da Trabada Barreiros, no seu tramo no Concello de Barreiros de 4 km, que está na situación que vostede coñece, non? Entón, mantémolo nese sentido porque entendemos que o aglomerado debe levarse a cabo en todo o tramo. Ben. Nada máis. Sí, nada máis. Moitas gracias. Bueno, pasamos á votación. Votos a favor. En contra, nada. Queda aprobada a emenda. Asunto logo número 12, moción do señor deputado non adscrito para recoñecer, recuperar e promocionar. Gracias, perdón. Asunto número 12, moción do señor deputado non adscrito para recoñecer, recuperar e promocionar a variante do camiño francés denominada Vía Cúning. 6 minutos o diputado non adscrito. Gracias, señor presidente. Vamos a ver se nos pode glosar, ser o que glosa aquí, a importancia do Camiño de Santiago, a importancia de todos os camiños que foron nacendo o Albur deste, o Camiño do Norte, o Portugués, a Vía de Plata, o Sanabrés e o Primitivo, pero, bueno, hai unha serie de circunstancias como é que un colectivo importante documentou estes últimos anos o que se dá en chamar Vía Cúning.
nombre que se debe ao monxe alsaciano que escribiu a finales do siglo XV unha guía dirixida basicamente aos peregrinos alemáns e que, co tempo, tamén foron utilizando outros peregrinos. Eu creo que esta ruta, pola documentación que hai o que aparece, basicamente nace debido ás dificultades que aparecen no inverno na zona de Piedrafita, Triacastela, que faría moi difícil o circular ou discurrir naqueles tempos, ainda hoxe hai veces que é intransitable, para canto máis naquela época, que polas razóns que fora, buscaron unha vía alternativa que lles permitía chegar e enlazar co camiño primitivo. Como eu lles facilitei, eu creo, unha documentación abundante sobre o tema, que afecta non só ao Ayuntamento de Becerriá, sino as Nogais, Baralla, Corgo e Lugo, pois eu creo que é unha iniciativa que se debe estudiar, que se debe mirar. Non quero que sea unha agresión a ningún outro camiño, nin a ningunha outra proposta, porque ademais eu creo que sería imposible tratar de agredir ao camiño de Santiago, sobre todo o primitivo, e os outros que están en funcionamento. Simplemente eu creo que pode ser unha alternativa interesante para esas épocas en que haxa dificultades de tránsito por ali e tamén para aquelas persoas que durante anos fan un camiño, fan outro, etc. Eu creo que canto máis alternativas haxa o camiño primitivo, máis enriquecedor e máis potenciamos os valores turísticos e medioambientais desta provincia. Pola miña parte nada máis, porque o que se pide basicamente que a Diputación, dentro das programacións da Delegación de Cultura, estudien e poñan todos os medios para reconocer, recuperar e promocionar a vía Cúnin e dirixirse á Xunta de Galicia para que recoñeza e recupere esta variante. Polas miñas parte, nada máis. Ben, 6 minutos, Benega. Non vou necesitar os 6 minutos, só dicir que nos parece unha moi boa idea e que, en todo caso, dentro do que compete a área de cultura da Diputación, que neste caso me toca dirixir a min, pois que este grupo de persoas, esta asociación que leva traballando na posta en valor deste camiño, pois pode contar ca nosa colaboración total e absoluta dentro das nosas competencias, por suposto, e dentro da disponibilidade orzamentaria que poida haber, sempre, insisto, respetando as nosas competencias. En todo caso, só dous apuntes, que sería moi importante que a Xunta recoñecera a oficialidade deste camiño e sería un paso tamén para axudar a ese recoñecemento que os concellos implicados procederan á limpeza do propio camiño. Sería un paso importante que estou convencida máis que o van a facer ou que se non tiñan pensado facer ou non están facendo xa. E a parte deso tamén, deixar aquí claro que quede constancia que habría que facer algo parecido tamén co que é o camiño de inverno que vai pola Ribeira Sacra. Tamén sería moi interesante intentar tamén potencialo ou poñelo un poquinho en valor no futuro, non? Nada máis. 6 minutos o vocero do PSOE. Estamos ante un camiño histórico, evidentemente, estamos ante un camiño que potenciaba as vías romanas, estamos ante un camiño que potenciaba as termas romanas tamén daqui da propia cidade de Lugo no seu momento, non? Efectivamente, foi a partir do ano 2015 cando os integrantes do colectivo Patrimonio dos Ancares, xunto con outras asociacións como a de Val de Torés, puseron a pescudar distintas informacións que achegaran luz sobre un posible desvío do camiño polos concellos das Nogais, Becerreá, Baralla, hasta Lugo. Efectivamente, no que se refire a este itinerario, todo apunta a que esta variante do camiño francés utilizou camiños secundarios da vía romana 19 e do camiño medieval, en parte aproveitado máis adiante polo enxeñeiro Carlos Lemaur para deseñar o camiño real de acceso a Galicia na segunda metade do século XVIII. Polo tanto, como dicía no momento, estábamos ante un camiño xa por sí histórico que se pode considerar evidentemente unha variante do camiño francés e que todo o que se decida para promocionar para estas vías de comunicación antiguas, porque darían vida tamén non só como vías de encontro a persoas que transitan por elas, tamén, evidentemente, aos povos, vilas, como non a cidade de Lugo tamén, por chegar xente desde outra posición. O voto do Partido Socialista, o voto do Grupo Provincial Socialista vai ser favorable a este recoñecemento e á promoción, como non, destas características deste camiño. Nada máis. 6 minutos, vocero do Partido Popular.
Bueno, por parte do Partido Popular, primeiro queremos aclarar un pouco o que significa os camiños de Santiago para Galicia e para esta provincia, e, sen duda, para os concellos polos que transita. Creo que probablemente é un patrimonio cultural a nivel incluso socioeconómico de cara ao futuro importantísimo. Temos un respeto tremendo por a declaración dos camiños de Santiago, e iso fainos que debamos facer unha serie de consideracións. En primeiro lugar, o camiño francés, que neste caso é o que se propón unha alternativa ao camiño francés. O camiño francés, desde o ano 1962, é un ben de interés cultural, por lei, igual que desde o ano 1995 é un patrimonio mundial da UNESCO. No ano 96 é o ano no que se promulga a Lei de Protección dos Camiños de Santiago en Galicia, e no ano 97 a propia Unión Europea o declara primeiro itinerario cultural de Europa. Ata aquí hasta o ano 97. Isto quere dicir que o camiño francés, igual que os demais camiños recoñecidos, pero é moito máis con itinerario turístico, é moito máis. É un patrimonio que hai que respetar, que hai que defender e que hai que protexer. Por lo tanto, nos cremos que, efectivamente, todos eses valores que ten o camiño francés e que teñen os camiños de Santiago se deben defender como tales, non só como unha ruta de senderismo nin como unha ruta turística. Por lo tanto, pedimos ese respeto para esas declaracións. Xa no ano 2005 é cando a Xunta de Galicia, que ademais naquel momento presidía o señor Touriño a mesma, se encarga, por un total de 2,5 millóns de euros, a delimitación dos camiños de Santiago tal como preveía a lei, pero que non estaba todavía realizada, e se comeza con a delimitación, a protección e a señalización posterior do camiño francés. Isto falamos do ano 2005, e todo este traballo inxente no que participan concellos, exposicións públicas, lóxicamente, a todos os veciños afectados, expertos, técnicos, historiadores, conlevan ou fructifica nun traballo, nun proxecto de limitación do camiño francés con todas as súas variantes que legalmente están aprobadas por a Xunta de Galicia, xa digo, despois dun proceso basado en estudios rigurosos e moi concienzudos da maioría dos historiadores galegos, e que a Xunta de Galicia, despois desa exposición pública, fixa, quedando por lei no decreto do ano 2011, por fin rematado na última parte desde o aeroporto da Bacolla hasta Santiago, no ano 2012, queda fixado cal é o camiño francés, cales son as súas variantes, cales son os vestixios históricos que existen, os que están documentados, os que teñen importancia e demais. Todo iso nos leva a que este é un tema realmente importante, que foi moi costoso leválo a cabo, pois falamos prácticamente de 20 anos desde a primeira lei do camiño francés de protección ata esta delimitación. Iso conleva que non só estamos nunha guía turística, senón, lóxicamente, tal como se propón na proposta, un auténtico patrimonio que hai que estudar. Nos parecenos, lóxicamente, respetamos o estudio que se leva feito por parte desta asociación, que ademais está xa trasladada á Dirección Xeral de Patrimonio e da Consellería de Cultura da Xunta de Galicia e, por lo tanto, eu creo que xa anunciamos neste sentido a nosa abstención a esta proposta, porque, si lóxicamente esta proposta por parte de historiadores e técnicos unha vez analizada e coordinada se considera que sí que estes vestixios, pois lóxicamente marcan un carácter histórico desta variante, pois lóxicamente e por parte do órgano competente, neste caso na Xunta de Galicia e da Consellería de Cultura, se chega a legalmente declarar esta variante, si que entendemos que, lóxicamente, debe ter a promoción por parte desta Deputación de que teñen as demais variantes e os demais camiños nesta provincia. E, se non fora o caso, previo todos os trámites legales oportunos e todas as alegacións pertinentes, de non ser o caso, lóxicamente, habría que respetar que esta variante non está suficientemente documentada para considerarla como unha variante legal do camiño francés. Por lo tanto, hasta que haxa ese estudio riguroso e ese pronunciamento, non vamos a entrar no fondo da decisión, porque non está acreditada ese concepto legal de variante do camiño francés,
neste momento sí que mantemos esa abstención ata o momento en que se haxa un pronunciamento legal sobre esta variante. 3 minutos, deputado non escrito. Gracias, señor presidente. Moi brevemente, compartindo a exposición do portavoz do Partido Popular e, desde logo, transmitindo o máximo respeto polos valores do camiño que nadie quere tergiversar, nin manipular, nin utilizar, e tamén polo patrimonio que representa, eu creo que coincidimos basicamente no que pedimos, que se estudie, que se coñozca e que se trate de promocionar unha vez que se fagan os trámites oportunos para recuperar esta variante, se realmente o é. Obviamente, eu tampouco son estudioso, hai unha serie de datos que sí inciden en que pode ser unha variante do Camiño de Santiago. Unha vez que se faga, a propia Consellería de Cultura e esta Diputación teñen medios e recursos para decidir unha cousa e outra. E polo que respecta ao Grupo Socialista, ao Grupo de Goberno e ao Bloque Nacionalista Gallego, agradecerlles o apoio, nada máis pola miña parte. 3 minutos. É moi breve, que non podo máis que estar de acordo coa última intervención, neste caso de Manuel Martínez, porque é que, precisamente, é que o que dicen é contradictorio. É dicir, se os estudios estuveran feitos, non facía falta que aquí instáramos a nada. E o que se trata, precisamente, é que se elabore ese tipo de estudios, que se comprobe fehacientemente e científicamente que a existencia dese camiño e se proceda a oficializalo, nada máis. E que se estuvera todo feito, xa non teria que vir a este pleno para debater, non? Non entendo moi ben a abstención do Partido Popular, pero, bueno, en todo caso, pois, os veciños e veciñas afectadas e o povo en xeral o valorará como creo oportuno. 3 minutos o voceiro do PSDG. Ben, compre quizá dicía o voceiro do Partido Popular que non está acreditada a variante, que non existen esos, sí hai antecedentes suficientes, eu creo, que probablemente concluintes. O que pasa que, bueno, probablemente haxa que completar, non? Pero, bueno, podemos dicir que si temos en conta a documentación do Mosteiro Cistercense de Penamaior, a propia guía de Germán Kuhn, tendo en conta a obra Vázquez Saco e Iglesias Románicas da provincia de Lugo de 1947, en conta a obra de Mosteiros Cistercenses de Galicia do ano 54 de Torres Balbás, tendo en conta a Carlos Nardiz Ortiz na súa obra El territorio e los caminos de Galicia de 1992, tamén os camiños medievais de Galicia, 1988, de Alisa Ferreira Priegue, tamén o libro primeiro de bautizos de Santa María de Pacios depositado no arquivo da diócese de Lugo, onde figura unha anotación de gran valor histórico do 4 de decembro de 1780 e tendo en conta unha escritura de compraventa do escribán de Neira de Xuxá, actual Baralla, do ano 51, probablemente sí podamos, igual non son concluintes, pero sí evidenciar moi claramente que estamos a falar dunha variante do camiño francés que utilizaba, como dixen no principio, as variantes secundarias da vía 19 do camiño medieval, non? Por todas estas consideracións, eu creo que suficientemente a base acreditada para interesarnos e para entender que estamos nunha proposta moi interesante de cara á súa oficialización, que terá que ter os seus pasos e, como non pode ser de outro xeito, terá que ser declarado no seu momento pola Xunta de Galicia, pero, bueno, o apoio sigue e o apoio estará para poder completar estes estudios que a día de hoxe xa están feitos. Nada máis. 3 minutos. Sí, bueno, simplemente reiterámonos no que dixemos. En todo caso, señor Vidal, calará comigo que este verá moi acreditado, pero cando na exposición pública da delimitación das variantes do camiño francés se estuvo exposto pola súa parte, nin consta, nin se lle espera a Diputación que houbera feito ningún tipo de alegación nese sentido, porque se houbera feito naquel momento, o mellor agora xa estaba incorporado no decreto do 2011, non se fixo, bueno, agora parece que históricamente está acreditado, pois nós, desde logo, respecto a esas acreditacións unha vez tramitado ese expediente, e, lóxicamente, xa digo que si o estudo pois avala esa tesi desta variante como unha histórica máis, lóxicamente, en ese momento sí que apoiaremos que se desenrolen as actividades de promoción como a calquer outro camiño. Un minuto. Señor presidente, agradecer a abstención e a votación que permiten que este estudio se leve a cabo e que se recupere esta vía e nada máis. Gracias.
Pasamos entonces á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? Queda aprobada a moción. 13º punto. Moción do señor deputado non adscrito relativa á posta en marcha da Administración electrónica. 6 minutos. Gracias, señor presidente. Dada a hora, tamén vou intentar ser o máis breve posible. Todos os aquí presentes conocemos que a Lei 19/2013 de 9 de decembro de Transparencia, Acceso e Información Pública de Bo Goberno pois pedía e producíase entrada en vigor un ano despois e tamén un período de adaptación que acabou de decembro de 2015, no pasado ano. E antes desta fecha deberíanse adoptar unha serie de medidas necesarias para levar a cabo o cumprimento das obrigas referidas no título 1 desta lei que se concretan na publicidade de certa información, publicidade activa definida como información agrupada nas categorías que se definen na lei e que as administracións públicas deberán publicar periódica e actualizadamente de xeito que se poida garantir a transparencia da súa actividade. E tamén garantizar o dereito de información pública, publicidade pasiva, configurada como unha regulación xeral do dereito de acceso á información. Esta Diputación Provincial, como todos coñecen, puxo en marcha os proxectos Innovate e Innovate 2, programas cofinanciados pola Unión Europea e a propia Diputación, e en concreto puxo en marcha un portal de transparencia coa finalidade de facilitar o acceso á totalidade da información institucional tanto da propia Diputación como tamén dos concellos, da que porá a disposición da cidadanía a información institucional, organizativa, xurídica, económica, etc., sin custe adicional para os concellos. Os resultados son facilmente avaliables, dando unha volta polo portal disposto ao efecto por esta Casa e como pequenos concellos mesmos se viron na obriga de crear o seu propio portal. Eu creo que na previsión de intentar corrixir isto vai esta moción. Pretende, entre outros obxectivos, mellorar a eficacia administrativa mediante unha administración electrónica interconectada, un rexistro electrónico xeral e un arquivo electrónico único en cada administración. Así, o explica a súa exposición de motivos ao afirmar que unha administración sin papel baseada nun funcionamento íntegramente electrónico non só sirve mellor os principios de eficacia e eficiencia ao forrar custes aos cidadáns e empresas, senón que tamén reforza as garantías dos interesados. Na Lei 40/2015 de 1 de outubro de réxime xurídico do sector público ten previsto o prazo dun ano para que as administracións públicas se adapten a este novo réxime xurídico. A axilización do funcionamento interno da Administración obriga ao uso de medios electrónicos nas súas relacións inter- e intraadministrativas. Por todo elo, o que veño pedindo, xa resumo, na parte final, é que a Diputación Provincial asuma respecto aos concellos da provincia de Lugo no prazo máis breve posible. En todo caso, antes de 1 de outubro, a posta en marcha da Administración electrónica, incluída na contratación electrónica o portal de transparencia. En particular, a total e completa posta en funcionamento da intranet, da sede electrónica de cada concello e o portal de transparencia. 2. Facilitar a todos os concellos e o persoal aos seus servicios correspondientes certificados AP e dotar a todos os concellos de xestores de expedientes e arquivos electrónicos, así como dos paquetes de ferramentas e aplicacións informáticas de traballo diario. Por parte do Grupo Socialista, preséntase unha emenda de engádega que ven a dicir basicamente que se aproba unha liña de subvención desde a Diputación de Lugo para dotar os concellos de xestores de expedientes e de arquivo electrónico que se adapten aos requisitos establecidos na nova Lei 39/2015 en función da disponibilidade orzamentaria. Como me parece razonable, lóxica e coherente co que eu pido, vou na aceptar e pola miña parte nada máis. Gracias. Partido Popular. Bos días, moitas gracias. Nos decir que vamos a votar a favor da dita moción, que no ano 2009, co proxecto Innovate, pois gastáronse aquí na Diputación de Lugo máis de 6,5 millóns de euros, nos cales ao día de hoxe pois está todo bastante parado, tanto no portal de transparencia, que están moitísimos datos en actualizar con corporacións de concellos que son da anterior legislatura, e que se comprometía a implantar con esta inversión do Innovate a Administración electrónica e o portales de transparencia nos concellos, e hasta o día de hoxe, pois, a maior parte de todo isto está sin facer.
Non é necesario que me estenda moito na intervención, porque, tal e como expón na moción o diputado, non ha escrito, basta con navegar na página web da Diputación e no portal de transparencia para comprobar que a execución do presuposto non conseguiu os resultados esperados nin anunciados. Testigo delo é que o propio presidente e algúns alcaldes que están gobernando hoxe teñen contratados o portal de transparencia con outras empresas. A Diputación ten que asistir e cooperar xurídica, económicamente e técnicamente cos concellos. De todos aquí na Diputación temos que cumprir as leyes como pode ser de outra maneira. Por isto e polo que exposto xa na moción que presenta o diputado non ha escrito, o noso voto vai ser a favor. O Partido Socialista. Moi brevemente, pero xa que hoxe estamos nun pleno constructivo, creo que tamén é un momento axeitado para aclarar determinadas cousas que de maneira gratuita e de maneira a veces malintencionada se utilizan. En primeiro lugar, decir que vamos a apoiar esta moción, que agradecemos que o deputado non ha escrito admitir a emenda, porque as novas tecnoloxías, o que teño un pouco de coñecemento, pasalle un pouco como as infraestructuras da rede viaria. De vez en cando vanse producindo baches, hai que arreglalos, e para arreglalos necesítanse cartos e orzamento, porque senón as cousas non evolúen. E se isto lle sumamos os cambios normativos introducidos, tanto por a propia Lei de Transparencia como por a propia Lei de Racionalización ou como por a nova Lei 39/2015 de Procedimento Administrativo Común, constantemente vamos a ter que estar actualizando. En primeiro lugar, eu creo que hai que precisar unha serie de cuestións que non son certas. O portal de transparencia, en cumprimento estrito da Lei de Transparencia, non só cumple co establecido nesa lei, sino que cumple cos 80 indicadores da Organización Internacional de Transparencia, que é o organismo internacional que regula o funcionamento dos principais indicadores. Hai certo unha cousa, hai nalgúns concellos que efectivamente non está a información actualizada, pero a transparencia, se vostede leu un pouco o convenio que algúns 41 concellos firmaron, vese claramente o compromiso que adquiren os concellos de facilitarlle durante 5 anos que dure ese convenio a información á Diputación de Lugo. Nós non nos podemos inventar a transparencia dos concellos, tamén é unha responsabilidade que temos que asumir non só os diputados aquí, sino tamén os concelleiros, os alcaldes de cada un dos seus concellos. De aí a importancia. E tan mal non debe dir a cousa do portal de transparencia que, a pesar das críticas feitas no seu día polo Partido Popular, hai 41 concellos adheridos. E xa nós, antes de, incluso co primeiro borrador ou anteproxecto desa lei, nós xa estábamos traballando nese portal de transparencia. Fomos pioneiros. Acabamos de constituir a Comisión Provincial de Transparencia, pioneira nun organismo provincial prácticamente toda España. En esa Comisión de Transparencia exerceuse un dereito de participación aberto a todos os alcaldes. Por certo, algúns non participaron nese proceso. E, pois, afondando un pouco no tema da contratación electrónica, hai que incidir que esta Diputación, xa anuncio, levará este venres, a ser posible, a Xunta de Goberno, a adhesión á plataforma de licitación electrónica da Xunta de Galicia, cousa que lle foi privado esta Diputación durante moitos anos, prevendo ou anticipando ou, de alguna maneira, facilitando esa labor ás Diputacións como a de Ourense e de Pontevedra. A partir de agora, iniciaremos a implantación da licitación electrónica nas próximas semanas. Por certo, a Directiva Europea da Lei de Contratos non foi transposta á legislación española polo Partido Popular. Entonces, tamén a veces me costa entender como ás veces promulgan as cousas e fan outras. En relación aos certificados da Administración Pública, é certo que houve unha certa desconexión como consecuencia de que a Xunta de Galicia tuvo un cambio de proveedor na emisión dos certificados da Administración Pública, é dicir, pasou de ser a Fábrica Nacional de Moneda e Timbre a ser Camerfirma, co cal aí sí que se produxo, non é culpa de nadie, pero desde que temos Camerfirma, que nos últimos meses levamos xa emitidos 43 certificados, pero os certificados tamén hai que pedilos, porque se non se piden, obviamente, eu non podo adivinar quen necesita un certificado público. Entón, se están pedindo e se están tramitando. A tramitación non é rápida, pero non por a nosa culpa, é dicir, é un trámite lento porque hai que leva aparellados unha serie de cuestións. E, finalmente, tamén dicir unha cousa, é dicir, tense falado aquí miles de veces da Administración Electrónica do Innóvate. O Innóvate non é só a Administración Electrónica, é o único que demostra ignorancia, porque se teñen feito miles de proxectos no marco dese programa europeo tecnolóxico.
proxectos de despregamento de banda ancha, que somos unhas únicas provincias que pode presumir de ter ese despregue de banda ancha en todo Galicia, se non poden comprobalo con resto de diputacións, que permite chegar ao wifi, que tivemos asesores tecnolóxicos nos concellos porque tiñamos esa carencia, e despois porque colaboramos tamén cos concellos da provincia, co último programa Cooperatic. Hai moitos alcaldes aquí de distintas cores políticas que puideron disfrutar desos programas no Cooperatic. Os sistemas de xestión de conexión ca facturación electrónica, sistemas de xestión de cementerios municipais, sistemas de xestión urbanística, todo eso se fixo co Innovate, por o cal tampouco tratemos de terxiversar. É certo que, como decía, como todas as o igual que pasan nas infraestructuras, pois se producen certos altibaixos, é certo que o Ministerio non actualizou a aplicación que nós temos tal, e iso implica estar constantemente buscando vías de solución, e por eso nós, e como houbo concellos que, por certo, tampouco se adheriron ao proxecto Innovate, consideramos que seguiron unha evolución natural e decidiron tirar por outro software, cousa que me parece respetable, e co obxectivo de non prexudicalos, o que se propón dende o Grupo Socialista precisamente é sacar unha liña de subvencións en concurrencia non competitiva, é dicir, na que todos os concellos de menos de 20.000 exercendo as competencias que temos delegadas derivadas da Lei de Racionalización poidan desenvolver a súa actividade e a día 1 de outubro teñan as competencias que lles exixe esa nova Lei 39/2015 de 1 de decembro de procedimento administrativo común. Moitas gracias. 6 minutos para o Benega. Simplemente para anunciar o noso voto favorable, máxime cando tamén vai recollida esa emenda polo que dixo o propoñente da moción. Por miña parte, agradecer o apoio de todos os grupos a esta proposta e nada máis. Gracias. Tres minutos o vocero do Partido Popular. Reiterarnos o que dicíamos anteriormente, que nos vamos a votar a favor da moción. Pero se non hai máis debate, pasamos unanimidade, entendo. Ben. O 14. Proposta de declaración de vacante por renuncia ao cargo de deputada provincial de doña María Loureiro García. Non sei se alguén quere dicir algo, se é interesada. Eu sí quero dicir algo e quero darlle as gracias a María, non? Creo que é de xusticia reconocerlle o traballo que leva feito e pasado con nosotros e poñer en valor a súa persoa, porque creo que en todos os sentidos o demostrou, non? E demostrou políticamente porque fai política con mayúsculas, sempre antepuxo os intereses dos cidadáns ante calquer outro, e María, ademais, é unha auténtica socialista, é dicir, sempre socialista de sentimento e de comportamento, e como mellor o demostra foi hoxe, non? Gracias, María, polo teu traballo e esforzo, e gracias por contaxiarnos sempre destas ganas e ilusión e con tan só unha sonrisa. Hoxe non é un adeus, é un ata sempre. Ata sempre, compañeira. Moitas gracias polo teu traballo. Creo que hai algunha moción de urxencia, unha presentada polo BNG. Creo que hai que votar primeiro a urxencia respecto... Con permiso, señor presidente, eu quería, antes de que expuxe... Que? No, xa o sei, non te preocupes, gracias. No, antes de expoñer a urxencia, creo que o problema está solucionado. Se me deixa explicar o porqué e pedir a retirada, pois explicaría yo para non debatir unha moción que neste momento xa non ten sentido. Non sei se teño a palabra para o portavoz do bloque que decida se a mantén ou non. O sea, esta unha moción similar a esa debatiuse no Concello de Becerrea fai un par de días. Obviamente, deuse traslado, o portavoz do Grupo Popular votou a favor da mesma, deuse traslado á Consellería, e a Consellería enviou
unha contestación que eu agradezco porque foi rápida e eu creo que contundente sobre este problema. Eu podolles dar copia do correo sin problema ningún, se o necesitan ou se o queren, donde ven a dicir, vou resumir, que no curso 2015-2016, no ciclo de grado superior de Xestión Forestal e do Medio Natural, houve unha matriculación inicial de 6 e só 4 alumnos acabaron o curso, os restantes deronse de baixa. A posibilidade de que poidan acceder ao ciclo superior os técnicos de grado medio será factible no curso 17-18, xa que haberán acabados os estudios os 5 alumnos que actualmente ten o grado medio, no suposto de que os 5 superen os estudios e poidan obter o título de técnico. Pero o que é máis importante é o que ven a continuación, que dicen desde a Consellería, por todo isto, tendo en conta os principios da racionalidade e contención do gasto público, considérase ofertar o primeiro ano do ciclo superior de xestión forestal e do medio natural na escola, no Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de BCRA, condicionado o seu inicio a demanda suficiente que xustifique manter esta oferta para o próximo curso. Igualmente, ofertarase de novo no curso de 2017-2018 contando con caixa alumnos suficientes. O sea que este ano abrirase a matrícula, que é o lóxico e razonable, e era o que pedían tanto os profesores como o que pedía o Concello de BCRA. Se hai número suficiente, obviamente que esperamos que sí, e esa expectativa que hai, se poda dar este ciclo xa este ano e continuar, obviamente, nos anos seguintes. Eu creo que a contestación por parte da Consellería foi rápida e é contundente, porque este diputado tamén tiña previsto, xa había anunciado a pasada semana, que esa mesma moción que había presentado en Becerriá iba a presentar aquí, retirala e dar por satisfeito e correcto o que dice a Consellería. No, en todo caso, manifestar que o que se trataba era precisamente de corrixir esa aberración que fai normalmente a Consellería de Educación. Digo educación, neste caso depende, está tamén implicada a medio rural, que é cando quer eliminar un ciclo non deixar matricular xa, non? E en todo caso, pareceme ben que cambie este cambio de opinión, que deixe abra o período de matrícula, en todo caso, se non hai os 8 alumnos mínimos que exixe a normativa, porque se estudiaría a oportunidade ou non de continuar o ciclo. É só dicir que, porque eu creo que debo xustificalo, neste caso BNG presentou esta moción pola vía de urxencia porque viñeron os traballadores falar con nós o venres ao mediodía, cando xa estaba o pleno convocado. Inda que tíamos opción, se fora unha hora antes de presentalo no cupo normal que nos corresponde, dado que xa estaba o pleno convocado, por eso metemos o propio venres por vía de urxencia. O tema está solucionado, que é do que se trataba, co cal non hai ningún problema para retirar as mocións e, desde logo, que velaremos, como supoño que fará tamén o propio Concello de BCRA, porque isto se cumpra realmente e se discrimine positivamente, inda que non gusta a expresión, neste caso, os servizos do que é na montaña e no rural. Entón, pasamos do punto e retiramos a moción. As dúas, bueno, ainda que unha creo que non está. Presidente, se me permitides, eu asentome xa, como xa teño a baixa oficialmente, pois saludos a todos e voume, vale? Moitas gracias. Nada, a ti. Hai outra moción do Partido Popular de urgencia, que entendo que tamén hai que votar primeiro a urgencia, non? Moción de urxencia relativa a que a Deputación Provincial de Lugo reteña do importe total do suplemento de crédito o necesario para facer fronte ao suscrito nos convenios de colaboración. Votos a favor da urgencia? Non teño que decir nada para xustificar a urxencia. O dai a por... Perfecto, a favor, sí, xa está. Votos en contra? Queda aprobada a urgencia. Eu, se me dera ocasión, ao mellor os convencio os que votaron en contra, pero, en todo caso, moi brevemente, porque creo que é o máis importante, non reflexa realmente o pouco interés que lle poñen moitas veces ás cousas. Tendo en conta as últimas manifestacións públicas de algunhas persoas que representan ou que din representar o goberno ante a posta en perigo de compromisos adquiridos por esta institución con concellos desta provincia, pois, como decía moi brevemente, cursamos unha solicitude
para que se reteña o crédito suficiente para facer fronte aos compromisos adquiridos e non sexa, por conseguinte, un obstáculo para cumprir durante este exercicio 2016. Entendemos que hai liquidez, entendemos tamén que vai haber vontade, entendemos que debemos dar un exemplo para os nosos veciños de que somos unha institución seria e de que cando se asinan os convenios se cumplen, como así se fixo en épocas anteriores, incluso na prórroga dos orzamentos, cumplindo un compromiso adquirido, por exemplo, da compra do legado Álvaro Gil, que se adoptou no propio decreto de prórroga dos orzamentos, prorrogar a cantidade suficiente para facer fronte a ese compromiso adquirido. Seis minutos o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Obviamente, a mí parece razonable e lógico, dado o culebrón dos presupostos que está a ocurrir nesta Diputación, de que o Partido Popular, aqueles acordos que se tomaron legítimamente aquí o fagan, como hai unha cantidad que queda aí todavía sin definir e sin concretar, este diputado presenta unha emenda de adición que creo lóxica e razonable para que afectan non a concellos do Partido Popular, sino a concellos do Partido Socialista. Pola miña parte, nada máis. Se acepta a emenda, este diputado votará a favor e, se non, considerará o seu voto. Nada máis e moitas gracias. 6 minutos o socialista. Para centrar o debate correctamente e falar do que se somete a aprobación, rogaría yo ao Partido Popular que dixese se admite a emenda ou non a admite. Supoño que, en respecto aos veciños de Castroverde, de Navia de Suarna, do Incio, de Cervantes, de Valadouro, de Alfoz, de Meira e de Becerreá, que supoño que vostede tamén nos respetará, pois, evidentemente, non vou a votar en contra. Entendo que tamén vostedes estarán de acordo, porque parto da base que, tendo solo lectura dos concellos que lle citei, supoño que vostede sabría que esta emenda se estaba a presentar hoxe, así que non creo que haxa ningún problema e será planificacións de investimentos que teñen vostedes como Partido Socialista na nosa provincia. Eu non teño máis aspiración nesta proposta que hoxe traigo e demostrarlle a vostede concretamente que é a persona máis atacante contra eses 13 deputados que dixo en repetidas ocasións nas xuntas de goberno que efectivamente a cidadanía teña con total claridade a situación que temos nesta institución e que reflexe tamén con claridade que eses compromisos adquiridos se poden manter. No resto, comprenderá que supoño que vostede tería perfectamente coñecemento de todo isto e non vai en contra do que nosotros solicitamos. Entendo que vostedes falarían cas persoas que son do seu partido e que non estamos falando do grupo non adscrito, estamos falando de concellos da mesma cor política que vostede. Entendo que isto tería é complementario, non me limita nin me dificulta a nosa moción. Supoño que o traerán aquí para dar un acordo de unanimidade. Non sei, casi yo pregunto eu a vostede máis que vostede a min. Esta proposta non vai en contra da nosa solicitude, nin a limita, nin a restrinxe sequera. Entón, se vostedes teñen ese acordo e están planificando eses investimentos nestes concellos, pois pola nosa parte non vai haber ningún impedimento, por suposto. Moi ben, entendo entón que está aceptada a emenda presentada polo deputado non adscrito á proposta de urxencia do Partido Popular. Moi ben, pois seguimos no disparate de Elena Candia. Mire, para empezar, señora Candia, para empezar, señores deputados do Partido Provincial Popular, vostedes hoxe veñen únicamente aquí a lavar a roupa que mancharon o 26 de abril. Vostedes saben que estes convenios, estas cantidades, que esas son as urxencias de Elena Candia, Baralla, Mondoñedo, Taboada, Begonte, Bóveda, Vicedo, Vilalba, Castro de Rei, Criacastela, Quiroga, Antas de Ulla, Palas de Rei, Sober, Xove, Guntín, Pantón. Vostede chegou a uns compromisos sin retención de crédito. Algo moi diferente, señora Candia, algo moi diferente. Vostede non fixo esa proposta, acaba de admitila.
algo moi diferente do que vostede mencionaba como Álvaro Gil. Ese sí que é un compromiso de gasto adquirido. Eso sí que é un compromiso de gasto adquirido e que ten que figurar na proposta de orzamentos, porque senón sí que non se respetaría o procedimento. Pero vostede consigna a prisa e correndo, como di aquí, uns días antes de perder a presidencia da Deputación, esta serie de investimentos que suman 2.011.000 euros para concellos do Partido Popular, excepto Cervantes. Hai un gobernado polo PSOE que leva a ridícula cantidade de 17.000 euros. É até difícil calcular os decimais que lle corresponderían na porcentaxe do total. Pero hoxe non ven só a decir isto, que é o que tiña e que lle planteou o presidente na negociación de orzamentos, de respetar estes convenios para que se poidesen levar a cabo. Hoxe tamén mete o de Sarria. E non sei como lle permite o seu compañeiro, porque sabe que o compromiso do presidente da Deputación vai máis aló do que vostede pon aquí, que fala da colaboración coa residencia de maiores e da construción da Ponte Ribeira. Xa se esqueceron outra vez do acceso ao tendido eléctrico, da conexión á rede eléctrica da piscina. Eso xa non lles interesa. Pero, para máis ende, o deputado non ha escrito, abandeirándose dunha acta ou dun sentir socialista, dunha ideoloxía socialista que non defende co seu voto, ven hoxe a traer unha proposta de que vostede acepte unha emenda que inclúe concellos gobernados polo Partido Socialista. E vostede acepta ya. E non tocan o corpo da moción, nin o acordo. É dicir, vostede propón que se metan 2.011.000 euros, máis 250.000, máis outro millón de euros do deputado. Non é escrito. 3 millóns, se non me equivoco eu, así a bote pronto, 3.400.000 euros. E que pretenden sacalo dunha partida dotada con 2.400.000 euros. Con 2.400.000 euros. Aí falta 1 millón de euros, señora Candia. Sea un pouco responsable. E sea un pouco seria. E diga dunha vez que a súa obsesión é non aprobar os orzamentos da Deputación Provincial de Lugo e para elo ten que tratar de garantir como sea o desarrollo e a execución deses convenios que vostede firmou pola porta de atrás sin ter o diñeiro suficiente para facelo. Ese é o problema, esa é a realidade das preocupacións do Partido Popular na provincia de Lugo. Como fai para votar en contra do orzamento que permite executar os convenios, pero que se poidan executar, porque os compromisos adquiriunos vostede. Os compromisos adquiriunos vostede. Cando vostede teña unha posición sensata e constructiva de cara aos acordos do orzamento da Deputación Provincial, sabe vostede moi ben que estes convenios se poderían estar xa executando, que terían xa a dotación presupuestaria suficiente se vostede o 26 de abril, en dúas opcións, que calquera das dúas son nefastas, unha que sabía que votaba a retirada dos orzamentos da Deputación e, polo tanto, quedaban descubertos, ou outra non sabía que votaba, e iso é moitísimo peor, entón votou para que se retirasen, os deixou vendidos. Os seus alcaldes, señora Candia, deixounos vendidos vostede, votando o 26 de abril a favor de unha moción, de unha reclamación ao orzamento que pedía a retirada do orzamento. E agora pode vir con aspavientos e con todo o que queira. Pediu un pleno extraordinario no que vostede fai unha proposta de orzamentos. Nesa proposta de orzamentos vostede recolle tamén que se asuman estes gastos. Bastante pouco debe confiar na súa proposta para non poder agardar a celebración do pleno extraordinario, que lle lembro que se non foi celebrado con anterioridade é porque vostedes, 12 deputados, presentaron mal a solicitude de pleno extraordinario. E usei esa oportunidade de subsanárono, ora presentaron un orzamento no que vostede bastante pouco debe confiar en esa proposta para tratar de remedialo así. É verdade que por fin o fai con certa prudencia. Insta ao Goberno a que reteña do importe total do suplemento de crédito arriba sinalado o crédito necesario. É verdade que despois da aceptación da emenda proposta de engádega polo deputado non adscrito, vostede pide que se reteñan 3.400.000 de onde só hai 2.400.000. E iso será unha cuestión que vostede pode explicar porque as miñas matemáticas non dan pa tanto, de verdade.
6 minutos, Benega. Sí, efectivamente, parece ser que hai urxencias, hai moitísimas urxencias. Hasta era unha moción de urxencia e todo é urxente, pero urxente ten que ser para os 67 concellos da provincia ou non é urxente para naide, non? Non poden ser urxente para 20 concellos, non sei que urxencia tenen 20 concellos e non tenen os outros, ou que urxencia non tenen os clubes deportivos, eso que tanto vostedes dicen por aí, os colectivos veciñais, os colectivos culturais, non sei onde está a urxencia. Miren, a min dixo unha vez un funcionario desta casa, xa hai anos, dixo, vouche explicar a diferencia entre cando unha cousa é urxente e cando ten presa unha cousa. A súa proposta non é urxente, a súa proposta é que tenen moita presa, e desde logo que para esa chapuza presa non van contar con o noso voto favorable. 3 minutos, Partido Popular. Mire, señor Álvaro, eu confíolle na miña proposta e confíolle nos orzamentos que presentou este grupo. Confíolle nos acordos que lle propoñemos sempre. En que non confío? En vostedes. E sabe por que non confío en vostedes? Como non confían en vostede, en Friol, por exemplo. Pois porque teño feitos que mo atestiguan. Hai moitos concellos que teñen o convenio executado, a documentación presentada nesta institución do ano 15, estamos en maio, non hai que botarlle a culpa ao orzamento do 2016, e vostedes non pagaron un euro. E non vou recordar a actitude que tuven con algunhas das persoas que están aquí sentadas por trámites e procedementos que deixaron sen rematar porque contaban volver a gobernar o curto tempo que estuven na institución provincial, sempre absolutamente respetuosa ca obligación que contraía a institución, porque non a contraía nin o Bloque Nacionalista Galego nin o Partido Socialista. Vostedes, eu entendo que esta iniciativa non lles guste. Eu hasta faigo un esforzo por non ter ningún tipo de reacción ás barbaridades que vostede di, porque vostede viña habituado a outra situación, viña habituado a intervenir noutras condicións, e agora ten que ir adaptándose, ten que saber exactamente o que di, como di, en mitad das veces, o que lle obligan a decir. Probablemente hasta o 80%. Pero isto é a institución provincial ten 89 millóns de euros e nos estamos solicitando que se cumplan os compromisos de 3, de 4, diga de 5, póñalle de 8 se quere, porque aquí hai un decreto prorrogando os orzamentos, en donde se prorrogou, por exemplo, a partida de persoal, houve un recorte importante nos gastos de persoal eventual, que ten partida suficiente para facer fronte aos compromisos que os acordos plenarios lle vai marcando. Eu, por suposto, non son tan atrevida como vostede de poñer en dúbida as reivindicacións que lle fan os alcaldes de calquer cor política. A urxencia márcana aquel alcalde que ten un proxecto e que lle fai chegar. Non sei se lle fixo chegar a vostede e me está tomando pelo, se lle fixo chegar ao deputado do non adscrito, se o meteu por rexistro. Eu parto da base, co maior respeto institucional, que se me di que Castroverde ten un proxecto para firmado de rexeneración dun camiño, que o ten. E que ven a esta institución, a donde veu sempre, por certo, en donde normalmente tiña unha resposta, agora non a ten pola situación que ten de parálise. Ou, o mesmo digo, do Concello do Incio, que presenta un proxecto para condicionamento de rexeneración. E cito ISES, por non citar os meus, porque vais vostede cheo de falar dos meus. Pero isto son necesidades que teñen os concellos, como a moitas outras que habrá, que lle invito a que vostede enmenda. Por que non enmenda vostede tamén ca cantidade económica que vostede coñece, que ten disponible despois da prórroga dos orzamentos e compromete a facer inversións para resolver problemas nos concellos da provincia? É que acaso vostede non entende o concepto dun gasto plurianual? Pero se firmaron un montón de convenios e vostede eu tampouco estaba na xunta directiva. Cantos convenios plurianuales non asinou vostede? De maneira que no exercicio orzamentario que vostede asina o convenio ten unha cantidade determinada e o seguinte toca o ano que ven. Eses convenios existen, son perfectamente lícitos e legales e administrativamente teñen o procedimento en vigor en moitos dos que eu aquí cito.
A partir de aí, eu non sei que é o que lle molesta. Vostede ten o ofrecemento deste grupo a chegar a pactos que resolvan as necesidades desta provincia cando queiran. Falta a primeira vez que me chamaran con ese obxectivo e non asistira. Outra cousa é que vostede ten que retorcerse, porque probablemente moitos dos acordos aos que non se lle chegou ten unha parte moi importante de responsabilidade. Xa non lle digo tanto o presidente, que demostrou outro talante, polo menos en iso. Por agora quedanos en iso, en xestos e boas intencións. Agardo que antes de que remate esta legislatura tamén se concrete en feitos. E ten oportunidade de facelo. Pero mentres que esta institución ustedes non toman decisións, ustedes non invirten, non resolven os problemas da xente, nosotros vamos a apoiar as iniciativas que veñan dos alcaldes, señan do PSOE, señan do Bloque Nacionalista Galego, deses menos xa sabe que non teñen moitos, ou sexan do Partido Popular. 3 minutos, o diputado non escrito. Gracias, señor presidente. Vou a tratar de ser paciente ca infinita capacidade de falta de respeto do señor Álvaro Santos con este diputado. Mire, que o señor Álvaro Santos fale de orzamentos e o Grupo Socialista manda truco. Se están nesta situación, primeiro porque buscaron ustedes e segundo porque conculcaron os dereitos fundamentales deste diputado e do Grupo Popular para debatir unhas emendas que, como dixen outro día, é a única institución deste país, nin buscando como Diógenes con unha lámpara, se encontra unha institución que impedira debatir e votar as emendas. Usted, presidente socialista e este grupo que ampara, sí. Entonces, deso non poden falar. Se non teñen presupostos é porque non lles deu a gana e non respetaron o dereito destes grupos. Porque tal como fixo, con un subterfugio xurídico administrativo, pudo habelas aprobado o día seguinte de nombrar o diputado. E non o fixo porque non tiña razón. Pero xa nos veremos, como xa nos retamos no contencioso administrativo ou no penal, non se preocupe que ali nos veremos. Por outro lado, eu si quero intervenir o diputado Lino, que está impaciente, co faga, non hai problema ningún. Dolle 2 minutos. Vou centrar. Limítese ao tema, porque é raro que non vai sacar máis largo de Cristo. Bueno, pero está me interrumpindo. Limítese ao tema, faga favor. Cuestionar. O tema é a moción. De acordo, cando teña que falar do tema, fale de outro tema. Ahora é a moción. Estou neso, señor. Como hai que explicalo? Estou neso, señor presidente. Porque lévanse cuestionando as propostas e as decisións deste diputado desde o día 24 de novembro. Eu non me cuestiono as súas, só aquelas que, desde o meu punto de vista, son irregulares ou ilegales. É así. Ora, o resto, ustedes propoñan, fagan, etc. Están faltando a verdad cando falan de 2.400.000 euros. Son 3 millóns de euros que están sin definir nesta proposta do goberno que eu teño aquí. Son 3 millóns. E é certo que hai unha proposta aí que podría ser cuestionada, que falou o diputado Álvaro Santos, que a de Sarria, que non estaba nesas propostas iniciales, pero que imagino que se o presidente, como dixo este diputado, pois está comprometido con facelas e tal, pódese buscar e habilitar partidas porque ainda quedan remanentes, quedan remanentes e os que nos van quedar para o ano que ven como sigan ustedes gobernando este tema. Eu entendo que este pensamento inteligente do que queda ou non queda a algunhas mentes cortas costalles moito traballo. Que lle vamos a facer? Pero a realidade está aí, e os cartos están aí, e como dixo usted moi ben, primeiro desaparecían 40 millóns de euros, e agora resulta que non desaparecen, quedan aí para o ano que ven. Xapó, non se preocupe. Ahora, se estamos en presupostos, é pola súa incapacidade. Primeiro, para cumprir a lei, e segundo, para chegar a acordos. Nada máis e moitas gracias. 3 minutos o Partido Socialista. Moitas gracias, señor presidente. Mire, señora Candia, en Friol non me apoyaron, non ganei a alcaldía, ten vostede razón. Teño 896 votos. Vostede, 803. De momento a min apoianme 93 veciños máis directamente que a vostede. Esos sonlle resultados. Ou 900 e pico. Non sei. Bueno, dame igual. Independientemente deso, non se olvide, señora Candia, que aquí estamos os dous pola mesma razón, porque compañeros do noso partido nos elixen para representar a un partido, a unha organización política no seo desta Cámara que non é elexida directamente polos cidadáns e que a vostedes a priori lles escoce esa idea.
En canto ao deputado non adscrito, voulle a decir, señor Martínez, con humildade e con respeto, aunque sei que o vai a molestar, que de momento, mentras vostede defenda a ideoloxía de nómina, non me dea leccións de respeto e de defensa do Partido Socialista Obreiro Español, porque vostede está aquí idénticamente ca min cunha ata de diputado que ganou o PSOE, para defender as propostas e para defender o proxecto de provincia que ten o Partido Socialista. É algo que non está facendo vostede. E indo á proposta en concreto, déanlle as voltas que queiran. A proposta que vostede enmenda do Partido Popular circunscríbese a 2.400.000 euros. Hombre, pono aquí claramente. Aplicación orzamentaria 9430.762, transferencias a outras entidades locais, transferencias de capital a concellos. 2.400.000 euros. E 2.400.000 que propón o PP. E 1 millón de euros que propón o deputado non adscrito son 4.400.000. E non dan os 2.400.000. Ou vostede non fixo ben a emenda ou o Partido Popular non fixo ben a proposta. Solo cabe esa cuestión. E non vamos a votar a favor, porque, mire, de momento as relacións cos concellos, co de Navia, co do Incio, co de Cervantes, co do Valadouro, co de Alfoz, co de Meira, co propio de Becerrea e co de Castro Verde, levas o presidente da Deputación. Eses concellos que trasladen ao presidente da Deputación as súas inquedanzas, que non van a ter absolutamente ningún problema en ser atendidos. E polo menos fago con un pouquiño máis de rigor, porque parece que todos piden 100.000 euros exactamente, ou 69.890 exactamente, ou 200.000 exactamente. Eu creo que teñen necesidades por máis diñeiro e creo ata que teñen a opción de conseguir máis financiación e máis apoio por parte da Deputación Provincial de Lugo. E non veñan a decir aquí, señora Candia, que vostede non pide só o pos do PP, que para estes concellos a emenda fixo o deputado non adscrito e a súa proposta puñelle só os do PP, máis Cervantes coa súa ridícula cantidade de 17.000 euros. Non diga vostede que fai unha proposta para todos. Non, fai unha proposta para unha serie de concellos aos que vostede engañou e agora meteuse nunha toalladero e non sabe por onde salir. E para tratar de que ten salida e de que ten que na apoia, ten que aceptar resto nunha proposta que non van coincidir unhas cantidades coas outras, nunha cuestión sin parangón e sin moito xeito. Eu insisto no mismo. Se vostede presenta isto, eu creo que é que confía bastante pouco na rigurosidade coa que vostede fixo esa solicitude de pleno extraordinario para aprobar os orzamentos da Deputación. Señor presidente, unha cuestión de orde. Está fora de turno. No, vamos a ver. Señor presidente, hai unha cuestión de orde. Amigo Alora... Se lle dixen que estaba fora de turno. Vale, gracias. Que non deixamos de sorprendernos. Eu non sei o que pasa pola cabeza da portavoz do Partido Popular. Supoño que os compañeiros que se sentan ao lado tampouco saben cal vai ser a decisión da portavoz do Partido Popular. Se vai seguir todo o ano nesa postura de boicot e de bloqueo ao goberno da Diputación, maiormente nos presupostos, ou cal vai ser. Eu creo que dos 8 ou 9 alcaldes que hai aí, que son parte interesada, Aí temos unha representación de alcaldes do PP preocupándose pola provincia, preocupándose por 9 concellos, de 12 hai 9, mírenos un a un, preocupándose polos seus concellos única e exclusivamente, non se preocupan pola provincia. Porque, claro, a portavoz do PP pois non lles dice se ao final vai votar un día favorablemente aos orzamentos ou non. Efectivamente, como decía Álvaro, están nun atolladero, está nun calexón sin salida. Están levando a unha situación límite a provincia. Non este goberno, é que esta é a proba do 9 do que está facendo o Partido Popular co apoio dun diputado non adscrito. Esta é a proba. Que hai de lo mío é o que venen hoxe aquí os 9 alcaldes, con outros 3 máis que hai. A iso é o que venen. Que hai de lo mío, como se dicía antigamente nesta institución, cando gobernaba o Partido Popular, que tuvo 24 anos gobernando, e viña moita xente a preguntar a que hai de lo mío. Ese é o retrato
que hoxe vai quedar aquí de ustedes. Un minuto, Partido Popular. Cos debidos respetos, que sabe que sempre o respetei, quen está nunca lesión sin salida probablemente sexa vostede. E xa non polos problemas que poida ter coa xusticia, senón tamén, e o máis importante, pola situación a que accedeu ao goberno, sen ningún tipo de respaldo detrás. E quen non se fala demasiado, precisamente cos compañeiros, que o deixan entrever en cada reunión, e mira que o teñen fácil porque son dous, é vostede. Así que, dentro do atrevemento que ten normalmente nos debates, non se preocupe do que pasa pola miña cabeza. Pense vostede antes de coller o micrófono. E como desde logo estamos falando de asuntos moito máis importantes que o seu futuro, que comprenderá que ao Partido Popular pois tampouco lle preocupa demasiado, vamos a centrarnos nas inversións que preocupan a esta provincia. E dentro diso, diríxome ao portavoz do Partido Socialista. Cando lle dixen que vostede tiña aquí un papel difícil e que en cada sesión plenaria a dificultad se incrementaba, non lle vou entrar nos votos que tuven en Mondoñedo porque evidentemente demostra que además de non saber sumar, como pode comprobarse aquí, pode que tampouco sepa ler, e iso preocuparíame fundamentalmente, non? E creo que iso quedou acreditado, decídese Mondoñedo e a Friol non lle vai a preocupar quen goberna Mondoñedo, non? En todo caso, é máis que evidente. Pero nós temos aquí unha proposta que, continuando ca nosa reivindicación de que a institución respete os acordos asinados, a maiores se enriquece, insisto, non sei se vostede está xogando un papel actuando realmente, ten algún tipo de pacto cos alcaldes que vostede representa, e aquí nos somos os que menos sabemos de todo iso, pero o que está claro é que esta persoa que lle fala, os deputados que me acompañan, tiveron responsabilidades de goberno durante un breve espacio de tempo nesta institución. Os acordos que adoptaron son perfectamente válidos e defenderémonos hasta as últimas consecuencias. Aínda así, tendo en conta o atolladero no que o goberno se atopa por circunstancias que nada ten que ver o Partido Popular, de xeito continuado nos ofrecemos a colaborar. De xeito continuado facemos propostas constructivas. A mostra está, que ademais a maioría delas están salindo por unanimidade. De xeito continuado, e ademais deixando constancia fehaciente, facemos ofrecementos para chegar a acordos. Vostedes depende a quen se lle pregunte. Se se lle pregunta ao Bloque Nacionalista Galego, dice que prefiere non ter orzamentos. Se lle preguntan a algún deputado do Partido Socialista, dice que van a facer unha maniobra e unha ingeniería de administración local para, entre que os prorrogan entre a Xunta de Goberno, chegar ás eleccións con moitísimos millóns de euros. Todo iso non o escoita o PP, escoita a cidadanía. E aínda así, a pesar de todos eses intentos maquiavélicos e sin fundamento de responsabilizar a este grupo de que a Deputación non teña orzamentos, seguimos vendo, viñemos aquí, ca mesma tranquilidade, cas mesmas propostas, facendo o mesmo ofrecemento de diálogo. Pero recoñézano, non saben nin vostedes mesmos o que queren. Tiveron 4 enmendas, 4. Fixemos aportacións que non chegaban nin ao 10% do orzamento, porque respetábamos a acción do goberno. Pero a quen pretenden engañar? Non son capaces de coller o toro por os cornos coa situación que teñen nesta institución e non son capaces de gobernar. E o resto son disculpas, claro. As entidades sociais, as entidades deportivas están preocupadas e reclámanlles que aproben os orzamentos. E eles mándenlles unha carta dicindo que queren orzamentos, pero despois, cando toman un café con eles nos bares, explícanlle todo iso, que non se preocupen, que cando xa esteñamos máis cerca das eleccións tendrán moitísimo máis diñeiro. Vostedes se queren traballar pola provincia. Vai rematando, señora. Chámenos cando queiran. E as reivindicacións son POS, SAF e mecanismos de control para que vostedes cumplan o prometido, porque non o cumplen, porque teñen os orzamentos do 2015 sin pagar. E cando cumplan, aplaudiremos e reconoceremos o traballo. E mentre senón, vostede intente defender a súa postura como mellormente poida. E aquí estaremos para traballar única e exclusivamente por
os 20 concellos que van aquí, por Cervantes, por Oincio, por Navia, Vai rematando. por todos os representantes dos veciños que nos reivindiquen algunha necesidade para o seu concello. E se non consideran o presidente un interlocutor válido, pois é un problema que terán que solucionar vostedes. Ben. Pasamos á votación. Sí, de orden previa. Vai me dar a palabra despois desto pola cuestión de orden sobre o tema do escaño? Como? Si me vai dar a palabra polo tema do escaño, para explicarle ao señor Álvaro Santos, creo, de quen é o escaño, porque fixo unhas afirmacións aí. Eu pedinlle a palabra porque... Creo que xa foi suficientemente debatida esta proposta e pasamos á votación. Bueno. O escaño xa tuvo... O escaño non é do Partido Socialista. E falou antes do turno. O señor Álvaro Santos, a ignorancia é moi atrevida. Obviamente a ignorancia Por favor, yo digo, vai obligar a votalo. É a segunda vez que o aviso hoy. Pero, señor presidente, eu creo que é indecente que se fagan afirmacións que non son certas. Señor Martínez, por favor. Quer pedir a palabra a interventora. Buenos días. No he visto esta moción antes, pero veo que en la exposición de motivos se habla de unos acuerdos de la Junta de Gobierno que fueron aprobados como gastos plurianuales con cargo a unas partidas presupuestarias concretas y ahora se propone que se retenga con cargo a un suplemento de crédito y son partidas distintas. Por lo tanto, la partida no coincidiría, en primer lugar, y en segundo lugar, el órgano competente sería la Junta de Gobierno. El órgano competente para la ejecución del suplemento de crédito, una vez aprobado por el Pleno, es la Junta de Gobierno. Entonces, puede instarse como un ruego este tipo de moción, pero para ser ejecutiva, el informe de intervención pondría de manifiesto este tipo de salvedades. Entonces, quiero que conste previamente para que se sepa. Yo le agradezco muchísimo la información. Además, estamos absolutamente a favor de que ese rigor en el análisis de todas las propuestas se desarrolle, sea iniciativa de la oposición o sea iniciativa del Gobierno, ¿no? Pero, dicho sea de paso, la propuesta como moción, con su advertencia y teniendo en cuenta que hai remanentes de tesorería, ou salvo que vostede me diga que neste momento xa non existen, pois propoñemos, así como podemos, a competencia do Pleno, a modificación incluso presupuestaria. Non está de máis recordar que incluso esta sesión plenaria ten en repetidas ocasións acordos plenarios que eliminarían esa competencia da Xunta de Goberno, pero non se executou porque esas advertencias, pois, como todos vemos, o Goberno pois non sempre as ten en conta, pois entendemos que defendemos a legalidade da proposta, salvo que nos advirta que non existe xa ese remanente de tesorería ou está comprometido, que non temos coñecemento, chegado o seu momento, sexa a Xunta de Goberno, sexa o Pleno, se conseguimos a modificación do Reglamento Orgánico de Funcionamento, continuamos a proposta. Sí, está fora de turno. Obviamente está fora de turno, non? Ben, era por si a quería... Estábame preguntando por se retiraba, non? Perdón, vamos... Non, non estou dicindo que retires. Foi unha intervención que fixo Rosa nese sentido para explicar o funcionamento. Eu creo que está suficientemente debatido, pasamos á votación. Votos a favor da moción? Abstencións? En contra? Queda aprobada a moción. Señor presidente, antes de pasar ao seguinte punto de orden do día, quería pedirlle, que xa que non lle dá a palabra a este diputado, por parte do secretario da Diputación, se explique a quen pertenece o escaño que ocupo, se o Partido Socialista ou a este diputado. Vamos a ver, eu xa lle dixen varias veces que aquí non se trataba de... Eu non usurpo nada, señor presidente, eu non usurpo nada. Fago uso do meu escaño.
Bueno, pasamos ao 15º punto. Conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de abril de 2016. Penso que se están remitindo tal e como se quedou semanalmente por correo electrónico. Decimos isto. A todos os tal. Decimos isto, comunicacións da Presidencia. Non hai ninguna. E rogo só pregunto se hai un rogo do Partido Popular. Rogos e preguntas reglamentariamente formulados. Hai un rogo do Partido Popular sobre, creo que é o desbroce, me parece, non? Sí. Leo. Tomamos nota da... Leo... Non, tomamos nota do rogo e xa está traballando neso. Vale. Sí. Si que se non hai máis nada, levantamos a sesión. Hai unha pregunta. Había unha pregunta. Había dúas, unha que estaba sin contestar. Dos convenios, non? Si, desde aquí derase orden de pagalos naquele momento e houve que pedirles documentación a moitos dos concellos, houve que pedirles documentación e creo que está a documentación aportada e se pagará nestes días, se non hai novedade.